Boas tardes de novo a todas e a todos. Reanudamos esta sesión de pleno ordinario pola tarde e empezábamos coas mocións do Grupo Municipal da Marea Atlántica. A primeira é sobre esta moción contra a venda dos peiraos en San Diego. Ten a palabra a señora García. Moitas gracias. Si, mañá terá lugar un novo encontro entre o ministro Ábalos e o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. E se cara nos poden aclarar se finalmente atoparon tempo para facerlle un oco á visita da alcaldesa ou se non, ou se vai falar dos peiraos da Coruña ou non se vai falar, ou se vai ser unha nova visita do ministro Ábalos ninguneando ao Concello da Coruña. Tamén pedimos ao Goberno de Inés Rei que nos aclare que postura van levar a esa reunión, se finalmente se consuma, e postura relativa a unha proposta que lanza o presidente da Xunta nin máis nin menos, que ten que ver con vender os peiraos de San Diego para edificar pisos, vivendas con vistas ao mar, porque a xente lle gusta vivir á beira do mar. Levamos xa semanas preguntando e non conseguimos saber que opina o Goberno da Coruña, e nos parece grave. Non sabemos que opina, malia que o presidente da Xunta pon unha proposta moi clara en riba da mesa, que se traduce en máis pisos. Pisos como os que se poden construir no Ofimático, ou en Someso, ou na Zapateira, ou como os que o goberno local pretende construir nas Percebeiras tamén, ou en San Pedro de Visma, ou en tantas outras zonas da Coruña, esa Coruña das 20.000 vivendas baleiras. A 24 horas desa xuntanza non sabemos o que opina a alcaldesa. Seguramente nos vai a contestar que van a outro encontro histórico onde se desbloqueará algunha cuestión. Esa son a terminoloxía semántica que utiliza o Goberno de Inés Rei. O histórico e o desbloqueo, non? Todo histórico e todo se desbloquea porque por fin volven a gobernar os socialistas. Mais teñan cuidado, porque se cadra o que si é histórico que un goberno vai a vender terreos portuarios para construir vivenda ou edificar ou pegar un pelotazo na fachada marítima. Ante esta incertidume que temos, a Marea Atlántica presenta unha moción cunha pregunta moi clara, e é se o Goberno de Inés Rei, se as forzas políticas presentes nesta corporación están a favor de vender e privatizar terreos nos peiraos de San Diego. É fácil, contéstase con un sí ou con un non, ou se prefiren, contéstase con un a favor ou con un en contra. Nós témolo clarísimo, a Marea Atlántica está en contra de vender e privatizar terreos portuarios da fachada marítima. O PSOE evita contestar e por iso presenta unha emenda que nós neste caso habemos de rexeitar, que nos remite aos acordos da última moción aprobada no Pleno por unanimidade. E non é porque esteamos en contra do que se aprobou daquela, non estamos en contra, seguimos reivindicando eses acordos, senón porque nesta ocasión a pregunta é outra, e é se o Partido Socialista, se o Goberno de Inés Rei está a favor ou está en contra de vender e privatizar os terreos portuarios de San Diego. Non nos vale a emenda, señor Villoslada, non nos vale porque, ademais, eses acordos aos que se chegou por unanimidade neste salón de plenos e que, ademais, acadaron consensos amplos tamén na Deputación da Coruña e no Parlamento de Galicia, ao final, se nas negociacións defenden outras posturas, un papel mollado. E iso é o que estamos vendo, que reivindican uns acordos dos que cada vez se distancian con máis claridade. Do primeiro do que se distancian é de exixir a condonación da débeda da autoridade portuaria. Primeiro, por unha interpretación de que eso influiría na reputación da cidade. Logo, porque, polo visto, sería inviable xurídicamente a condonación da débeda na Coruña, non o foi así en Valencia, e outras ocasións directamente porque Puertos del Estado non lle dá a gana de condonar a débeda como si condonaron en Valencia. A nós nos gustaría reivindicar, hoxe de maneira un pouco máis seria, esa vía valenciana onde a política e as forzas propias conseguiron atopar unha solución política a un problema que hipotecaba a cidade, que era de maneira semellante ao de aquí, que se construíron infraestructuras importantes a cargo de terreos e de cargas para a cidade. Ali, os gobernos e as forzas do país
e xa vou acabando, conseguiron atopar unha solución, mentres que aquí a Coruña capitula priorizando un desenvolvemento urbanístico á beira do mar. Sabemos cal vai ser a estrategia, e xa acabo, simplemente me quedaba moitísimo, pero resumo nunha frase. Sabemos cal vai ser a estrategia que van seguir tanto o PSOE como o PP, como o sector inmobiliario, como o sector mediático aquí na Coruña, e é darnos pequenos caramelos de apertura do peirado transatlánticos e de zonas do centro, mentres noutros despachos e a porta pechada se vende, se trocea e se privatiza os peiraos de San Diego. A Marea Atlántica o ten clarísimo e vai estar en contra. Moitas gracias. Grazas, señora García. Polo grupo non escrito, señora Faraldo, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, visitábamos hai uns días o barrio da segunda fase del Viña, co seu presidente. Amosounos 4 edificios enteiros baleiros. Tamén no barrio do Martinete, veciños da zona que teñen, por certo, un fermosísimo plan de recuperación dun espazo verde, coincidían nesta barbarie. Días despois, en Palavea, da man da Asociación Sociocultural Campo da Pena, veíamos 3 edificios sen vida, deixados invadir pola decadencia. Falábanos no barrio de Novo Mesoiro dun bo puñado de pisos baleiros. Esa imaxe nos sigue alá donde imos. Os Mallos, Ventorrillo e os armazóns de hormigón ao pasar o centro de especialidades, Ronda de Nelle, Monte Alto, Ronda de Outeiro. Unha cidade con decenas de estructuras esqueletizadas de cemento como a barcos afundidos, carcomidos pola inhumanidade que os transita e a ruína do abandono ou coas fiestras e as portas cementadas para impedir o fin para o que son construídas as casas, que sexan ocupadas por familias que as convirtan en fogares. Un estudo a finales do 2019 cifraba en casi 20.000 as vivendas vacías da cidade, casi un 15% do parque da cidade. O Instituto Galego de Estatística elevaba esa porcentaxe ao 20% dos inmobles útiles en disposición de ser usados. Con esta situación de inmobles inutilizados na cidade, xa non entramos nas parcelas valladas ou abandonada o seu mantemento, situación que só é a punta do iceberg da situación real. Pensar en construir en só público só pode responder única e exclusivamente a unha cuestión puramente especulativa. E se pensamos en especulación, non é difícil que nos veña á cabeza algúns tristes exemplos de pelotazos urbanísticos que acabaron engrosando os números antes expostos. Se ben está claro que a débeda portuaria é un atranco importante para esta cidade, e xa non somos quen de pedir responsabilidades a quen debera pagar incluso con parte do seu patrimonio, a obriga e buscar alternativas, condonación total, condonación parcial, fondos europeos, consorcio entre as administracións, con todos os esforzos que se sabe que isto vai a supoñer, pero sin renunciar, o dixemos na mesa do bordo litoral, a un só centímetro cuadrado de solo público, de solo desta cidade, de solo de os coruñeses e as coruñesas. Nese sentido, imos a votar, sin duda, a favor da moción de Marea Atlántica. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Beira. Moitas grazas. Sí, efectivamente, nós tamén imos votar a favor da moción da Marea Atlántica e imos votar en contra da emenda que presenta o Partido Socialista. Non porque nos apartemos dos acordos que están aí recollidos e que xa se teñen tomado neste salón de plenos, senón que o motivo é que no medio deses acordos que presenta o Partido Socialista a modo de emenda e esta moción aconteceron cousas. E aconteceu unha cuestión que a nós, desde logo, como BNG e como impulsores da iniciativa, nos chama poderosamente a atención. É que se aprobou no Parlamento Galego unha proposición non de lei defendida pola nosa deputada Mercedes Queixas, na que se falaba dun plan estratégico de recuperación e impulso da actividade comercial do Porto da Coruña, a licitación do acceso ferroviario do Porto Exterior de Punta Langosteira e a condonación da débeda do Porto da Coruña con portos do Estado ou a concesión dunha achega económica da cantidade equivalente. Isto vótase
un 24 de marzo no Parlamento galego e un 25 de marzo, vótase por unanimidade, prospera por unanimidade no Parlamento galego, e o día seguinte, nin 24 horas despois, o señor Feijóo di: nosotros asumimos que tenemos que buscar soluciones para aminorar la deuda a través de los muelles de San Diego. Esa es nuestra posición. O sea, un día apostamos pola condonación da débeda, o día seguinte apostamos pola venda de San Diego. Creo que a esta corporación non lle queda outra que salvagardar a titularidade pública e defender a titularidade pública destes peiraos, porque, polo que se ve, hai outras administracións que se descolgan dos acordos nin 24 horas despois. Pero que estamos falando de San Diego, efectivamente, para non falar da débeda. Denunciaba onte o meu compañeiro Francisco Jorquera nunha rolda de prensa que dábamos con Néstor Rego a conto dunhas iniciativas que se presentaban no Congreso dos deputados e das deputadas. Detrás desta operación, efectivamente, de falar dos peiraos de San Diego, hai unha renuncia, de facto, a non falar da condonación da débeda e a non apostar por esa condonación da débeda. E hai unha renuncia tamén a falar e a concretar aqueles prazos necesarios para instalar e para desenvolver o acceso ferroviario en Punta Langosteira, porque non vai haber liberación do chan en San Diego se non hai tren en Punta Langosteira, e porque non vai haber funcionalidade do porto exterior se non hai tren a Punta Langosteira. Por tanto, en parte, o debate sobre San Diego é ir adiantando pasos sin que outros estean dados previamente e, por outra parte, pois, como digo, descolgarse constantemente de acordos pois que se supón que se toman en sede parlamentaria deberían de ser serios, non? E realmente pois votarse e logo exercer en consecuencia, non? Senón que o Partido Popular votase en contra no Parlamento galego e xa estaba todo máis aclarado. Pero non o fixo, non votou a favor e o día seguinte desdíxose. Polo tanto, imos votar a favor da moción da Marea Atlántica e en contra da emenda que presenta o Partido Socialista, porque xa digo que creo que hai cuestións novidosas que acontecer de que aprobamos a moción a que referencia o Partido Socialista e que creemos que se non as defende a Corporación Municipal non sabemos entón quen as vai defender. Moitas grazas, señora Beira. E por parte do Partido Popular ten a palabra a señora Barreiro. Sí, muchas gracias. Enésima moción en este mandato, en el anterior, plenos extraordinarios, comisiones del borde del litoral. Podemos aprobar todos los plenos mociones. El Partido Socialista las votará a favor, saldrán aprobadas por unanimidad o por mayoría en este caso, pero si le dan traslado al Ministerio y las tiran en una papelera, pues no va a servir para nada. Es más, el Partido Socialista presenta una enmienda que votaremos a favor, por lo cual será lo que va a salir adelante en el Pleno, exactamente igual que hicimos en el Pleno de 3 de diciembre de 2020, porque su enmienda consiste en volver a aprobar la misma moción, que fue transaccionada y aprobada por unanimidad por todos los grupos. Lo que le pido a la señora Rey, que ahora mismo no está, luego se lo diremos, es que se la lleve en mano mañana al ministro Ábalos y venga con el compromiso de que se va a cumplir la moción. Si no es así, la reunión de mañana volverá a ser otro fracaso histórico como lo fue la del 23F, mala fecha. En concreto, condonar o conceder ayuda equivalente al préstamo concedido por Puertos del Estado a la Autoridad Portuaria para la construcción del puerto exterior de Punta Langosteira, acordando para esto las medidas normativas y presupuestarias que correspondan para el ejercicio 2021. Esto lo han escrito ustedes, Partido Socialista, en su enmienda y vamos a aprobar por segunda vez en 4 meses. No se habla de un aplazamiento. Eso depende del Estado, condonar la deuda, señora Beira, no de Feijóo, no mezclen. También proponen, y vamos a aprobar, instar al Ministerio de Fomento, Puertos del Estado, a impulsar y financiar la ejecución de la conexión ferroviaria del puerto exterior y a tal efecto demandar la correspondiente inclusión del presupuesto correspondiente y suficiente tanto en el Plan de Inversiones de Puertos del Estado como en los presupuestos generales del Estado de 2021. Les recuerdo que los representantes del Estado en la famosa cumbre del 23F
no solo no se comprometieron con nada, sino que llegaron a poner en duda la viabilidad del propio puerto. Unos días más tarde, el 10 de marzo, el presidente de la Xunta de Galicia consiguió en una hora lo que no consiguió la alcaldesa en su reunión histórica, arrancarle al ministro el compromiso del Gobierno del Estado con el tren al puerto exterior. El liderazgo de Feijóo y su capacidad de diálogo y negociación quedaron demostrados una vez más. Esperemos que el compromiso del Estado sea el primer paso para acabar con esta doble discriminación socialista hacia nuestra ciudad. Feijóo ya había dejado claro su compromiso con el puerto al firmar en 2018 un protocolo junto con el ministro de Fomento y el presidente de Puertos del Estado para la licitación del tren en el primer semestre de 2019, ¿dónde va? Y su financiación entre la autoridad portuaria, estatal y ADIF, además de comprometer 20 millones de euros para blindar la titularidad pública de los terrenos portuarios. Las declaraciones del ministro de Transportes tras la reunión con el presidente de la Xunta no tienen nada que ver con las de los representantes del Estado el día del fracaso histórico. Lo que se ve en el fondo es que Coruña es la gran perjudicada de la pelea interna socialista. No sé si por haber apoyado a Susana Díaz en las primarias, por haber cesado a la concejala secretaria de la agrupación socialista, que ahora ya la vemos por streaming, o por no pagar las cuotas. Eso no lo sabemos, pero confiamos en que mañana vengan con buenas noticias y el ministro se comprometa a licitar ya la conexión ferroviaria a Langosteira, pero con plazos y con financiación, que no se lo sigan pensando. Confiamos también en que mañana el ministro se comprometa a condonar la deuda o a conceder una ayuda equivalente como hizo con Valencia. Confiamos, en definitiva, en que el ministro venga a Galicia para traer alguna buena noticia para la ciudad. Si no, esto será otro fracaso histórico de la alcaldesa. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Barreiro. Por favor, por parte do Grupo Socialista, ten a palabra o señor Díaz de Lloslada. Sí, gracias. Boa tarde. Si cada día que pasa se trata de facer un espigueo, por decirlo de unha forma, dos diferentes acordos plenarios, en este caso unánimes, que existen en función dos relatos ou a veces casi dos relatos distópicos de cada un, pois, bueno, pois estaremos traendo mocións ou... Por que moción? Non pregunta, non, señora García? En función, pois, do que cada un quera relatar, tuitear, informar, etc. Por iso nos, desde o Grupo Municipal e desde o Goberno Municipal, traemos unha emenda que o que busca é precisamente ratificar, consolidar os acordos plenarios unánimes anteriores e, sobre todo, o último, porque o que está máis reciente, que ademais era iniciativa da propia Marea Atlántica, que recibiu emendas e que transaccionamos de forma unánime no pleno de decembro, e que vostedes, en función de, a veces, de, como comentaba na Comisión de Borda Litoral, de posibles silencios ou de silencios, que é moito decir, pois tratan de sesgar de alguna forma algúns dos intereses silenciosos, polo que parece, non? Quero dicir que nós creo que é absolutamente coherente e razonable en termos políticos, en termos de debate plenario, nunha materia tan sensible como é a reordenación dos espacios portuarios interiores, a conexión ferroviaria a Langosteira, a situación económica e financiera da autoridade portuaria, que é crítica sí pola débeda, pero non só pola débeda, pero sí de forma fundamental pola débeda, aínda que ten moitos deberes por facer a propia autoridade portuaria, nos parece máis que coherente políticamente traer unha emenda que o que trata é precisamente de ratificar os acordos plenarios unánimes de todos os grupos. Por iso a traemos, porque ademais eses acordos, que a mí me consten non se racharon en ningún momento, recolle todos os compromisos deste pleno en canto á necesidade de conexión ferroviaria, en cuanto á necesidade de conformación dun ente instrumental que permita a xestión do espacio portuario interior que se vaya a desafectar, recolle a necesidade de traballar cos principios reitores básicos de titularidade pública dos terreos que en ningún momento estamos poñendo en cuestión, da necesidade de equipamentos dotacionais, de espacios libres, de solucións á mobilidade urbana e metropolitana, de garantir espacios productivos dunha forma principal en San Diego,
e recollendo unha serie de principios que acordamos todos, como é recuperar as relacións da cidade co mar na fronte portuaria, contribuir a que o porto siga sendo ou sexa máis competitivo, como dicía, resolver os problemas de mobilidade, servir de elemento impulsor dese borde litoral a escala urbana e metropolitana e de ter en conta circunstancias e elementos de sustentabilidade ambiental e social nesta redefinición dos espacios portuarios. Que pasou despois daquela acordo plenario unánime? Pasou como unha reunión aquí o 23 de febreiro, non vou dicir se foi histórica ou non foi histórica, pero houve unha reunión o 23 de febreiro na que despois de moitos anos se sentaron todas as administracións a falar do Porto. Podíamos reproducir o debate do pleno extraordinario que solicitara o Partido Popular sobre todo isto. É dicir, podríamos traer aquí a colación todas as actas daquel debate, non? E estaríamos entrando en un bucle permanente sobre estes acordos. Pero que pasou destes acordos? Que se realizou a reunión do 23 de febreiro, porque vou rematando, nin o Partido Popular gobernando aquí en Santiago ni en Madrid, nin o goberno da Marea Atlántica, aínda que só tiña a posibilidade de traballar desde un goberno municipal, achegaron a ningunha conclusión. O día 23 tivo continuidade na reunión do día 10, é moito dicir que foi Feijóo a Madrid a conseguir con ese liderazgo o que non lle iba a ofrecer o Ministerio, senón non houbera habido a reunión de Madrid. Pero quero dicir que a partir do 23 empezáronse a dar pasos. O primeiro paso foi precisamente o compromiso coa conexión ferroviaria. E na reunión de mañá seguiránse dando os pasos necesarios para dar cumprimento aos acordos plenarios municipais, tendo en conta, lóxicamente, e vou rematando, de todas as administracións. En todo caso, eu creo que debemos ser conscientes da complexidade do proceso. Eu sí que lle pediría ao presidente Feijóo que non se precipitaran a unhas declaracións porque non pode vir aquí a vender solo portuario sobre o que non ten competencias. Eu creo que hai que dar os pasos necesarios e tamén a Autoridade Portuaria ten que facer o seu traballo en materia de tráficos máis que pensar en unha escala urbana que lle corresponde ao Concello. Non temos tempo para reproducir todo o debate portuario, pero sí temos tempo para nós, desde o Grupo Municipal Socialista, ratificar os acordos plenarios unánimes tomados nesta materia e non únicamente se... Ten que rematar, señor Villoslada. Para, en ese sentido, tratar de seguir facendo relatos parciais. Por eso, nos presentamos esta emenda e, por lo tanto, non aceptamos a moción presentada pola Marea Atlántica. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Non aceptando, polo que entendo, a emenda do Grupo Socialista, procedemos á votación da emenda. Votos a favor da mesma? Perdón, votos en contra? Grazas. Abstencións? Queda, entón, aprobada a emenda. Pasamos agora á segunda moción da Marea Atlántica sobre o dereito á vivenda. Ten a palabra o señor Martínez. Lamento que non este a alcaldesa no salón de plenos, porque teño entendido que efectivamente mañá vai a Santiago de Compostela a vender o porto. E, aproveitando a visita, se é posible, entre lote e lote, pois a min gustaríame que lle trasladase un par de cousas ao señor Ábalos, o ministro que condona Valencia e condena a Coruña. A primeira delas é que lle diga ao ministro que esta corporación, creo que hoxe por segunda vez, se vai manifestar a favor de limitar os alugueres por lei. Creo que é ben que o ministro responsable de que se faga ou non se faga saiba o que pensa esta corporación. E xa de paso, isto xa máis da nosa parte, que lle diga ao Partido Socialista, ao secretario de organización, se non recordo mal, do Partido Socialista, que se tivesen coa plataforma de afectadas pola hipoteca e cos sindicatos de inquilinas a metade da lealdade que o Partido Socialista ten cos fondos Boitre ou cos propietarios de vivenda, comandados agora
por Joan Clos, o seu compañeiro de filas. Insisto, se tivese a metade desa lealdade cos sindicatos de inquilinas e coa plataforma de afectados pola hipoteca, a xente humilde deste país dormiría bastante máis tranquila. Non sei se tanto como Pedro Sánchez, pero desde logo bastante máis tranquila que agora. Limitar os alugueres por lei era non só unha medida necesaria, sino que era un compromiso que permitiu, entre outras cousas, que o Estado dispoña de orzamentos. E, evidentemente, dar o cambiazo a limitación por lei dos alugueres por incentivos fiscais, que xa non é que o digamos os da extrema esquerda, e que a propia AIREF cree que é unha medida de carácter regresivo, pois evidentemente non é aceptable. Cada vez que o Partido Socialista di que algo é complexo ou que hai que ter en conta os matices ou que, claro, o desexo e a realidade, se avecina traición, non falla. 4 décadas, máis ou menos, témolas frescas. E, polo visto, pola nosa experiencia nestes 2 anos, é igual que sexa en Madrid ou que sexa na Coruña. Se tivesen cos acordos plenarios ou cos acordos de investidura ou cos acordos orzamentarios a metade do celo que tiveron para subirse os salarios, pois probablemente as cousas aquí serían moi diferentes. E, entre outras cousas, hoxe teríamos un operador enerxético municipal en marcha, onte non teríamos que baixar a mirada no padroado da Fundación Seoane porque estarían as obras en marcha que permitirían acabar coas filtracións que ameazan o legado de Seoane e boa parte desta moción que hoxe traemos sería innecesaria porque os acordos que están recollidos nesta moción, que son de distinta natureza, pero son acordos plenarios ou de investidura ou orzamentarios, estarían cumpridos. Se o Goberno tivese a metade da presa que ten por tramitar a intermodal, se amosase a metade desa presa coas políticas de vivenda, non coas políticas de promoción inmobiliaria ou de reactivación económica a través do sector da construcción, que son outro tipo de políticas, sino políticas de garantía de dereitos de vivenda, pois probablemente, señor Villoslada, tería hoxe bastante máis que ofrecer do que ten, que é ou ben continuidade de cousas que se puxeron en marcha no pasado mandato ou ben obrigas por sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia despois do que pasou co edificio Fenosa. Todo o que propoñemos esta moción é coñecido nesta corporación porque xa veu antes, son acordos, non é un accidente, non é casualidade, non é que non se nos ocorrese nada mellor e trouxésemos acordos xa coñecidos, é que están sin cumprir. Algo tan sinxelo e teóricamente tan de consenso nesta corporación como poñernos a traballar nun plan do dereito a vivenda na Coruña, 2 anos despois segue en branco. Así que reiteramos todos os acordos incumpridos en materia de vivenda, reiteramos a posición desta corporación a favor da limitación de alugueres por lei e pedimos, instamos ao Goberno municipal, por favor, que convoque canto antes a Comisión de Vivenda para poñernos a traballar nese plan de dereito a vivenda. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Martínez. Sobre esta moción hai unha emenda de adición do Partido Popular. Se non se... Sí, aceptamos a emenda de adición do Partido Popular. Vale, moi ben. Pois ten a palabra a concelleira non adscrita, señora Faraldo. Bueno, gracias. Co SMI, a vivenda é a punta de lanza para Podemos, sendo conscientes, como somos, de que se ocupa o debate, o centro do debate político é en moito polo traballo traccionador da nosa formación no Goberno central, co obxectivo de que se aprobe unha lei de vivenda ao servizo da cidadanía. A vivenda é o fogar sobre o cual as persoas construímos a nosa vida, porque non só representa un teito, sino que representa a dignidade mesma. E, sin embargo, é un dos eixos fundamentais de desigualdade social. Polo tanto, protexer o dereito á vivenda é unha cuestión de xustiza social. A Constitución española, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos destacan ese dereito de toda persoa para unha vida digna de ser vivida. O Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais da ONU condenou hasta en 3 ocasións a España polas súas políticas con relación á vivenda. Polo tanto, protexer o dereito á vivenda tamén é unha cuestión de legalidade constitucional.
A economía rentista non xenera emprego nin un circuito económico saudable. Nas clases populares destínanse gran parte dos ingresos á vivenda, o que afoga estas economías. A presenza de grandes propietarios non é motor de economía, sino de concentración de capital. Neste intre hai que aclarar e distinguir que nós non queremos confundir os intereses dos pequenos propietarios que apostan por construir ou rehabilitar pagando o correspondente IBE fronte aos grandes especuladores que, a través das SOCIMIs, Sociedades de Inversión Inmobiliaria, non pagan gracias, entre outras, ás políticas do PP. Polo tanto, protexer o dereito á vivenda, regular o precio do alugueiro e impulsar un parque público de vivendas é unha cuestión de redistribución e tamén de eficiencia económica. A vivenda é o mellor indicador histórico para entender o control político e mediático por parte das élites. A corrupción do PP ten, entre os seus doantes, na Caixa B, constructoras que investían en favores posteriores. Medios de comunicación están copados por fondos de inversión inmobiliaria. O mercado sempre estuvo intervido en España para beneficio duns poucos. Falar de regulación de vivenda é, por tanto, unha cuestión de normalidade democrática. Dende o 2015, o precio do alugueiro incrementou un 50% no Estado e un 30% en Galiza. Os precios non baixaron nin na situación de crise derivada da actual pandemia da COVID-19, que trae consigo, ademais, un aumento das desigualdades. Polo tanto, apoiar a lei de vivenda que impulsa Unidas Podemos dende o Goberno central é unha cuestión de xusticia social, legalidade constitucional, eficiencia económica e normalidade democrática. Decía Ada Colau nunha charla sobre vivenda con Pablo Iglesias este domingo que non é competencia dos concellos, pero sí da súa incumbencia, polo que correspóndenos detectar a situación e controlala mediante o PEXON. De feito, podemos observar como en Barcelona, no seu PEXON, recolle xa que un 30% da vivenda urbanizable sexa social, creando este ano 2.000 pisos sociales e regulando os precios de alugueiro que supuxo o aumento da demanda. Se remamos na dirección correcta, non perde ninguén e gaña a xente. Esta é unha moción razoable, que navega na dirección das medidas de Podemos plasmadas no Pacto de Goberno, que foi a gran aportación no Estado, en contraposición dos pactos no Concello da Coruña, onde só podemos lamentar que non se fose capaz de impulsar o asinado, os famosos pactos a coruñesa. Sí, claro que imos a votar que sí a esta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego, señora Beira ten a palabra. Moitas grazas. Sí, efectivamente, imos votar a favor desta moción, da moción da Marea Atlántica sobre o dereito á vivenda. Non é a primeira vez que se trae, efectivamente, mocións a este pleno para incidir nun problema absolutamente real e diario na nosa cidade, que é o problema do abuso nos alugueres, o problema da inexistencia de políticas públicas para impulsar políticas de promoción de vivenda social que teñen, ademais, como problema a maiores, pois, evidentemente, unha situación social onde os salarios son, efectivamente, moito máis baixos do que algunhas entenderíamos como normal. Entón, o que se produce é unha tormenta perfecta. Primeiro, a ausencia social, a ausencia absoluta durante anos de políticas de promoción de vivenda social, e aquí podemos falar da Xunta de Galiza longo e tendido, todo o que queiramos, porque non se está atendendo a demanda social de aluguer, de vivendas en aluguer, non se está construindo vivenda protegida, non se está promovendo vivenda por parte da Xunta de Galiza e ningún tipo de regulación tampouco, por non falar dos retrasos nas axudas ao aluguer e outras moitas cuestións, non? Pero que tamén o Estado está lucíndose con este asunto. E a marxe do que comenta a señora Faraldo, do que non se está a facer
no goberno do Estado é que o Estado parece que lle sobran hasta as vivendas que ten no seu poder. Xa non é que non promova, xa non é que non poña en marcha políticas públicas para a promoción de vivenda, é que aquí na Coruña, durante os últimos anos, sabemos que sacaron a poxa 4 vivendas na Torre dos Mariñeiros desde o Ministerio de Seguridade Social. É dicir, é que o Estado xa non é que non poña a disposición as súas vivendas, é que as vende e as saca a poxa, non? Polo tanto, hai unha ausencia absoluta e unha actuación absolutamente inexistente, non? Para a promoción de vivenda pública. Pero que, ademais, como dicía, hai unha tormenta perfecta porque hai uns salarios moi baixos, absolutamente depauperados, non? Desde a crise de 2008 e un aumento dos prezos do aluguer. Ao mesmo tempo que se baixan os salarios, súbense os prezos do aluguer. E isto é algo que hai que atallar sí ou sí, non? Porque non é que sexa o mercado e punto, e ala, o mercado se autorregula, iso non é certo. O que pasa é que aquí o mercado non ten competencia por parte das políticas públicas de vivenda, que é o que debería de haber. E as políticas de vivenda pública poden ser moitas, pero, entre outras, é absolutamente preciso, urxente e emerxente que se limiten os prezos do aluguer, que se garantan os dereitos das persoas alugadas e que existan bolsas de aluguer de emerxencia, porque hoxe en día as administracións públicas non teñen a capacidade, nin sequera para axudar as persoas que quedan sen fogar e que, por desgraza, son desafiuzadas. E, polo tanto, hai que atallar este problema. E a sensación que temos é que todas as administracións, vou utilizar unha expresión un pouco vulgar, escurren o bulto neste asunto. É dicir, non toman en absoluto en serio este problema. E este problema limita a vida das persoas e limita, nomeadamente, a vida das mozas e dos mozos do noso país que non se poden emancipar porque non poden asumir cos seus salarios os alugueres que hai hoxe en día. E limita, efectivamente, os proxectos de vida da xente. Polo tanto, é preciso que se atalle este problema e que se tome en serio este problema. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Partido Popular, señora Gutiérrez. Gracias. Estos últimos meses, la vivienda se ha convertido en un refugio y en un lugar exclusivo de nuestra actividad, jugando un rol esencial en la salud y en la vida de las personas. Las medidas básicas adoptadas en la lucha contra la pandemia están relacionadas con aspectos del derecho a la vivienda. No obstante, un cuarto de la población mundial vive en asentamientos informales, sin acceso a servicios básicos y en condiciones de infravivienda. Y en las ciudades, las familias con ingresos medios y bajos ven cada vez más amenazada su posibilidad de acceso a la vivienda por el aumento del precio o por la reconversión en viviendas turísticas. La vivienda es un derecho humano. Todas las personas tienen derecho a una vivienda adecuada, que les permita su pleno desarrollo y, sin embargo, a la vista de las consecuencias económicas pre- y pospandemia, parece de difícil cumplimiento. La Coruña no es una excepción. De momento, está lejos de tener un parque de vivienda pública suficiente con el que dar respuesta a las aproximadamente 2.600 demandantes de hogar protegido que hay en estos momentos. Este problema de dimensiones nada despreciable se va dilatando a lo largo de los últimos mandatos. Reconozco el interés de esta moción como demanda del Grupo de Marea Atlántica en cuanto a que durante su mandato los datos arrojaron un balance desolador respecto a su gestión. Si hablamos de asentamientos precarios o realojos, Marea solo consiguió realojar a 20 familias chabolistas, contratando a 9 personas con un coste de casi 1 millón de euros en sueldos, y se gastaron 140.000 euros en convenios para privatizar el servicio. El PP hizo una gestión similar, realojó a 21 familias trabajando con los funcionarios. En cuanto a alquileres sociales, Marea firmó en 4 años 14 contratos de alquiler en viviendas municipales, el PP 84 en su gobierno. En cuanto a la construcción y adquisición de viviendas, había un compromiso de construir 2 edificios, más de 100 viviendas, y no hicieron ninguno. En cuanto a la compra de viviendas, quedaron anulados 5 de los 6 pisos, de las 6 compras efectuadas. En cuanto al ofimático, tardaron 3 años en acabar una parte de la urbanización y tuvo que ser la Xunta la que desbloqueara el tema para buscar una solución a los cooperativistas.
Mínimos históricos en vivienda nueva, menos de 100 frente a la criticada gestión de la Xunta que construyó 749 viviendas. Dicho esto, lo cierto es que de este mandato se dejaron encaminados proyectos como el edificio de Pontejos, el barrio de Susán o las Percebeiras, que dada la necesidad existente deberían haberse gestionado en el mandato actual con mayor diligencia, pero que, como siempre, y pese a la mucha publicidad habitual de los proyectos, el Gobierno continúa con su lenta tendencia en la ejecución de este y todos sus proyectos. En cualquier caso, esta moción no viene a solicitar más que un tema ya tratado en repetidas ocasiones y con el que este Gobierno se ha comprometido con el apoyo del resto de los grupos municipales a través de sus votos en la aprobación. Es necesario que se asignen recursos, se colabore con las entidades sociales que se ocupan de colaborar, se definan plazos razonables para la gestión de esta cuestión y que se asista a las familias que antes y durante la pandemia han perdido sus hogares, considerando la vivienda como un instrumento importante en la inserción social. Por otro lado, no creemos que la regulación del precio de los alquileres sea realmente una solución, sino más bien una postura de intervencionismo que minimizará la oferta y la resolución de obra nueva. Por este motivo, vamos a abstenernos. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Y por parte do Grupo do Goberno, ten a palabra o señor Díaz Villoslada. Sí, nós imos, tamén por coherencia que falaba na anterior intervención, imos apoiar esta moción, aínda que poderíamos discutir algúns aspectos puntuais, pero con carácter xeral podemos apoiar a moción porque efectivamente recolle algúns compromisos de cuestións que están en marcha e de cuestións que, evidentemente, aínda non están en marcha, pero están en proceso de traballo. Digo por coherencia porque somos coherentes apoiando as mocións en materia de vivenda, somos coherentes apoiando as mocións e respetando as mocións tomadas en materia de reordenación portuaria e, polo tanto, chama, en certa medida, un pouco a atención esta contradición a hora de defender ou non os acordos plenarios unánimes en función das materias, dos intereses ou, como decía anteriormente, dos relatos. Non podemos ahora profundizar moito tempo porque, ademais, tivemos ocasión, polo menos en dúas comisións de urbanismo e de vivenda, de analizar a situación do parque inmobiliario da cidade, de analizar a situación de como está o parque de vivendas na cidade. A partir deses datos, sí que traballaremos na elaboración, como decía, dun plan de vivenda municipal que poñeremos encima da mesa da Comisión de Vivenda para analizar conxuntamente para o período 21-27, que a idea de traballo coa que estamos, insisto, valga a redundancia, traballando. Poderíamos entrar a analizar se existe ou non, pero sí que existe con eses datos, porque hai un estudio técnico riguroso sobre ese parque inmobiliario na cidade, de cal é a demanda e cal é a oferta. E hai demanda por razóns demográficas, hai demanda, como temos explicado, hai demanda tamén considerando as expectativas de cambio de vivenda e hai unha demanda de máis de 3.000 persoas no rexistro de demandantes de vivendas de protección oficial da Xunta de Galicia, é dicir, os datos de demanda están aí. É certo que tamén, de alguna forma, hai que intervir no mercado establecendo sistemas de contención de precios dos alugueiros, que é unha das cuestións que se está discutindo a nivel de Goberno central a hora de analizar eses mecanismos de incentivación fiscal, analizar as áreas tensionadas coas que se pode traballar e as porcentaxes nas que se pode considerar que esa intervención efectivamente conteña determinados precios de alugueiro, pero, bueno, insisto que é unha cuestión que se está a traballar no ámbito de negociación do Goberno central. Nos, por eso, sabendo que hai demanda, temos que intervir nese sentido ofrecendo máis vivenda. E sí que dixemos e insistimos e reiteramos que temos unha demanda de vivenda nova a rehabilitar daqui a 10 anos de en torno a 10.000 vivendas. E nós estamos tratando de mobilizar, como tamén teño dito máis veces, en torno a 900 vivendas de protección oficial. Por certo, señora Faraldo, no Plan Xeral Municipal está consignado o 40% de VPO. E, en ese sentido, tamén tivemos ocasión de analizar en Comisión de Vivenda cal está sendo a evolución dos precios de alugueiro na cidade. E tivemos ocasión de ver como a cidade da Coruña estaría no posto 35
das cidades de máis de 100.000 habitantes e como os precios de alugueiros se incrementaron entre 2015 e 2019 un 9,01%. Non digo que estes datos sexan moi positivos, pero poñamos as cousas no seu xusto punto a hora de situar a posición da cidade no mercado de alugueiro no conxunto do país. Por certo, cando se fala de vivenda baleira, hai que ter en conta que no noso caso non estamos ante vivenda baleira de grandes tenedores, sino que estamos ante vivenda baleira de diferentes características, fruto do traballo de pequenos aforradores. Intervir ese mercado, mobilizar ese mercado de vivenda desocupada é realmente difícil, aínda que hai que facer traballos nese sentido. Insisto, como teño dito en alguna outra ocasión, que Galicia no período 2011-2019 foi a comunidade autónoma xunto con Melilla que menos vivenda de protección oficial puxo en marcha, únicamente un 9%, frente ao 23% do conxunto do país. E, señores da Marea Atlántica, están moi ben as mocións, pero hai que facer efectivamente políticas de vivenda. Vostedes non fixeron ningunha política de vivenda. E máis, durante este mandato, cando convocamos a Bolsa para incorporar vivenda de alugueiro a convocatoria de Musa, incluso no Consello de Administración non aceptan, non votan a favor de incorporar as vivendas. Incorporaron o seguinte, non aceptan nin esa política de vivenda. Así é moi difícil defender calquera política de non vivenda. Por iso que nos chama a atención as secuencias de incongruencias que vostedes manifestan nesta política, insisto, nun dereito fundamental no que temos que tratar de traballar e que sí presentaremos un documento en Comisión de Urbanismo e de Vivenda para avanzar neste sentido. Máis nada, gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Aceptada a adición da emenda, procedemos á votación da moción coa emenda adicionada. Votos a favor da mesma? Acéptase por unanimidade. Pasamos, entón, á terceira das mocións do Grupo da Marea Atlántica, moción sobre os parques. Ten a palabra a señora García. Gracias. A Consellería de Medio Ambiente anda ás carreiras preparando uns novos pregos para o contrato de parques e xardíns que remata dentro de 2 meses, o 12 de xuño. Esta é a primeira cuestión que é incomprensible, porque xa o Goberno da Marea Atlántica deixou en marcha un borrador de pregos para renovar o contrato de parques e xardíns hai xa 2 anos. Tamén quedaron finalizados procedimentos de penalidades e incluso requerimentos que permitían, en determinado momento, rescindir o contrato da empresa froito de moitos incumprimentos. Pero iso non aconteceu, nada diso aconteceu e 2 anos despois, a 2 meses de que remate o contrato, nos atopamos con este problema de premura dun servizo fundamental. O Servizo de Conservación e Mantemento de Parques e Xardíns é fundamental dende diferentes puntos de vista. Eu creo que é un dos valores dunha cidade que aportan benestar ás persoas, benestar físico e benestar psíquico, pero tamén a nivel medioambiental é unha das principais estrategias de loita contra o cambio climático, de mantemento da biodiversidade, de loita contra a contaminación, e poderíamos seguir enumerando os seus beneficios destas solucións baseadas na natureza. Pero tamén é fundamental porque no Servizo de Parques e Xardíns traballan moitas persoas, unha plantilla moi abultada que está preocupada polas condicións de traballo que se van materializar a raíz desta nova licitación do Servizo de Parques e Xardíns. A plantilla das concesionarias eleva diferentes demandas, pide, por favor, que se cubran as ratios axeitadas de operarios e operarias por metro cuadrado de zonas verdes que se foron incrementando e non así subiron en efectivos as plantillas. Piden tamén que se obrigue as empresas adxudicatarias a cubrir baixas e cubrir vacacións tamén. Piden que a maquinaria sexa a ferramenta de calidade e que ofreza seguridade tamén as súas condicións de traballo. E se cuestionan a división en lotes que plantexa a Consellería de Medio Ambiente, opinando que pode perxudicarlles dende o punto de vista das súas condicións laborais e, sobre todo, manter esa discriminación con diferentes condicións de traballo para persoas que realizan a mesma tarefa. Se cara é unha boa solución dialogar con eles e buscar unha solución conciliadora que permita lotificar e concorrer a pequenas e medianas empresas e, ao mesmo tempo, se cara ir equiparando eses dereitos laborais entre as persoas que proceden de diferentes empresas.
O Servicio de Parques e Xardíns é fundamental dende todos estes puntos de vista e por iso a nosa primeira demanda que planteamos nesta moción é que a Consellería publique o borrador dos pregos antes de que se inicie a licitación e poda recabar achegas da plantilla dos grupos municipais aquí no Concello, dos grupos ecoloxistas, as entidades veciñais. Creo que sería un procedimento moi enriquecedor. Pero tamén temos que pedir transparencia sobre o xa feito e, en particular, en que se investiron 6,5 millóns de euros que o contrato de Parques e Xardíns incorpora nunha bolsa de traballos a maiores do que é o mantemento rutinario das zonas verdes. Non sabemos, nin se nos houbo explicar, solicitamos acceso ao expediente, preguntamos na comisión informativa en que se investiron 6,5 millóns de euros nos anos 2019 e 2020, porque esa cantidade, que é moi abultada, evidentemente se nota na cidade. Esa bolsa de fondos en 2017-2018, por poñer exemplos, serviu para construir as ecohortas da Agra do Orzán, de Irís e de No Mesoiro e do Parque de Oza. Se construíron novas áreas caninas no Parque de Bens e no Parque de Irís. Sí, se proxectaron os bosques da Coruña, tanto nos Rosales como na urbanización Breogán, se elaborou a estrategia de infraestructura verde e se implementou o plan de expansión do arborado, é dicir, a Coruña ten un 10% máis árbores que agora, eso sí, lles toca cuidar a vostedes. En 2018, a bolsa de melloras, esta bolsa de fondos, se pechou con un déficit de 500 euros que debería ser descontado á empresa, bolsa xa pechada, e non temos nin idea de en que se investiron 6,5 millóns de euros de 2019-2020. A nosa sospeita é que simplemente que non se gastaron eses fondos, ou non na súa totalidade, e nos parece un despropósito nun momento no que o Concello está denunciando a falta de fondos, a disminución de ingresos e tal, que se prescindan destes recursos municipais fundamentais. Eso combina, e xa acabo, última frase, combina, casa moi ben, con un Concello que empeza a demostrar problemas enormes de xestión, un Concello que non foi capaz de elaborar uns orzamentos, que non é capaz de asinar uns convenios, que non é capaz de poñer en riba da mesa medidas de reactivación económica e tampouco xestionar un recurso gratis que ten na Consellería de Medio Ambiente de 6,5 millóns de euros. A verdade é que isto debería encher moitos titulares, pero como non o fai aquí, non pasa nada. Moitas grazas, señora García. Ten a palabra a señora Faraldo. Gracias. Parece que un dos puntos candentes do próximo contrato de mantemento de parques e zonas verdes é a diversificación por lotes do mesmo. Como puntos positivos, aparece que esta modalidade facilita a inclusión de empresas de economía social, ademais de posibilitar o acceso a pequenas empresas, séndolles máis asumible optar a un determinado lote que a totalidade do contrato, o que é inviable para unha pequena e mediana empresa. O que, ademais, obriga a normativa comunitaria para facilitar a concurrencia de pequenas empresas locais. É dicir, a normativa comunitaria obriga a isto. Pero, no outro lado da balanza, nos atopamos coas preocupacións lexítimas da parte laboral dos traballadores e das traballadoras, que levan soportando algunhas condicións que non deberían darse nunha empresa contratada por unha administración pública e menos do nivel do Concello da Coruña. A maior parte se centran, basicamente, nas diferencias salariais segundo os lotes asumidos. Entendemos, dentro das obrigas da Concellería pertinente, neste caso a de Medio Ambiente, velar porque se cumplan as condicións idóneas de traballo, sendo estas un dos requerimentos básicos do contrato, ademais da calidade, a oferta orzamentaria, os recursos mecánicos a utilizar. Por outra parte, cabe esperar que, ante o aumento da superficie a manter, tamén eso supoña un aumento de persoal. Pero tamén participamos da preocupación polas dificultades de ter que multiplicar a maquinaria ao sacarse en diferentes lotes, o que, lóxicamente, ten que supoñer un encarecemento de contrato. Todo isto parece abocar a que o contrato actual, que remata en xuño, sexa prorrogado, o que non é unha situación desexable. Se ben entendemos que os acordos que incorpora a moción de Marea Atlántica poden supoñer unha certa ralentización do proceso de contratación, tamén entendemos que introducen medidas que lle dan máis garantías e, polo tanto, vou votar a favor da moción. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, o señor Jorquera ten a palabra. Grazas.
Este asunto foi tratado na Comisión de Medio Ambiente celebrada o pasado 25 de marzo, por tanto, algúns dos nosos argumentos serán coincidentes cos que expuxemos nesa reunión. O noso grupo municipal mantivo unha reunión co Comité de Empresa, como creo que fixeron tamén con outros grupos municipais, e compartimos as preocupacións dos traballadores. No novo concurso deben garantirse os seus dereitos, asegurando a subrogación dos traballadores por parte da nova ou novas concesionarias nunhas condicións que en ningún caso representen un retroceso nas súas condicións laborais e sociais. Deben unificarse as condicións salariais baixo o principio de igual traballo, igual salario, corrixindo situacións que se arrastran do pasado pola pertenza dos traballadores en orixe a empresas que se rexían por distintos convenios, e debe actualizarse a ratio o número de traballadores por metros cadrados de zonas verdes, dado que as zonas verdes da cidade, afortunadamente, foron aumentando, pero non así o cadro de persoal, algo que ademais incide nunha peor prestación do servizo. Mais alén das demandas laborais, a licitación do novo contrato debe de ser unha oportunidade para mellorar o mantemento das zonas verdes, que é claramente deficiente. De feito, no que levamos de mandato, o BNG presentou múltiples iniciativas denunciando os continuos incumprimentos por parte da empresa concesionaria e instando o Goberno municipal a que utilizase todas as ferramentas para asegurar que cumprise as súas obrigas. Por iso, máis alá de acertar na redacción dos pregos, é básico reforzar os servicios de supervisión e control por parte do Concello para asegurar que as concesionarias cumplan as súas obrigas. En ese sentido, coincidimos co último punto da moción, no que se insta a acreditar a execución do 100% dos fondos disponíveis nas bolsas de melloras para 2019 e 2020. Teño que dicir que compartimos o criterio do Goberno local de ir a un modelo de licitación que favoreza a concurrencia de pequenas e medianas empresas, e se son coruñesas e galegas, mellor que mellor. Somos moi críticos co papel que xogan as grandes operadoras de servizos que engordan grazas ás contratas coa Administración. Practican a competencia desleal, ofertando sempre a baixa, descoñecen as necesidades concretas e logo prestan un servizo moi deficiente. Por tanto, dotarse polo modelo de xestión indirecta, como se vai a optar, os criterios de calidade deben de primar sobre os económicos e debe valorarse tamén o impacto do contrato na xeración de emprego e de riqueza na zona. A parte, por suposto, de favorecer a economía social. De feito, o BNG ten proposto establecer unha porcentaxe mínima significativa de reserva de contratos a centros especiais de emprego de iniciativa social. Pero compartimos co grupo propoñente que, a hora de optar por un modelo de reparto por lotes, deben evitarse solucións ineficaces e un encarecemento innecesario do servizo. E, sobre todo, coincidimos en que a elaboración dos pregos do novo contrato debe de ser froito dun proceso dialogado e contando, sobre todo, cos traballadores que coñecen de primeira man as necesidades do servizo. Por estas razóns, o BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Partido Popular, o señor Rodríguez ten a palabra. Ben, boa tarde a todos. A verdade é que non o tiña previsto, pero despois de escoitar esta mañá o debate, a votación do único asunto que trouxo o Goberno a orde do día, vou empezar por confesar un anelo. É que a min, de verdade, encantaríame poder asistir, aínda que fora como ouvinte, a unha desas comisións de seguimento dos pactos que Marea e BNG teñen suscritos co Partido Socialista. Porque eu de verdade creo que teñen que desenvolverse a ritmo de bolero, que, como vostedes saben, é o género que mellor reflicte os sentimentos de amor e desamor. Eu me imagino perfectamente ao señor Jorquera ou ao señor Martínez cantándolle ao oído a nosa alcaldesa ou mesmo ao señor Laje, para que non me acusen de heteronormativo, pois aquelo que dicía este bolero, non? Que decía: «¿Y qué hiciste del amor que me juraste y qué has hecho de los besos que te di? ¿Y qué excusa puedes darme si fallaste y mataste la esperanza que hubo en mí? ¿Y qué ingrato es el destino que me hiere y qué absurda la razón de mi pasión? ¿Y qué necio es este amor que no se muere y prefiere perdonarte tu traición?» Bromas aparte, es que se van a pasar ustedes así, los del Pacto a la Coruñesa, los 4 años de mandato. Y mientras La Coruña languidece día a día. Y no languidece más porque luego tenemos que leer en la prensa eso de que
el 100% de los asuntos se sacan adelante por la voluntad de diálogo del Gobierno municipal. No, se sacan adelante porque tienen una oposición responsable, una oposición que antepone los intereses de la ciudad a lo que ustedes merecen, como hoy ha hecho el Partido Popular en ese único asunto del orden del día. Y, por lo tanto, ustedes tienen que llegar a una reflexión y solo hay dos opciones. Una de dos, o no son tan progres como ustedes creen, o resulta que el partido más progresista de todos no forma parte de ese pacto. En relación al objeto de la moción, vamos a apoyarla. Concretamente, fuimos el primer grupo en reunirse con la representación de los trabajadores y la realidad que nos trasladaron es la que ya ha sido expuesta y no vamos a reiterar. Compartimos la moción en lo esencial e incluso también los matices expuestos por el señor Jorquera respecto de la misma. Los pliegos, por cierto, según nos dijo la señora Fontán en comisión, ya cerrados, bueno, pues tienen que incorporar las correcciones para subsanar los problemas relacionados con las condiciones laborales de los trabajadores, adecuando su número a la superficie de zonas verdes actual. Tienen que abrir la concurrencia a pequeñas y medianas empresas, así como a las de economía social, pero evitando que esto vaya en perjuicio de los recursos municipales. Tienen que separar claramente las mejores técnicas para evitar posibles prácticas fraudulentas por la concesionaria y también para mejorar el ejercicio de las facultades de dirección, control y supervisión municipal. Y, como no puede ser de otro modo, por supuesto, también compartimos que debe de observarse el escrupuloso cumplimiento de la obligación de acreditar la ejecución de los trabajos de medición y mejora. Por lo tanto, esta moción va a salir adelante. Y va a salir adelante probablemente sin el voto en contra del grupo que gobierna. Es más, como tantas otras veces, hasta puede que tengan la desfachatez de levantar la mano. Luego hacer es otra cosa. Y remato con una anécdota, si me permite el presidente. Miren, yo tengo una muy buena amiga, la mejor amiga de la familia, que tiene un ahijado al que recientemente le falleció su abuela, a la sazón tía de esta amiga mía. Y era este nieto que tenía una relación muy intensa con su abuela. Vivía en el mismo edificio, cuando los padres iban a trabajar subía, desayunaba con ella, la abuela lo llevaba al colegio, luego hacían la compra, comían juntos. Por la tarde, cuando la abuela bajaba a tomar el café con sus amigas, el niño jugaba en la plaza. El niño, evidentemente, le afectó mucho la muerte de su abuela. Y con esta bondad que tienen los niños de esta edad, de 10 años, esa bondad innata, pues dijo, hombre, pues si yo estoy fastidiado, seguro que las amigas de mi abuela también lo tienen que estar. Y quiso interesarse por ellas. ¿Qué ocurre? Que no se le ocurrió mejor forma de hacerlo que coger el teléfono de su abuela, entrar en el chat de amigas de WhatsApp y escribirles directamente a las amigas de la abuela. Hola, ¿qué tal por ahí? Claro, evidentemente las señoras tenían una edad y se llevaron un susto importante. Pero claro, no supieron reaccionar y el pobre rapaz, claro, pues dijo, coño, estoy preocupado, no me contestan. Y decidió insistir con un segundo mensaje que pudo haber sido definitivo, porque les escribió, por aquí todo bien, pero se os echa de menos. Claro, risas aparte, esto pudo suponer un susto gordo. Bueno, comparado con el día que ustedes hagan algo, no es un ataque de hipo, comparado con el... Y remato ya con el susto que nos vamos a llevar los miembros de la corporación de la oposición. Imagínense por un momento que el señor Laje un día dice que va a convocar a la oposición para hablar del nuevo Presco la semana próxima. Y lo hace, imagínense. Imagínense que la señora Sobral, en estas visitas que hace conociendo el vertiginoso ritmo de 6 al mes, resulta que va y soluciona uno de los problemas que la oposición ha señalado. Imagínense que la señora Martínez Zacón, la señora Martínez Zacón recibe sustos, no los lleva. Aunque hay que felicitarla porque desde hoy tiene nuevas funciones. Señor Rodríguez, tengo que ir rematando. Remato ya. Porque hoy tiene nuevas funciones, que son las de responsable de las pruebas de sonido de streaming. En fin, señor Borrell, luego hablaremos de ocupaciones. Señora Fontán, luego hablaremos de Nostián, que van a venir por quinta vez a este pleno. Ten que rematar, señor Rodríguez. Remato. Yo me comprometo a comer más ensalada, a hacer más deporte, pero coño, dennos un susto, hagan algo. Háganlo en tiempo y háganlo bien. Muchas gracias y por la paciencia, señor presidente. Gracias, señor Rodríguez. La anécdota estuvo muy bien, pero tienen que ser un poquito más cortas, si no me veo obligado a darle el botón y a lo mejor cae usted por la trampilla y se queda sin tiempo. Pero bueno, gracias por su intervención y pasamos agora a palabra ao señora Fontán por parte do Grupo do Goberno. Perdón. Gracias por poñer un punto. Boas tardes, antes de todo. Gracias por poñer un punto de humor en todo isto, a pesar de que sea unha ironía moi acusada e moi afiada. Ben, señora García, non podo estar máis de acordo con vostede na importancia que teñen as zonas verdes para a nosa cidade.
O que acontece que a veces, mirando para o pasado, parece que, bueno, pues que esa importancia non lle deron vostedes o suficiente, non hai máis que ver como estaba pois os xardíns do relleno, que así era como lle chamaban cando me levaban a min cando era pequena, e como están agora, non? Eso foi gracias que a alcaldesa decidiu erradicar o botellón un día e convertilo nunha zona C. Tuveron 4 anos para facelo, non o fixeron. Esa tamén era unha forma de amosar o respeto polas zonas verdes. Mire, podría falarlle de máis cousas que tamén quedaron aí. O espacio verde Novo Mesoiro entre Ribeira Sacra e Fragas do Eume, que comezan estes días, o proxecto xa en marcha da humanización da Ronda de Outeiro, a Plaza de Padres Rubinos que comeza mañán, e un longo etcétera que irán vendo vostedes. Porque, efectivamente, cando todos vostedes, que o din agora e teñen toda a razón, traen pleno tras pleno as críticas e as suxestións sobre a situación dos xardíns da cidade, teñen razón. Non vou negar, e que collemos unhos xardíns mal non, peor. Dito isto, non andamos ás carreiras con ningún tipo de borrador nin de proxecto, pero mire, é que nese traballo que vostedes tanto fixeron por facer, nin siquiera nos deixaron unha relación actualizada das zonas verdes, dos árbores, debe ser que non coñecían o GIS, e, polo tanto, tuvemos que empezar de cero para facer eses priegos. Os fondos da Bolsa se notan efectivamente en proxectos, e, dende logo, os que vostedes deixaron distan moito de estar á altura. Falan vostedes de que queren os datos do 19, dos 20. Sabe que cando nos entramos no goberno en xulio do 2019 non estaba pechada a Bolsa do 2018? Claro, se levamos retraso, será por algo. Ben, dito isto, señora Faraldo, mire, estou totalmente de acordo no que di vostede sobre que a normativa comunitaria obriga a contar cas empresas máis perto de nós. Tamén nos preocupa nesas reunións xuntanzas que tamén nos tivemos cos traballadores en esas diferencias salariales, está todo eso vai previsto nos priegos, tanto o problema do aumento do persoal, a ratio, porque hoxe, evidentemente, non é a mesma situación que tivemos cando se licitaron estes pliegos, nin a que será mañán, nin pasado, nin dentro de 4 anos, porque, afortunadamente, os espacios verdes nesta cidade están crecendo. Polo mesmo, temos que contar con eso a hora de facer os priegos. É dicir, a ratio ten que estar enriba da mesa como unha proposta sí ou sí. Metro cuadrado, traballador e maquinaria, por suposto que sí. Pero, mire, é que casar todo eso nun solo puzzle, e que, además, como ben sinalou o señor Jorquera, este tema o tratamos todos xa outro día na Comisión de Medio Ambiente, creo que bastante polo miúdo. Si vamos a lotes, evidentemente xogamos con algo en contra para nós, que é a subrogación do persoal. Gracias. Intentaré rematar. Xogamos ca subrogación do lotes. Esa é unha norma que xa nos ven dada, con que é moi difícil traballar en contra. Iso non quere dicir que nós non estemos dispostos a falar cos traballadores. Xa o falamos, xa o fixemos. A nós se nos pode acusar de non traballar nunca a favor dos traballadores que prestan os seus servicios a este Concello. Por lo tanto, mellorar as súas condicións laborais está nos nosos pregos. Servicio de supervisión, señor Jorquera, por suposto. Economía social, xa o dixen na Comisión de Medio Ambiente, está previsto nun lote para eles. Dende logo, a pesares de todo, digamos, a filosofía que ten esta moción, nos queremos conquerir os mellores pregos para a mellor cidade verde, pero nos imos abster para que logo non poidan dicir vostedes que estamos en contra dun futuro máis verde, máis natural para a Coruña. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Non habendo emenda algunha, imos votar a moción. Votos a favor da moción?
Grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Rematadas as mocións do Grupo da Marea Atlántica, pasamos ás do Partido Popular. E a primeira, creo que é a moción para mellorar o barrio de San Pedro de Visma, na que constan dúas emendas. Unha de sustitución por parte da concelleira non escrita dona Isabel Faraldo e unha emenda de adición de Marea Atlántica que vai defender a señora Cendán. Ten a palabra. Sí, comezo dicindo que imos rexeitar as dúas emendas, tanto a da Marea Atlántica como a da Podemos, como xa lles avanzamos a sendos grupos. Comezo a miña intervención. Que farías se estiveses ancorado nun lugar e todos os días fosen iguais sen importar o que fixeses? É unha pregunta. E a resposta é a seguinte. Iso resume a miña vida. A vos seguro coñecerá a concelleira de Barrios esta cita, pertence a unha das súas películas favoritas, O Día da Marmota. A concelleira da área dixo no último pleno que realizara 28 visitas aos nosos barrios. Fan comigo operación, 28 visitas entre 7 meses. Dende o seu nomeamento en setembro e ata marzo son 4 visitas ao mes. E para que esta alcaldía, dende logo, este satisfeita. Claro que sí. O caso é que, como na película, a concelleira chega ao seu barrio, cubre a visita, pero a mañá seguinte, ao despertarse, comproba atónita que comeza de novo o Día da Marmota. En esas estamos, nunha reiteración en bucle de peticións da nosa veciñanza que son ignoradas. Fai unhas semanas estivemos reunidos cunha representación dos coruñeses que viven no barrio de San Pedro de Visma. Eles reclaman accións de mobilidade da zona e nós, no noso compromiso, traémolo a pleno. Son cousas sinxelas que non precisan de grandes investimentos, construcción de vereas rúas, vías e rotondas que melloren a circulación ou zonas 30. Eles demandan actuacións nas infraestructuras e servizos da zona e nós, no noso compromiso, traémolo a pleno. Seguimos na liña de traballar no básico, melloras lumínicas, limpeza xeral de espazos verdes e acondicionamento dos accesos da praia, o porto ou o paseo. Eles mostraron a súa preocupación polos problemas de convivencia e inseguridade que están a ocasionar as ocupacións e nós, no noso compromiso, traémolo a pleno. Xa en xuño de 2020, tras sufrir a queima dunha casa ocupada e saqueada, amosaban o seu medo pola agresividade desta xente e solicitaban maior presencia policial. O mes pasado denunciaron un asentamento ilegal a escasos metros da igrexa do centro cívico onde se reúnen nenos e maiores, ademais de todas as problemáticas vinculadas. Por mencionar algunha, o trapicheo de estupefacientes e a xeración de residuos incontrolada que están convertendo o barrio nun foco de infección. Por desgraza, non é un problema illado. Tamén o sofre con nome propio Palavea, Falperra, Zapateira, Os Mallos ou o Agra do Orzam. Un problema que a vos seguro desaparecería se se reforzase a presenza policial na rúa. Membros do Goberno, abran os ollos, isto non é alarmismo, é que o que a Coruña ten é un problema alarmante. Como alarmante comeza a ser a falta de compromiso no cumprimento destas mocións que traemos ao pleno consensuadas coa veciñanza. Estou segura de que analizaron en detalle a parte expositiva desta moción, coa que supoño estarán de acordo, aínda que logo non a cumpran. Estamos ante un goberno liderado por unha alcaldesa despreocupada en pôr remedio ás problemáticas denunciadas. Un goberno liderado por unha alcaldesa que asiste aos debates das mocións durante horas para que todo logo quede en auga de escorrentía. E un goberno liderado por unha alcaldesa que asiste, que non atende as peticións dos seus barrios porque está máis pendente das fotos prehistóricas, porque sentindo moito falar de fotos históricas da Coruña, fotos prehistóricas, porque sentindo moito falar de fotos históricas da Coruña, quédaselle moi grande aínda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cendán, por parte de Isabel Faraldo, por concelleira non escrita. Comeza a moción do PP, unha vez máis, como nos poucos meses que levo aquí xa vexo reiteradamente, poñendo acento nas poucas situacións de ocupación de vivenda baleira da cidade, estigmatizando cun enfoque punitivo, pero que non profundiza nas causas, probablemente porque tería que facer referencia a moitas das malas praxis provocadas polas súas políticas en cuestión de vivenda.
Políticas que fixeron proliferar os fondos buitres, os desfiuzamentos, ademais, nunha das grandes crisis económicas deste país, e que deixou un rastro de casas baleiras e edificios abandonados aos que nunca fai referencia. Agora, toca tapar esta vergoña poñendo en cada pleno o acento no movimento Ocupa, con K. En lugar de propoñer, sabíamos que iba a ser rexeitada a nosa emenda, elaborar un plan integral de intervención nos barrios, centrado no aspecto social do dereito á vivenda, para avaliar as condicións e necesidades e poder dar solucións desde o punto de vista social e de rexeneración urbana. Enarbolando o problema da educación, que sin restarlle nosa importancia, non é unha problemática principal na sociedade con respecto á vivenda, que ten outros, como, por exemplo, xa o dixemos en outras intervencións, a regulación dos alugueres e o parque público de vivenda. E trae unha moción que di a concelleira pouco costosa, vemos que non se fixeron contas ao respecto, orzamentariamente falando, que a modo de carta aos Reyes Magos, diría eu, non? O mesmo fala dunha policía de barrio que propón a expropiación dunha parcela, que a creación de aparcadoiros, que un desmonte, que o acondicionamento dunha praia, dun porto, que unha rotonda, esquecendo, entre outras cousas, que moitas das cuestións que se plantexan na súa moción teñen tal solera que xa foron presentadas a todos os gobernos municipales, incluídos o do señor Negreira, nos tempos no que tamén a señora Gallego era concelleira. E claro, nos pon nun brete, nos pon nunha tesitura, porque se voto que sí, a este totum revolutum acepto premisas coas que non estamos de acordo polo tratamento que se lles dá. Evítase ir a raíz dos problemas. Se voto que non, me poño de espaldas a medidas coas que estamos de acordo e que non sempre e que son sempre todas aquelas que supoñen melloras para os barrios e para a convivencia veciñal. Pero se me absteño co PP, tamén sempre corro un peligro pola libre interpretación que fan da miña abstención. Xa o podemos comprobar no tema do IBE das perruquerías, onde nos abstivemos polo que nos parecía unha maniobra de cinismo precisamente dun partido que subiu o IBE ao sector e que agora viña de Salvador. A campaña de Twitter dicindo que eu e que Podemos non quería baixar o IBE ás perruquerías aínda resoa. Acabamos de ver hace 5 minutos no Intermodal que a miña abstención tamén é interpretada como que estou en contra de Intermodal, é dicir, cousas do PP. Pero neste caso, seremos nós mesmas as que vayamos a explicar á Asociación de Veciños o porqué da nosa abstención. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Pois desde o BNG imos votar a favor desta moción. Todos os puntos que nos... tamén queríamos votar a favor das dúas emendas que se presentan a este asunto. O certo é que desde o BNG tamén tivemos unha reunión coa Asociación de Veciños Soloureiro San Pedro de Visma, que nos fixo chegar todas estas demandas, non? E que a nós, e creo que tamén ao Partido Popular, xa lles manifestaron que son demandas que veñen de vello, por dicilo de alguna maneira, non? Demandas moitas elas que xa nós, como BNG, no mandato de Negreira, trasladábamos como emendas aos orzamentos municipais para incluir estas actuacións dentro dos plans do Goberno. E a verdade é que pouco éxito tivemos, efectivamente, a vista está porque hoxe en día non están cumpridas, non? E tampouco tiveron éxito desde a asociación a hora de trasladar os sucesivos gobernos municipais porque hai cuestións que tamén se reivindicaban no pasado mandato. En todo caso, nos creemos que as demandas da Asociación de Veciños de Visma son máis que razoáveis, son moitas delas cuestións que mellorarían notablemente a mobilidade do barrio, moitas son cuestións relativas a fornecer a mocidade do barrio de espazos públicos para o seu desfrute que non teñen e tamén para os nenos e as nenas pequenas, tamén cuestións
que lle permitirían á propia veciñanza do barrio disfrutar do espazo público, o escaso espazo público que poden ter, como o acondicionamento do Parque Adolfo Suárez ou tamén a cuestión da mellora do acondicionamento da praia, tamén do paseo hacia o Portiño, que, por certo, desde o confinamento se converteu nun lugar de moito paseo e está sen o mantemento axeitado, e cuestións que son, como digo, máis que razoáveis, de mantemento que debería de ser xa básico do propio Concello, e que, son peticións, non son cartas aos Reis Magos, señora Faraldo, son peticións dunha entidade veciñal que é lóxico que se trasladen e que se vayan cumprindo, porque sí que é certo que hai cousas que son moi pouco costosas que con contratos de mantemento se poden realizar e outras para as que na reunión a Asociación de Veciños nos pedía que lle solicitásemos ao Goberno prazos de cumprimento, porque escoitan boas palabras, pero non saben nin cando nin como se van a executar. Por lo tanto, sí que trasladamos esa petición da Asociación de Veciños de que se comuniquen e que efectivamente lles digan en que prazos teñen pensado executar algunhas destas obras, porque de boas palabras non se vive e ao final eles xa están un pouco, entre aspas, cansos de facer chegar determinadas propostas e que non se executen. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Delso. San Pedro de Visma, un barrio máis que precisa atención. Un barrio máis que denuncia o desleixo aos barrios do Goberno Municipal Socialista. En case 2 anos de mandato, a veciñanza ten dúas cousas claras. O goberno de Inés Rei é un goberno atravesado por liortas de partido que só prexudican a cidade e a veciñanza. Un goberno en minoría absolutista, incapaz de mirar máis alá de María Pita e dos cantóns. Son o goberno da restauración vazquista, vémolo nas percebeiras, na venda, ao mellor postor nos peiraos interiores, etcétera, etcétera, etcétera. O barrio de San Pedro de Visma, como a Palavea, como o barrio das Flores, como a Silva, como a Monte Alto, como o Martinete, como a Agra do Orzán, como aos Mallos, e podería seguir. Chegan a este pleno reclamando demandas pendentes, a pesares dos avances do pasado mandato, no que tratamos de revertir o desleixo histórico dos barrios. San Pedro de Visma segue tendo demandas incumpridas, demandas que levan anos agardando. Coñecémoslas, falamos tamén coa entidade veciñal, coa que temos un contacto permanente, e estamos de acordo con elas. De feito, algunhas destas demandas, formaron parte do acordo entre a Marea Atlántica e o Goberno Socialista para a aprobación dos orzamentos de 2020. Sen embargo, e tal e como lamentablemente xa é costume, estes acordos seguen sen cumprirse e o barrio segue agardando. Evidentemente, como decía tamén a señora Avia, a veciñanza demanda prazos, demanda certezas, demanda saber que pasa con estes acordos, neste caso entre a Marea Atlántica e o PSOE. En concreto, nestes acordos para a aprobación dos orzamentos de 2020 iban tres iniciativas que están tamén recollidas na moción: esa zona multideporte no aparcamento, na parte máis elevada do Parque Adolfo Suárez, a necesaria mellora de beirarrúas e melloras de accesibilidade de aceras, resolucións de barreiras arquitectónicas nas rúas de Visma, ou a construción dunha rotonda no cruzamento coa estrada provincial de P3003 e co cruce da Rúa de Visma. Pero que ademais seguen pendentes de diversas medidas de mobilidade, como establecer o barrio como zona 30, a reordenación da Rúa Río ou o desmonte detrás de Adar de Bens para evitar que pasen os camións polo núcleo. Ademais, respecto ás infraestructuras, a veciñanza pide mover o parque infantil situado na costa de enriba da terceira ronda, deseñado, por certo, e instalado polo goberno de Negreira, polo goberno do Partido Popular. Ou outra demanda tamén coñecida no barrio é asentar o campo da festa como zona de ocio cunha pista polideportiva aberta e que efectivamente daría servizo á mocidade e á mocidade do barrio.
Outro acordo tamén entre a Marea Atlántica e o PSOE para a aprobación dos orzamentos 2020 incluía a ampliación das parcelas da Agra San Pedro de Visma para as ecohortas, que están integradas dentro da zona verde prevista para o desenvolvemento do polígono de San Pedro de Visma. Fai uns meses, lembrarán, dende a Marea Atlántica denunciamos o risco da súa desaparición. Tivemos coñecemento de que o goberno municipal estaba disposto a arrasar coas hortas urbanas para construir a estrada de acceso ás futuras vivendas deste polígono. Cuestión que non tiña ningunha explicación, xa que o solo no que se localizan as hortas é zona verde, propiedade municipal dende o ano 2011 e, polo tanto, público. Na actualidade, como digo, estas hortas están situadas dentro do perímetro da zona verde prevista na ordenación de San Pedro de Visma en terreos que son municipal 11. Pero que estas parcelas, son 115 parcelas, non se reúnen unha comunidade viva e activa entre persoas de diferentes xeracións e de distintos barrios, fundamentalmente da Agra do Orzán e tamén de San Pedro de Vismo, senón que están situadas a carón da Agra do Orzán, que, como sabemos todas e todos, é un dos barrios máis densos de Europa, cunha enorme carencia de espazos abertos. Trasladalas privaría pois, a estes barrios dun dos escasos espazos públicos abertos, pero que, ademais, dentro do acordo, a proposta era ampliálas, porque quedan pequenas e hai unha altísima demanda de ampliar as ecohortas non só na Agra e en San Pedro de Visma, sino no resto de barrios da cidade, sendo as ecohortas unha experiencia moi positiva que se está empregando en moitas cidades europeas, que ofrecen unha alternativa de ocio saudable, fomentan o consumo de alimentos de proximidade e axudan tamén a loita contra o cambio climático, promovendo a saúde e a diversidade dentro todo isto da estrategia EDUSI e do programa URBAC no que está o Concello da Coruña. Renunciar a ela sería injustificable e por elo, aledámonos da rectificación da que tivemos coñecemento recentemente do Goberno municipal. En todo caso, reiteramos e insistimos na necesidade de ampliar estas hortas na Agra e de ampliar este proxecto ao resto da cidade. E remato xa, respecto a un dos primeiros acordos que propón a moción referente aos problemas de inseguridade cidadá existentes no barrio, e despois de conversar cos veciños e coa entidade veciñal, fixemos unha proposta de emenda que abogaba máis por atender estes problemas dende un enfoque global, que entendemos que como a debe enfoque global, preventivo e de cohesión social, non? Para atender pois, estes problemas de convivencia e de inseguridade que están existindo no barrio nestes momentos. Lamentamos que a emenda sexa rexeitada polo grupo propoñente da moción, aínda así, e coñecendo e apoiando as demandas da entidade veciñal e da veciñanza, pois votaremos a favor da moción. Máis nada. Non é por ser pesada, pero é a señora Beira, non a señora Avia. De verdad, vou non conseguir de aquí ao final de mandato que sempre lles pasa a todos o mesmo, ou dona Avia ou señora Beira. Turno para o Grupo Socialista, señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Señora Cendán, los datos no eran esos, pero si usted varía el dividendo y el divisor de una división, obtendrá el cociente que a usted le interese. Pero eso no quiere decir que el resultado sea el real. Por cierto, Atrapado en el tiempo no es ni mucho menos una de mis películas favoritas. Mis gustos van por otro lado. Quisiera felicitarles, señoras y señores del PP, por haberse puesto el mono de trabajo, salido a la calle, escuchar a los vecinos, recoger sus demandas y traerlas al Pleno. Lo que sucede es que estas demandas no son nuevas y nosotros ya las conocemos, dado que nos las han hecho llegar los representantes vecinales. Pero fíjese qué curioso que son las mismas demandas que ya les trasladaron en 2011 y que ni su partido en 4 años, ni la Marea Atlántica en otros 4 años han sido capaces de darles salida. Desde este grupo municipal estamos trabajando para dar respuesta a estas peticiones, algunas de las cuales ya las hemos resuelto, otras están siendo ejecutadas y el resto las tenemos en fase de proyecto para ponerlas en marcha a la mayor brevedad posible.
Ustedes, señoras y señoras del Partido Popular, poco más hicieron en la zona de San Pedro de Visma que reurbanizar una calle durante sus 4 años de mandato, mientras que este Gobierno municipal, en menos de 2 años, ya ha completado muchas acciones en el barrio. Sirvan como ejemplo la ampliación de líneas de bus y el acondicionamiento de paradas. Hemos realizado tareas de mantenimiento en el centro cívico. Se ha implantado una red de saneamiento y el balizado de la bajada al Portiño, creando una senda peatonal segura. Se ha mejorado la recogida de pluviales en la calle Figueiras. Se han hecho aceras nuevas en la rúa San Pedro de Visma y en Aguillón. Se ha mejorado la iluminación del Parque Adolfo Suárez entre Visma y los colegios, una demanda vecinal desde que se abrió el parque. Y se está trabajando en el proyecto de un aparcamiento detrás de Padre Rubinos. Desde el área de medio ambiente se ha procedido periódicamente al desbroce de diversas zonas públicas. Se están arreglando el Padre Adolfo Suárez, que además incluirá un proyecto de huertos urbanos, se va a renovar el área canina y se está estudiando la manera de erradicar la zona de plumachos, algo que sabemos que es bastante complejo, pero que se actuará sobre ellos. Todo lo citado anteriormente nos lleva a pensar que la presencia y las correspondientes actuaciones llevadas a cabo por nuestra alcaldesa y los miembros de este Gobierno municipal son las que han despertado en ustedes, señoras y señores del PP, un repentino interés por los barrios, ya que han visto que se pueden hacer muchas cosas. Es más, se tienen que hacer muchas cosas. E históricamente en esta ciudad, quien ha trabajado por los barrios ha sido y es el Partido Socialista. San Pedro de Visma es un enclave único en la ciudad, uno de los pocos reductos rurales en estrecha convivencia con un núcleo urbano donde encontramos la conocida Arqueta dos Frades, de donde partía el sistema de abastecimiento de agua, que atravesaba toda la ciudad y que finalizaba en la calle Riego de Agua. Un entorno abierto y privilegiado que ha conseguido esquivar el desarrollismo del siglo XX entre parques, caminos de tierra y amplias zonas verdes. Y dado que nuestro interés es seguir avanzando en el desarrollo de los barrios y con ello mejorar la calidad de vida de sus vecinas y vecinos, votaremos a favor. Gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Hai dúas enmendas presentadas. Señora Cendán, unha de sustitución da concelleira non adscrita e outra da edición da Marea. Acepta algunha delas? Sí, xa comentei ao inicio da miña intervención que íamos rexeitar as dúas, tal e como lle trasladamos a sendos formacións. Ben, moitas grazas. Pois procedemos á votación, en primeiro lugar, da enmenda de sustitución presentada pola concelleira non adscrita, dona Isabel Faraldo. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Emenda presentada pola Marea Atlántica. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á segunda moción do Partido Popular sobre a planta de tratamento de residuos de Nostián. Señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Tranquilos, non hai máis boleros, pero vai haber unha rumba. Mire, señora Sobral, vostede cada vez que fai referencia ás visitas deste grupo polos barrios, vou actualizar a playlist, porque no último pleno penso que vostede citou a Sinistro Total. Mire, acaba de sair un traballo hai unhas semanas de C. Tangana que se chama O Madrileño, que ten unha colaboración con Kiko Veneno, que ten unha rumba estupenda, que comeza dicindo o seguinte: tú te has creído que por ser yo bueno puedes ir pisando por donde friego. Eso que vostede está a facer, e tanto que lle gusta o coche escoba, pois voulle acomendarlle que deixe a escoba e colla a fregona.
ollo, que non haxa ningún tipo, por favor, de mala intención. Estou referíndome exclusivamente ao utensilio e pola metáfora que vemos utilizando en outros plenos, que nadie vai a pensar que hai un concelleiro do PP heteronormativo facendo un comentario de xénero a unha concelleira socialista. Hasta aí podíamos chegar. Vale, ben, imos ao tema. Pero, señora Fontán, por que me fai vostede isto? Recordar es fácil para el que tiene memoria, olvidar es difícil para quien tiene corazón, decía García Márquez. ¿Por qué empiezo con esta cita? Pues mire, porque hemos hablado ya tantas veces en este pleno del presente y del futuro de la planta de Nostián, que quizás conviene también recordar de vez en cuando de dónde venimos. El 10 de septiembre de 1996, 200.000 metros cúbicos de basura del vertedero de Bens cayeron en avalancha sobre o Portiño, sepultando a Joaquín Serantes, que se encontraba lavando su coche junto al muelle. Y es bueno no olvidarlo, porque a veces escuchamos aquí oír hablar de la planta de Nostián como si fuera el Shangri-La del socialismo medioambiental. Y no. Nostián nació por obligación y como consecuencia de la indiferencia, por no decir del desprecio, de aquel gobierno socialista con la salud y seguridad ambiental de la ciudad. Porque 4 años antes de la tragedia ya se sabía del riesgo que había de derrumbamiento agravado, eso sí, unos meses antes, por un incendio en el vertedero. Y fue esa tragedia y no ningún otro motivo la que provocó, tal cual Pablo de Tarso cayendo del caballo, la conversión al ecologismo de ese vazquismo que este gobierno reivindica en modo guadiana, para unas cosas sí y para otras no. Y para su mayor gloria se diseñó esta planta en la que nada, absolutamente nada, salió como se esperaba. Se calculó que recuperaría el 65% de los residuos, el 35% restantes serían rechazos. En su primer año los rechazos fueron del 96%. 10 años después eran del 64% y en la actualidad, 2 décadas después, están aún en el 55% cuando Europa en el 2035 nos va a exigir que no excedan del 10%. Los rechazos eran enviados a un vaso de vertido que tendría que haber sido útil hasta 2025, pero que se colmató en el 2007 y que costó 10 millones de euros ampliar. Entre pitos y flautas, el coste total de la planta se fue de los 54 millones a casi los 80. Los ingresos se calcularon en 1,3 millones. 10 años después apenas ascendían a 600.000 euros. Hoy ni se sabe. Las pérdidas se dispararon una vez se colmató el vaso y en 2008 los números rojos alcanzaron el récord de 9,5 millones largos de euros. Y los ingresos anuales no solo eran menores, sino que los gastos eran superiores. Se habían calculado en 1,7 millones anuales. En el 2011 superaban los 12 y en la actualidad son unos 6 millones de euros que, por cierto, se pagan en facturas irregulares por el contrato ya venció. Y como colofón de todo esto, en el año 2011 Albada presenta una reclamación millonaria por desequilibrio económico que en el paroxismo del vazquismo medioambiental de toda la vida, del que ustedes son fieles ortodoxos, pagar más por reciclar menos, lo aceptaron, para bochorno incluso de sus compañeros de bipartito que se ausentaron de aquella Junta de Gobierno. La planta no funcionó nunca y sigue sin funcionar. A día de hoy el servicio se presta de manera irregular. Y este Gobierno no es que no haya sido capaz de licitar el contrato, sino que ni siquiera es capaz a día de hoy de concretar ninguna fecha para hacerlo, como reconoció la propia concejala en la comisión municipal. Los propios trabajadores han vuelto a concentrarse alertando de los problemas de funcionamiento, de la avería de un biodigestor que no se va a reparar, igual que el vertedero sigue sin sellarse a pesar de la sentencia judicial. Una instalación que tiene más de 20 años y sigue deteriorando por una concesionaria que ya sabe que no va a continuar en la gestión y que lo ha convertido, en palabras esta mañana de los propios trabajadores, no en una planta de reciclaje, en una planta de transferencia. Y tenemos que escuchar en comisión defender que Nostián es marca ciudad, por el amor de Dios. Y yo me pregunto, y ya concluyo, señora Fontán, sin desmerecer otras cuestiones que usted se encontró sobre su mesa cuando llegó a la concejalía, ¿qué problema más grave que este tenía usted cuando tomó las riendas de la concejalía? ¿Le parece defendible que después de 5 comisiones informativas, 2 mociones, 3 preguntas orales en este pleno y 664 días después sigamos sin saber cuándo se licitará Nostián? Yo le voy a ser sincero, yo empiezo a creer que ustedes realmente no la quieren licitar, que ustedes están jugando a entre todos la mataron y ella sola se murió. Porque si no, por muy buena voluntad que queramos poner, es imposible comprender esta situación. Y volveremos a escuchar ahora que se están revisando los pliegos por enésima vez, los cambios legales, los fondos Next Generation, que ni siquiera los concellos en principio van a tener fondos Next Generation porque su propio partido en Madrid dice que faltan recursos intelectuales. Ahí se lo dejo.
Concluyo. Esta es la tónica de esta concejalía y del resto del Gobierno. Se lo vuelvo a decir, asumimos el riesgo, yo miraré por mi salud cardiovascular, dennos un susto, actúen, urge actuar, urge licitar, urge en definitiva gestionar. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Vexo que fixo honor a canción de Zetangana con Kiko Veneno, que se titula Los tontos. E hai un apartado que di: no te escucho, hablas mucho, a ver si te callas da. Doblou o tempo. Señora Faraldo, seu turno. Grazas. Preparando a intervención a esta moción, tiña eu a sensación de estar vivindo o Día da Marmota, de Phil Murray, ou unha especie de déjà vu, pois estaba segura que non facía tanto, nos meus escasos meses de aterrar neste pleno, que este tema xa fora tratado por esta corporación, en parecidos termos, ademais. E claro que non fai tanto. No pleno ordinario do mes de febreiro, aprobamos unha moción sobre Nostián que truxo naquel mes o BNG e onde xa se instaba ao mesmo, ao Goberno municipal, atender as demandas dos traballadores e traballadoras a través duns pregos de contrato que aseguren o respecto aos seus dereitos laborales, licitar a mellor brevidade, con celeridade e rigor, dicía o BNG, o servizo do tratamento e eliminación de residuos sólidos urbanos e incluso aprobamos en febreiro 2 puntos máis. Velar polo correcto funcionamento da planta e que o novo contrato contemplase sistemas que aseguren converter Nostián nunha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe. Só introduce a moción do PP unha variante. Bueno, non só, introduce, para que non se entenda mal a expresión, introduce a moción do PP unha variante, realizar unha auditoría técnica. E claro, isto falle replantearse a unha se os acordos acadados nun pleno non teñen a credibilidade suficiente como para que un grupo municipal teña que volver a plantexar o mesmo 2 meses despois, porque non causou efectos o anterior. Eu podería repetir toda a intervención que fixen naquel pleno para explicar o meu voto, pero non só me parece innecesario, me parecería incluso unha especie de broma de mal gusto, non? Mentras, máis de 100 traballadores e traballadoras cun futuro incerto. Mentras, unha planta de reciclaxe que tiña que ser modelo desfacéndose día a día. Ao mellor, esa é a vontade final, como ben decía o concelleiro. Así que o único que vou a repetir nesta intervención é o meu voto, que unha vez máis vai a ser favorable á moción. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Este asunto tamén foi tratado na Comisión de Medio Ambiente, pero, sobre todo, xa foi obxecto de debate e votación, como se acaba de dicir, o pasado 4 de febreiro, cando o Pleno aprobou por unanimidade unha moción do BNG. A moción do Grupo Popular é máis sucinta que a nosa moción, mas como non podía ser de outro xeito, imos votar a favor. Como dixemos no debate da nosa moción, a nova concesión de Nostián parece que quere emular o título da novela de Michel End, A historia interminável, ou se buscamos referencias literarias máis próximas, o conto de nunca acabar de Ángel Foley. A actual concesión rematou o 31 de decembro de 2019 e, dende aquela, os anuncios sobre a inminencia da nova licitación foron constantes e constantemente eses anuncios foron desmentidos polos feitos. A explicación da concelleira é que o retraso é froito da adaptación dos pregos aos cambios normativos europeos, estatais e mesmo autonómicos. Coincidimos en que as cousas hai que facelas ben. Estamos a falar do maior contrato do Concello para os vindeiros anos nun asunto chave como é a xestión e tratamento do lixo. Coincidimos en que Nostián 2 non pode ser unha repetición de Nostián 1, onde os problemas e a desviación dos obxectivos que dotaron a planta de razón de ser comezaron nada máis poñerse en funcionamento. As cousas hai que facelas ben, pero hai que facelas. Gobernar e tomar decisións. Mire, señor Rodríguez, eu teño que admitir que de boleros pouco entendo, por eso permítame que utilice outro tipo de referencias. Ben, se sigue dilatando a licitación de Nostián, con Nostián pode pasar o contrario que coa medalla del amor. Fago unha aclaración para os que son algo máis novos que min, é dicir, aqueles que están acabando de sair da pubertade.
Ben, la Medalla del Amor era unha alfaia que se anunciaba en televisión nos anos 70 e o seu lema era «Hoy te quiero más que ayer, pero menos que mañana». Pois ben, con Ostián corremos o risco de que o lema acabe sendo «Hoxe estou moito pior que onte, pero moito mellor que a mañá». Porque a planta ten graves déficits de mantemento e co paso do tempo van a máis. O retraso acentúa os seus problemas estruturais. Pero, ademais, o retraso ten outros problemas engadidos. Está provocando que se consolide a perda de dereito das traballadoras e traballadores ante a negativa de Albada de negociar un novo convenio ou prorrogar a vixencia do anterior que rematou o 31 de decembro de 2017. Corremos o risco de que algún concello das Mariñas empece a poñerse nervoso e procure as súas propias solucións, e iso podería ser un golpe mortal á viabilidade da planta. Na Comisión de Medio Ambiente informouse de que se está estudando a incorporación de tecnoloxías que permitan que o proxecto de Nostián opte a fondos europeos. Pero a presentación de proxectos para optar aos fondos europeos ten uns prazos. Se a definición do proxecto sigue dilatándose, pódese perder tamén a oportunidade. Pero, ademais, nos preocupa que o retraso acabe provocando unha situación de feito na que se nos presente como única solución a negociación con Sogama. E o BNG, dende logo, non está por esas. Polas razóns devanditas, imos votar a favor desta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Antes de meterme na cuestión de Nostián, un breve apuntamento sobre os xardíns do Recheo, eu creo que un dos motivos polos que o Goberno actual pode presumir de mellora da xestión nos xardíns do Recheo é porque a Marea Atlántica rescindiu o contrato que tiña con Imesapi simplemente por incumprimentos e por mala xestión e licitou un novo no que se duplicaban os recursos. É dicir, iso mesmo se puido facer con Altenia porque tamén houve incumprimentos e houve expedientes de penalidades, pero non o fixo. Se o panorama en parques, como xa esquematizamos aquí, na xestión de residuos é desolador. Os dous contratos que este goberno tiña que licitar, que eran parques e xardíns e o da planta de Nostián, pois están como están e nos pillan con estos pelos. A verdade é que, bueno, estou desexando ver esas clases de xestión. Nos achegamos ao Ecuador de mandato, non se iniciou a licitación da planta de Nostián, aínda que herdaron uns pregos xa, bueno, pois no estado da última revisión, e as consecuencias son claras. En primeiro lugar, o deterioro das instalacións, que compromete incluso a seguridade do persoal e que deteriora aqueles dispositivos que precisamente facilitaron que se incrementara moitísimo a recuperación de materiais, como puderon ser os balísticos. O retraso tamén na licitación está afectando as condicións laborais, a negociación do convenio, os dereitos adquiridos durante moito tempo e a reciclaxe cae en picado dende que vostedes asumiron o goberno. Empezou a caer en 2019, esa caída se materializa e se consolida en 2020 e afecta non só ao orgánico e inorgánico, senón a outras recollidas separadas como pode ser a de papel e cartón. Quer dizer, o problema xa non é só que non estean sendo capaces de licitar a planta de Nostián, que efectivamente ten unha casuística moi complicada, é que nada. O sea, nin aplican as bonificacións a compostaxe caseira, nin defenden a planta, por exemplo, cando a Xunta cuestiona públicamente. Hai que lembrarlle a Xunta de Galicia que Nostián recupera 3 veces máis materiais que calquera sistema de Sogama, nin saen a defender o sistema de orgánico e inorgánico cando se pon en cuestión dende o Ministerio a través da nova normativa, nin conocemos campañas de educación ambiental, nin nada. En realidade, vostedes lle falan, lle chaman residuo cero, políticas de residuo cero, a exposicións que fan nos cantóns sobre váteres públicos. Por favor, eso é un insulto á xestión medioambiental e á protección do medio ambiente. Que residuo cero? Que residuo cero? Si iso se traballa todos os días, a pé de rúa, todos os días. O que quero dicir é que, bueno, que o panorama é bastante desolador, non ten tanto que ver co desenvolvemento normativo europeo e do Ministerio, senón con unha apatía brutal na Consellería. Como dicíamos, está en sintonía co panorama que estamos vendo noutras áreas do Goberno e, dende logo, con un retroceso, creo que palmario e evidente, do compromiso medioambiental do novo Goberno
con as políticas de sustentabilidade. Nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Pecha a quenda, señora Fontán. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, si xa tiña eu bastantes dúbidas respecto de que Nostián non era o seu modelo, hoxe deixou moi claro. Mire, quere facer historia? Fagamos historia. Cando caeu o vertedoiro e invadiu todo o Portiño ca desgraciada desaparición daquela persoa, certa ministra volou nun helicóptero por enriba de todo o refugallo tirado ali. Mandou dar a volta e marchou para Madrid, pero cando dou a volta, lle dou as espaldas a esta cidade. Non dou nin un solo peso, porque en aquel entón non había euros, para arranxar tamaña desfeita. E aquel alcalde, tan detractado por algúns, resulta que tuvo que buscar fondos na Unión Europea. Pero claro, era o Partido Popular quen gobernaba España e Coruña era socialista. Pero mire, sabe, lle digo unha cousa que cecais non habería que decirlle, pero mire, acaba de decir o señor Jorquera, sabe que é isto? Isto é unha moción que trouxe o señor Jorquera, o BNG, fai 2 meses. E sabe que diferencia hai entre esta moción e a que me trae vostede hoxe? Que o señor Jorquera cree en Nostián. Como non teño ninguna dúbida que cree a señora Faraldo e que cree a Marea. E, por suposto, creemos nós, porque Nostián parímola nós. Nostián leva xen socialista, maia que les pese a vostedes, que lles pesa, porque, dende logo, nin de Sogama, nin de da Xunta de Galicia, nunca, nunca, nunca miran para nós. Salvo, como dixo ben, apuntou ben a voceira de Marea, para sacar mentiras e a ver se colan con que non cumplimos. Iso de que non cumplimos, por certo, co promedio de recuperación, nos 2019, 1.128 toneladas mes, e no ano da pandemia e coa normativa que impedía a recuperación manual, a media de recuperación foi 1.048 toneladas mes. Pero sabe o que máis me molesta de todo isto? O que máis me molesta de todo isto, señor Rodríguez, non é o que vostedes veñen a poñer aquí en cuestión, se hai a terceira vez que ven, se a cuarta, se a quinta, senón a alarmar, Non hai nada que alarmar. Mire, eu vou dicir clarísimamente, a ver se acabamos, porque o repetín na comisión hai uns días, e o repetín na moción do señor Jorquera do BNG. Nostián é o modelo do goberno socialista. Queda claro? Repito, por se queda alguna dúbida. É o modelo do goberno socialista. E o que dixen aquel día e o que dixen na comisión informativa, vou non reiterar agora por se acaso é que non lle quedou claro e non se leu, por certo, a acta da Comisión de Medio Ambiente. Non hai 4 disestores rotos, hai un. Os outros 3 están a pleno rendimento, funcionan. Incerteza nos traballadores. Incerteza sobre de que? Si estamos falando de que apostamos por Nostián, quen interviu a planta para garantir que o 40% dos traballadores non se foran á rúa? Quen foi? Foi esta alcaldesa. Non hai ninguna irregularidade na prestación do servicio. Toda a plantilla está traballando como sempre e cobrando a produtividade como sempre. Sobre as datas de licitación, volta coa burra ao trigo, perdonando a expresión. Acaban de decir vostedes, directivas, lei estatal, lei autonómica, seguridade xurídica, última tecnoloxía, sistemas de economía circular que poidan facernos merecedores, acreedores da atención europea vía subvención. Todo explicado na moción do BNG e na Comisión de Medio Ambiente. En fin, señor Rodríguez, que tocaba sair na foto. Eso que di o meu compañeiro voceiro, o señor Laje, de facer unha performance. Porque que fan vostedes na Praza de María Pita apoiando a unhos traballadores dun sistema no que non creen? Que fan? Saír na foto. Saír na foto. Sabe cantas veces se reuniu vostede con eles? 1, 2, 3? Esta conselleira moitas. Remato, alcaldesa. E as que me quedarán por facelo. E sabe por qué?
porque este goberno cree en Nostián, pero cree en un Nostián tecnolóxicamente punteiro, xurídicamente seguro e con futuro. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Pasamos á terceira e última moción do Partido Popular sobre a aprobación urxente do novo Plan de Rescate Municipal. Señora Gallego, ten a palabra. Sí, muchas gracias. Antes de nada, desde luego, señora Fontán, que Nostián tiene sello socialista. Coja el expediente desde el inicio, desde el expediente de contratación, y tiene el sello socialista de toda la vida. Pagarle más a la empresa por incumplir el contrato. De hecho, se ganaron todas las sentencias. No quiero más que recordarle el desequilibrio que aprobaron en 2011. En fin, tema serio, el Presco. 8 de abril y ni rastro de ayudas. El lunes presentamos en el registro municipal esta moción instando al Gobierno municipal a convocar con urgencia a la comisión del Presco, ya que no se reúne desde el 25 de febrero, y a acordar lo antes posible uno nuevo y realizar los trámites administrativos con la mayor agilidad para traerlo al Pleno. Pues como siempre, antes del Pleno, el señor Laje convoca a la comisión para el próximo lunes. Esperemos que no sea como siempre para salir del paso después de tantos días sin tener señales de vida y seamos capaces de llegar a acuerdos. El 15 de marzo nuestro grupo anunció públicamente las propuestas que presentaremos en la próxima reunión del lunes. Respecto a la parte administrativa, agilizar la tramitación del nuevo plan. Hay ayudas todavía del año pasado sin pagar, no puede ser. Adelantar el 80% de la ayuda concedida, pagar las ayudas con una simple declaración jurada, como hace la Xunta de Galicia. En el aspecto social pediremos una nueva línea de ayudas para entidades sociales para el pago de alquileres de locales, productos de desinfección, material de protección, etc. Incrementar las ayudas para entidades sociales que atienden situaciones de emergencia social con el fin especial de evitar desahucios. Una nueva línea de ayudas para estudiantes para acompañamiento de mayores, ayudas para gastos de entidades deportivas asociados a la pandemia. En lo referente a autónomos y pymes, abordar más rebajas fiscales, ingresos cero, impuestos cero, por mucho que digan que recaudan menos, eso es mentira. Lo veremos cuando tengamos todos los informes. Crear un nuevo bono para la hostelería, un bono 15 para un gasto de 50 euros o más, mantener el bono 5, mantener los bonos de comercio y cultura que funcionaron bien, incrementar las ayudas para el pago de alquileres y cuotas de autónomos. En muchos casos están trabajando para pagar el alquiler sin llevarse un solo euro a su casa para mantener a sus familias. Una nueva línea específica de ayudas a peluquerías, ya que el Gobierno del Estado las excluyó de las ayudas directas y se niega a bajarles el IVA. Bueno, las presentaremos el lunes y las comentaremos. Vemos con preocupación que el Gobierno municipal se está tomando con mucha calma la aprobación de estas ayudas, incluso las cuestiona argumentando que recaudaron menos impuestos cuando realmente han subido el IBI y, bueno, de eso hablaremos cuando tengamos la liquidación. Mientras la Xunta de Galicia ha puesto en marcha ya 2 planes de rescate con 160 millones de euros que paga con agilidad, como reconocen los afectados, además de otras medidas de financiación y sociales como la tarjeta monedero para atender necesidades básicas. Bueno, el señor Laje el otro día ponía como excusa, bueno, y que lo dirá ahora, que es competencia de la Xunta, que no es cierto, que la Xunta tiene que aportar dinero a los ayuntamientos cuando el Estado le va a adjudicar injustamente un escaso 4% de los 7.000 euros que va a repartir entre las comunidades autónomas, 234 millones, que en cuanto los reciba irán a los bolsillos de los autónomos de manera más ágil de la que lo haría este ayuntamiento. El Estado, les recuerdo, 0 euros a los ayuntamientos, al revés que en otros países. Alemania, 30.000 millones destinados a ayuntamientos. Francia, 27.000 millones. Italia, 16.000 millones. España, 0 euros. Parece Eurovisión. El Grupo Municipal Popular considera muy preocupante que el Ayuntamiento coruñés disponga solo de poco más de 3 millones de euros de remanente para incorporar a estas cuentas de este año, que nos acaban de informar hace unos días, echando la culpa al COVID y a los ciudadanos que no pagan los impuestos, algo que es totalmente incierto. Nuestro grupo no va a renunciar a un Presco.
Hay soluciones y las pondremos encima de la mesa, como hacemos siempre. Es muy urgente, 8 de abril, no sé a qué estamos esperando, y vamos a llegar a acuerdos. La mala gestión de la alcaldesa y de su gobierno es la culpable de que estemos en esta situación. Haber prorrogado el presupuesto, un presupuesto no adaptado a la pandemia, está claro que no fue una decisión acertada. Bueno, como ya estoy fuera de tiempo, nada más. Gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Faraldo, o seu turno. Grazas. Bueno, certo é que neste tema non só non andamos a velocidade que cabería pedir, exixir, solicitar, sino que chegamos tarde, moi tarde. E mentras, aí nas rúas, aínda sendo primavera, segue a facer frío para moitos pequenos e pequenas autónomas que esperan, como a auga de maio, nunca mellor dito, a prometida e comprometida segunda parte do Plan de Rescate Económico e Social. Nos adelantamos unhas pequeñas liñas das nosas propostas con respecto ao Presco. A ampla difusión, con campañas de divulgación para que o plan de rescate chegue onde máis se precisa e se use por quen máis o necesita, facendo deste xeito unha dobre función de rescate que creemos, adoleceu o primeiro. Alternativas que favorezan a brecha digital, valorar a posibilidade de implantar unha tarxeta ou bonos físicos. O adianto das axudas, mecanismos para que o pronto pagamento, que no caso de que finalmente non correspondesen as cuantías asignadas, podan ser compensadas como tributos municipais con flexibilidade. Simplificación da burocracia, punto de especial relevancia, sobre todo para os pequenos negocios. No eido da cultura, as axudas poden ir máis alá dos bonos, con compromiso municipal para a organización de actos que potencien e apoien o sector. De seguir a limitación de aforos, pode ser aproveitada incluso precisamente para a repetición da programación. Incluir medidas concretas para o sector das perruquerías, moi castigadas pola pandemia e declaradas polo Estado servicios esenciais. E convocar aos diferentes representantes dos sectores, hostelería, pequeno comercio, cultura e perruquerías, a fin de ir modulando as necesidades actuais e que teñan reflexo no novo plan de rescate. Estas medidas e outras son a elevar e valorar na comisión cando se convoque, claro, si se convoca, claro. Por iso, adianto xa o noso voto favorable á moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Sobre este mesmo asunto, registramos unha pregunta que se debatirá dentro de pouco. Por ese motivo, prefiro reservar algúns argumentos para o debate da mesma. Como é evidente, non compartimos algúns argumentos do Partido Popular que figuran na exposición de motivos. En primeiro lugar, non compartimos a súa louvanza ao labor da Xunta de Galiza, porque as axudas da Xunta, aparte de ser insuficientes, chegaron tarde, mal e arrastro, até o punto de que concellos, como o Concello da Coruña tamén, tiveron que suplir a inacción da Xunta. Iso, pese a que a Xunta de Galiza é quen ten as competencias, iso, pese a que a Xunta é a Administración que decretou peches ou restriccións parciais de apertura de negocios porque detenta tamén a autoridade sanitaria, iso, pese a que a Xunta recibiu centos de millóns de euros con cargo aos fondos REAT para a súa distribución en axudas directas, e pese a que a Xunta administra un orzamento que prácticamente cuadruplica a suma dos orzamentos das administracións locais en Galiza. Tampouco compartimos o autobombo que fai o Grupo Popular o presumir de ser o primeiro en presentar propostas. O BNG ten preparadas as súas dende hai bastante tempo. O que acontece é que fomos respeitosos cos pasos que acordamos na Comisión de Seguimento do Presco. Acordamos que primeiro o Goberno entregase aos grupos un borrador, proporcionase tamén os datos dos remanentes disponíveis, unha información detallada sobre o estado de execución do Presco 2020 e outras informacións. E unha vez que os grupos recibíramos esas informacións, faríamos as nosas aportacións. Foi por esa razón que agardamos a facer públicas as nosas propostas até que, para a nosa sorpresa, cando os grupos municipais seguíamos agardando pola información que o Goberno municipal acordara proporcionar, limos unha entrevista na que a alcaldesa corresponsabilizaba os grupos do retraso na elaboración do Presco por non presentar as súas propostas. Non nos parece serio
O retraso ten un único responsável, que é o Goberno municipal, e non nos parece presentável o retraso. As consecuencias sociais e económicas da pandemia estamos vivíndoas agora en toda a súa crueza, e o plan é necesario xa. Pero, ademais, preocúpanos moito o discurso que está emitindo o Goberno municipal. Creo que non é necesario recurrir á traducción simultánea para entender que o que nos está dicindo é que non hai cartos, que o Goberno municipal xa o fixo o que tiña que facer e agora toca a outras administracións, e que este ano, en vez de fresco, teremos, como moito, fresquito. E non estamos de acordo. Hai alternativas para dotar o novo plan, como exporemos no debate da pregunta, e aínda que o plan complemente o doutras administracións, a loita contra a crise provocada pola pandemia ten que seguir sendo unha prioridade na política municipal. Por estas razóns, pese a esas discrepancias con algúns aspectos da exposición de motivos desta moción, imos votar a favor da parte resolutiva da mesma, que é o que se somete a votación. Gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. Señor Villoslada, diría yo cun bolero, pero non teño o talento do señor Rodríguez, así que vou facer o meu estilo. Eu non sei en que cidade é vostede concelleiro de urbanismo, pero na Coruña os alugueres medraron un 5,5% no último ano e un 24,4% nos últimos 5. Son datos oficiais do Observatorio da Vivenda, do Instituto Galego de Vivenda e Solo. O argumento contra a regulación dos alugueres de que a estrutura da propiedade da vivenda en España é A, B, C e D, ese tópico que se repite como se as xeracións non pasasen e o gap entre as xeracións, especialmente dende a gran recesión de 2008, non existise, hai que contrastalo, porque esa estrutura de propiedade vai mudando, evidentemente. Entre outras moitísimas cousas, porque os que teñen hoxe 20 anos non teñen a capacidade de acceder á propiedade de vivenda que tiñan os seus pais ou os seus avós. Se un se pasea polo catastro, verá que das vivendas que se inscriben na cidade da Coruña, das vivendas novas que se inscriben, 8 de cada 10 están en mans de persoas xurídicas, non persoas físicas, con máis de 5 inmobles. Podemos seguir repetindo que a vivenda está en mans de xente humilde que ten unha vivenda ou dúas vivendas ou como moito 3, pero iso non é de todo certo. O cal non quere decir que sexa mentira, sino que hai que matizalo e que a forza de usalo como argumento disuasorio para abordar medidas ambiciosas e a altura do verdadeiro problema de acceso á vivenda que hai, acaban por volverse, digamos, algo fraudulentas. Con respecto á bolsa de alugueiro social, isto sí que dá rabia ter que aclaralo. Váyanse a facendo. Votaremos en contra de cada chapuza que vexamos na súa xestión. O cal non quere decir que esteamos en contra dunha política determinada. Entre outras cousas, as bases desa política quedaronlle feitas, pero non imos aprobar calquera trangallada que fagan no Consello de Musa. Indo xa coa moción do Partido Popular. Claro, non lles vou comprar efectivamente o paseo pola política da Xunta de Galicia, como decía o señor Jorquera. Neso non imos estar de acordo, aí non nos van a topar. No resto sí, porque efectivamente estamos a 8 de abril, e isto xa empeza a ser unha especie de refrán ou de tradición neste pleno, recordarlle ao Goberno municipal que día do ano é, estamos a 8 de abril, seguimos en orzamentos, seguimos sen presco, seguimos en a segunda parte dos convenios, que é a primeira vez que os convenios aquí se fan por fases, seguimos en a fase final dos convenios, logo imos aos medios alegremente a decir que as capacidades do Concello para combater os enfogarismos están esgotadas, pero acto seguido rexeitamos ampliar os convenios coas entidades que aplican políticas serias e eficaces contra o enfogarismo. Seguimos sen coñecer a liquidación de 2020, seguimos sen pagar e sen acabar de resolver as solicitudes das axudas do presco de 2020. 10 meses despois. Pero aquí non pasa nada, porque, como dixen na miña primeira intervención, que urxencias vai haber se estamos nunha situación social e de estabilidade? Pois non.
A nosa impaciencia se dispara cada vez que nos levantamos pola mañá e vemos, como nos últimos datos do IGE, que 5 de cada 10 fogares teñen dificultades para chegar a fin de mes. Espabilen, por favor. Moitas grazas. Señor Laje, o seu turno. Grazas, señora alcaldesa. Sí. Señora Gallego, vostedes formulan unha moción que ten 2 puntos. O primeiro punto é convocar con urxencia a Comisión Municipal do Presco e o segundo, realizar coa maior axilidade todos os trámites administrativos para que poida ver a luz un novo plan de rescate. O primeiro que solicitan xa foi realizado o pasado martes. Non sei se fala moito ou pouco co señor Rodríguez, que hoxe veu moi retranqueiro, o cal sempre ha de agradecer que haxa bo humor, pero en calquera caso a comisión do denominado Presco foi convocada xa. Por lo tanto, en fin, cando vostedes deciden utilizar un dos 3 disparos que teñen en términos bélicos de moción para pedir algo que xa está feito, pois deixa ben as claras un pouquiño onde están, que é o que fan. A mí pareceme ben que sigan así. Eu animos a que sigan así. Evidentemente, todas as propostas que se teñen achegado creo que son construtivas, unhas se poderán levar adiante e outras non. Lóxicamente, creo que todos poremos da nosa parte e, efectivamente, claro que as condicións cambiaron. Non é difícil intuir que cando a Comunidade Autónoma de Galicia recibe 1.500 millóns de euros máis vía orzamentos. Non sei por que dice que non a señora Gallego. A Xunta de Galicia non ten 1.500 millóns extraordinarios máis este ano en orzamentos. Sí, os concellos que eu saiba, sacando as axudas que ten dado a Diputación Provincial da Coruña, non temos recibido ningunha outra axuda fora desa para combatir a pandemia. Polo tanto, señora Gallego, os puntos que vostede pon sobre a mesa son non só votables, sino que xa están executados. Podemos coincidir? Absolutamente. Bueno, non vou entrar na pobreza de argumentos que se teñan utilizado. Evidentemente, non hai variñas máxicas. Solo decirlle que a única aportación adicional que recibeu este Concello foi de 1,2 millóns de euros da Diputación Provincial da Coruña, precisamente para ese Presco, e dicirlle que me alegro moito que a Xunta de Galicia empezara a espabilar un ano despois de que este Concello e o Pleno deste Concello decidira aprobar un plan de rescate. Agora, pódese falar de moitas cousas, o que non se pode obviar cal é a realidade económica. A vostedes non sei por que lles molesta que se digan as verdades. Os bonos Presco, que vostedes criticaron en algún momento, que foran digitais, copiaos a Xunta de Galicia, eso sí, un ano despois, pero o que fai é copiar directamente, só teñen que coller o Diario Oficial de Galicia para ver que o mellor non foi tan mala idea. E a nos parece ben, igual que nos parece ben, non nos parece mal, sino que nos parece moi ben que o Goberno galego empece a tomar algunhas decisións. Pero non pode ser, por exemplo, que o presidente da Xunta decida pechar o ocio noturno e nos pida a nós, Concello, que sexamos os que manteñamos o sector. Terá que poñer sobre a mesa axudas. E con eso, como con todo, recórdolle que o Concello, o señor alcalde xa decideu non cobrar as terrazas e, polo tanto, non ter esos ingresos. Unha parte do ano, durante os peches, non cobrar a autónomos, a pequenos comerciantes, a hosteleros, recibos da auga e do lixo ao 50%. Que este Concello foi o primeiro en tomar decisións para apoiar aos autónomos e as pequenas e medianas empresas desta cidade. Por lo tanto, leccións poucas. Eso sí, agradecemento porque os grupos da oposición fan propostas, sen dúbida ninguna. Agora temos que sentarnos e sacalo adiante. E iso, ao final, é o relevante. O resto, e remato, me imagino que teñen que cumprir un papel. Eu xa lles digo que estou moi satisfeito do camiño que levan. Anímovos a que sigan
na mesma dirección. Desde logo, eu non nos vou a despistar. Creo que deben de continuar o camiño que levan, que van moi ben. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación. A votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Neste punto, rematadas as mocións, me gustaría pedirlles que, por favor, os debates e as intervencións que se fagan nas mocións se atinxan ao asunto do que se está a falar. Por dúas cuestións. A primeira, básica, por educación e respeto aos propoñentes das mocións que as traen para falar dese tema, con independencia de que de xeito laxo se poida permitir que os 10 ou 15 primeiros segundos se poida facer algunha referencia ou mesmo saludar a quen estea na tribuna ou calquera outro tipo de mensaxe. As mocións e os turnos que teñen son para debatir a cuestión que se está tratando, non para contestar mocións xa debatidas nas que xa consumiron turno. Entón, reitero, por unha cuestión de ordenar o debate, porque hai que ceñirse o tema que se está a tratar, pero, sobre todo, por respeto aos grupos e aos propoñentes das mocións. Parece mentira que despois de 20 meses teñamos que estar recordando isto. Pasamos ás preguntas, turno do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Si, os conselleiros do Goberno poden intercambiar os escaños para esta parte do pleno. Perdón, señor Jorquera, solicitan unha parada breve de 10 minutos para ventilar o salón. Si lles parece, retomamos en 10 minutos.
se lle ocurriu a ninguén, as está facendo a nosa alcaldesa. Gracias, señor concelleiro. Comezando pola última, ou unha das últimas, o BNG congratúlase de que a alcaldesa dese o paso de facer fronte común coa alcaldesa de Avilés. Pero teño que decirlle que non abonda. Para demandar ao Goberno central e aos gobernos autonómicos medidas para garantir o emprego e exixir a convocatoria de seguimento da venta das antigas plantas de Alcoa, non era preciso viaxar a Avilés. Xa en maio de 2020, este pleno aprobou unha moción na que se instaba, ante as dúbidas da operación de revenda da antiga Alcoa ao Grupo Riesgo, a que se investigase esa venda, non se avalase ninguna operación que non asegurase o mantemento do emprego e se estudasen cantas alternativas fosen necesarias para asegurar a pervivencia dun sector industrial estratégico, incluída a súa incorporación ao sector público. Fíxose algo alén de dar traslado formal deste acordo plenario a outras institucións? Porque en xaneiro de 2021 o Pleno volveu pronunciarse nos mesmos termos, incluída a petición de que se investigase a praxe da compañía. Entrevistouse a alcaldesa coa ministra ou o conselleiro de Industria. O pasado mes de marzo, o Pleno tamén instou ao Goberno municipal a realizar cantas xestións fosen necesarias para demandar a continuidade do Centro de Operación de Redes de Naturgy na Coruña. Que accións emprendeu o Goberno local para evitar este traslado? Pero podíamos seguir, porque ao longo do mandato aprobamos distintos pronunciamentos ante a ameaza de peche ou de deslocalización de distintas empresas, ou sobre a Ría do Burgo, porque da mesma tamén dependen moitos empregos presentes e futuros. E os mariscadores aínda están agardando o compromiso do pago de compensacións mentres duren os traballos de rexeneración da ría. Que fixo o Goberno local? E continuando coas preguntas, cando se vai constituir o Consello Económico e Social? Que plans ten o Goberno municipal para impulsar un plan de desenvolvemento e reindustrialización da comarca da Coruña? Porque hoxe mesmo coñecíamos, por exemplo, que Repsol presenta un ERTE que afecta a 212 traballadores, un tercio da súa plantilla. Señor concelleiro, sei que as cuestións que estamos suscitando sobardan as competencias do Concello. Pero a Coruña está vivindo un proceso de desindustrialización moi preocupante e a crise da COVID non fixo senón agravar os problemas debido á súa excesiva dependencia do sector servizos. Por iso o Concello non pode ser un espectador pasivo mentres non para de destruirse emprego. Ten que ter unha actitude proactiva, mediar ante as ameazas de peche ou deslocalización, ter interlocución coa Xunta e o Goberno central e exixir que exerzan as súas competencias e as ferramentas de presión que teñen na súa man. E ten que ter liderado, ter claro o modelo, o proxecto de futuro que se quere para a Coruña e a súa comarca, tamén o económico, e actuar como aglutinante e indutor, mobilizando as enerxías que ten esta cidade para avanzar cara a ese horizonte. Moitas gracias. Gracias, señor Jorquera. Con vostede é fácil coincidir, aínda que non estemos de acordo en todo, pero é certo que esta pregunta sirve para que vostede exprese e conte, incluso que o faga vostede, como a nosa alcaldesa estivo a pasada semana en Avilés. Estivo a semana pasada en Avilés facendo un fronte común con outra alcaldesa socialista. Para que? Pois para manter o tecido industrial que supón a antigua Alcoa no papel e na representación que lle corresponde. Señor Jorquera, a implicación da nosa alcaldesa é absoluta e o liderazgo creo que está quedando bastante claro cando estamos chegando á metade do mandato e despois de ver paralizados a maior parte dos proxectos que leva esperando esta cidade que se desbloqueen nos últimos 10 anos. Non será casualidade de que se desbloqueen agora, non será pola famosa paloma da paz, a pombiña da paz, non é por eso. É porque hai alguén que lidera este Concello. Chámase Inés Rei, a uns lle pode gustar máis e a outros menos. Evidentemente, no Concello se rexeitou unánimemente o traslado a Madrid dos servicios que na actualidade presta Naturgy na Coruña. Sen dúbida ninguna coincidimos niso. Coincidimos neso, pero tamén coincidimos en que o Concello non ten a capacidade para nacionalizar Alcoa, nin facerse con Naturgy. O que ten que facer este Concello é recabar o apoio unánime, facer a interlocución que está facendo a nosa alcaldesa co Goberno de España e co Goberno de Galicia, sen dúbida ninguna. Pero
Señor Jorquera, a quen lle corresponde? A política industrial correspondelle tamén? O sea, facemos un presco, facemos tamén unha política industrial dentro do Concello? A ver se ao final vai a ser verdade que habría que facer aquí a política autonómica, porque vostede foi o que dixo que se estaba a falar de competencias que sobardaban. Claro, non, sobarda todo. Todo o que vostede falou, o sobarda. Entre outras cousas, porque hai que mirar para quen ten a competencia. Recorda os que ian a traer a Pemex ao porto exterior? Eu non sei se se acorda dos que iban a traer Pemex ao porto exterior. E Billín 3 é a langosteira. Recordo. Ni están, ni se le esperan. O que está, non só se lle espera, sino que está actuando é a nosa alcaldesa. Está actuando en todos os frentes, en todas as direccións. Agora, non lle pidamos que se saque e nacionalice empresas ou a que tome decisión sobre empresas privadas. Creo que está actuando pegada aos dereitos dos traballadores, pegada á actividade industrial e sendo moi consciente de cal é a realidade que estamos vivindo, que o compartimos con vostede. E, bueno, eu sei que vostede, evidentemente, o mellor non é o mellor expoñente desa facción nacionalista que, desde logo, prefire que as grandes empresas se vayan fora de Galicia. Nos preferimos que se queden, outros prefiren que se marche. Que coincidirá comigo que o que temos é que traballar todos na mesma dirección. Vostede puxo o dedo na llaga, pero nós o que estamos a facer é traballar, e traballar denodadamente sabendo que é unha situación moi complicada, señor Jorquera, moi complicada. Ata de agora, incluso cando vostedes gobernaron, nunca vin, se me pode poñer algún exemplo de cando o BNG evitou algún traslado de algunha empresa, sería bo sabelo, tamén para saber se os que predican algunha vez foron capaces de dar trigo. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Laje. Segunda pregunta. Ben, cando queira o Goberno municipal pasar a ser quen formula as preguntas e responde a oposición, o BNG non ten ningún problema. En calquera caso, aclaro yo, señor concelleiro, que non hai ningunha facción do nacionalismo que quere expulsar empresas de Galiza. Outra cosa é discutir o rol que teñen que xogar esas empresas. E non foi, digo para a súa tranquilidade, precisamente o BNG quen defendeu facer de Coruña unha cidade-estado. Outra cousa é que consideremos que o Goberno municipal ten que ter liderado. Ben, pero entrando en materia, porque agora toca a segunda pregunta. Cando queira lle respondo se se altera a orden do día a pregunta formulada polo señor concelleiro. Que plans ten previsto impulsar o Goberno municipal para dar resposta en 2021 á crise social e económica provocada pola COVID-19? Sí, señor Jorquera, actuar con todos os medios que sexa posible como se ten feito no ano 2020. Señor concelleiro, non teño tempo aquí para exhibir os titulares, pero comento algúns. As colas da fame son un 220% máis longas, as entidades benéficas triplicaron en algúns casos o número de usuarios, a crise do comercio e a hostelaría deixa xa 1.150 locais baleiros na Coruña. Nas últimas semanas almorzamos con estes e outros titulares semellantes, porque todos sabíamos que sería precisamente en 2021 cando padeceríamos en maior medida as consecuencias da crise provocada pola COVID. E con esta situación é de recibo que esteamos a 8 de abril e aínda non se iniciase a elaboración do novo presco. Porque o retraso, como xa dixemos antes, só é imputável ao Goberno municipal por non ter cumplido cos seus deberes. Segue pensando que foi boa idea prorrogar os orzamentos, porque agora intentan convencernos de que o Concello apenas ten marxe de maniobra, pero até hai pouco decían todo o contrario. Este orzamento comezou con 260 millóns de euros, pero hoxe é de 318 con 58 millóns incorporados ao orzamento inicial. É dicir, temos un orzamento en 2020 que está pensado para poder executar durante 2 anos, porque cando hai que 60 millóns de euros adicionais ao orzamento que temos aprobado e acordamos, temos moita tarefa. Isto foi o que nos respondeu vostede textualmente cando interpelamos sobre esta cuestión. E agora sei que apenas hai marxe para un novo presco. Miren, non gostamos da demagoxia, porque a demagoxia é propoñer impostos cero e logo poñer o berro no ceo polo devalo dos ingresos. Pero hai alternativas. Suscribir un crédito, o Concello ten marxe para endebedarse e a prioridade agora non é a austeridade, a prioridade é dar respostas ás exixencias da nova situación.
ser máis proactivos ante a Xunta e o Goberno central, hai alcaldes que uniron as súas voces para demandar un fondo de reconstrucción local, non ouvimos, en cambio, a voz da nosa alcaldesa, os concellos están asumindo competencias impropias, foron o primeiro dique de contención frente ás consecuencias da pandemia, cubrindo as ausencias de outras administracións, urxe máis que nunca que se corrixe o seu déficit crónico de financiamento. Hai alcaldes que tamén demandan unha maior participación dos concellos na xestión dos fondos europeos, tampouco ouvimos a voz da nosa alcaldesa, e pregúntolle, abonda con enviar ao Ministerio do señor Ábalos 3 manifestacións de interese sobre os accesos a intermodal e para que se monitorice o tráfico e a calidade do ar. O Concello non é capaz de impulsar máis proxectos para acollerse aos fondos Next Generation. Como vimos de debatir, anunciouse agora que tamén se está contemplando a posibilidade de incorporar nos TIAN, pero cos prazos que se están manexando, dubidemos que o Concello poida incorporarse a ese tren. Por iso remato como rematei as últimas veces. Póñanse as pilas, alcalinas ou de litio, pero poñan as pilas xa, porque a Coruña non pode agardar máis. Moitas gracias. Gracias, señor Jorquera. Creo que habrá algúns datos que fagan que vexa a botella medio chea, non medio vacía. Evidentemente, é fácil coincidir cunha boa parte das cuestións que vostede ten relacionado. Os mecanismos coñecémolos todos e veremos que marxe hai. O que é indudable é que este Concello cambiou o paso, señor Jorquera. Mire, este Concello paga hoxe aos seus provedores nunha media de 21,08 días. Non sei se recorda que fai non moito esa cifra chegaba case ao triple. Este goberno doblou o volumen de obra pública con respecto ao mandato anterior, realizando 234 actuacións en todos os barrios da cidade en 20 meses. Sae a unha media de casi 750.000 euros ao mes. Este goberno, señor Jorquera, subiu o investimento social ata o seu máximo histórico, chegando aos 34,5 millóns de euros durante o pasado exercicio. Este goberno ven de subir a aportación ás entidades sociais 650.000 euros máis que o ano anterior. Este goberno, señor Jorquera, puxo por primeira vez en marcha un plan que, desde logo, dou resposta cando ninguén estaba dando resposta. Pero vostede coincidirá comigo en que, cando o Estado anuncia un plan de 7.000 millóns, a Xunta de Galicia recibe 1.500 de forma extraordinaria para axudarlle a empresas e a autónomos, non será o Concello da Coruña o que terá que sustituir a Xunta de Galicia e o Estado, salvo que vostede, que non acostuma a caer na demagoxia, fora demagóxico, que non o é. E como vostede sabe que hai que manter un equilibrio, eu o que o invito é a ese punto de encontro onde temos que ser capaces de evitar duplicidades, de poñer en marcha un plan e, desde logo, de xestionar os recursos que temos. Quédese con unha idea. Se o remanente en caixa disponible dos 2 últimos anos, se o sumamos, ese remanente, o Concello deixou sin gastar ou asignar 2 millóns de euros. Sabe canto se deixou de gastar no pasado mandato? Máis de 50 millóns de euros. Que quero dicirlle con isto? Que os recursos son os que temos. Negar a caída das expectativas na recaudación, como xa dixen que iba a pasar no mes de outubro do ano anterior, é negar unha evidencia e unha realidade. Temos instrumentos, utilicémolos. Pero non fagamos demagoxia, porque facendo demagoxia non imos a ningún lado. A realidade económica está aí, cunha situación de pandemia que nos afectou a todos, tamén ao que tuvera cada un previsto na súa cabeciña. Se non somos capaces de entender o que está sucedendo, eu creo que as solucións non serán as axeitadas. Temos que seguir axudando a autónomos, a pequenas empresas, aos sectores que máis están castigados pola crise. Pero tamén temos que ter en conta, e non debemos de esquecer, que temos un cometido fundamental, que é atender as nosas competencias como Concello. E, señor Jorquera, creo que a señora Rei se lle pode facer seguramente calquera crítica. Liderazgo, creo que hoxe, se hai algo claro, é que esta cidade, por primeira vez en moito tempo, ten liderazgo. Liderazgo para sentarse cun presidente da Xunta e para sentarse cun ministro de Fomento, para desbloquear actuacións e infraestructuras que levaban máis de 17 anos sendo, pois eso, expectativas frustradas,
moitos análisis, moitas reflexións no papel prensa, feitos, deixo-llo para vostede que o analice. A realidade é que hoxe temos alguén que nos lidere. Espero que o entendan e acompasen ese liderazgo porque a cidade a construímos entre todos. Moitas grazas. Última pregunta do BNG, señora Beira. Sí, cal é a previsión do Goberno local para o reforzo dos servizos sociais municipais, así como das axudas e mecanismos de inclusión social municipais de cara a afrontar as consecuencias da crise provocada pola COVID-19 deste ano e nos vindeiros? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues el Gobierno municipal es perfectamente consciente de las consecuencias económicas que la pandemia ha tenido, pues seguramente en los colectivos más vulnerables de la sociedad y también aquellos que no habían acudido hasta la fecha a los servicios sociales. Y, desde luego, se está poniendo todo el esfuerzo por parte de este Gobierno en un refuerzo de la concejalía desde todos los niveles. Sí, pois desde o BNG o que queremos obter, se é posible, desta pregunta oral é algo de concreción do que ten previsto o Goberno municipal en canto ao reforzo dos servizos sociais municipais. En primeiro lugar, en canto a persoal, porque o día xusto que registramos esta pregunta oral saía vostede, señora Neira, en prensa, falando de que aumentaban os perfis de persoas que acoden por primeira vez aos servizos sociais municipais e destacaban que as intervencións do Servizo de Atención Inmediata medraran un 220% no primeiro trimestre do ano, que se di pronto. Pero que, ademais de que o diga vostede, tamén a situación social podémola ver e a situación económica e o empeoramento das condicións de vida das coruñesas e dos coruñeses, podémola ver tamén a través do Instituto Galego de Estatística, que acaba de sacar unha foto da situación económica do país na que di que o 58% das galegas e os galegos teñen graves problemas para chegar a fin de mes e que iso aumentou un 10% no último ano, a respecto do mesmo trimestre do ano pasado. Por lo tanto, hai un empeoramento obxectivo das condicións de vida, hai un aumento da pobreza e, polo tanto, faise necesario que os servizos sociais municipais sexan reforzados. En atención, como digo, en reforzo de persoal, que é fundamental, e eu creo que este Goberno debía de priorizar por enriba de calquera outra contratación, a contratación de persoal en servizos sociais, porque por moito que haxa músculo por parte do Concello, como dicía a señora Neira, ese día en prensa, o certo é que non se pode estirar máis o músculo, ou polo menos nos o vemos así. Porque entón seguiremos facendo, pois, con todo o respeto do mundo, moi pouca intervención social, que é o que realmente se precisa. E estaremos facendo moito máis traballo burocrático ou moito menos traballo social do que quereríamos. E que, ademais, hai que reforzar os servizos sociais municipais, porque por moito que existan entidades fora do Concello que fagan un labor encomiável, o certo é que iso non pode substituir os servizos sociais públicos. Pero é que tamén queremos algo de concreción, señora Neira, a respecto de si se van a aumentar as axudas municipais para atender estes casos de emerxencia, si se van a aumentar os fondos para a renda social municipal, si a Concellería ten pensado, de alguma maneira, modificar as ordenanzas que regulan estas dúas axudas e outras que se poidan implementar para chegar a canta máis xente mellor. Nos creemos que fai falta unha análise de cal é a situación social, xa o dixemos nalgún pleno anterior a través dese plan de inclusión social, pero tamén queremos saber se para este ano e para o que ven o Goberno local ten algunha idea de como quere afrontar as problemáticas sociais que xa estamos detectando na cidade e que están aumentando os casos de pobreza na cidade. Nada máis. Bien, bueno, pues voy a tratar de concretar y de no eludir ninguna de las preguntas que usted efectúa y además coincido en el análisis que hace, básicamente porque efectivamente usted parafrasea lo que yo digo en los medios de comunicación y es así. Evidentemente hay un aumento respecto al trimestre del año pasado, el primer trimestre del año 2020, todavía no estábamos en pandemia, de un 220% en las atenciones que se prestan desde el Servicio de Atención Inmediata, lo cual, bueno,
pues evidentemente nos da un pulso de lo que es la realidad. La realidad no solamente es que la pobreza que ya existía sigue existiendo, sino que situaciones que podían estar, bueno, pues en las clases medias bajas o las clases trabajadores con trabajos más precarizados, en este momento acuden por primera vez a los servicios sociales, con lo que ello conlleva en muchas ocasiones para personas que no están acostumbradas a tocar las puertas de la Administración para pedir ayuda, lo cual es, bueno, pues es grave y, desde luego, merece una respuesta inmediata por parte de los servicios sociales. Respecto a lo que usted comentaba del refuerzo de personal, la Concejalía de Servicios Sociales está reforzada en personal. La Concejalía de Personal responde a todas las demandas que nosotros efectuamos desde Servicios Sociales y seguramente nos quedaremos cortos porque siempre se necesita más. Pero no solamente se trata de que esas 42 personas que se incorporaron a los servicios sociales, 42 perfiles de distinta índole que trabajan a mayores de lo que había en los servicios sociales, hagan su trabajo, que es evidente, sino en muchas ocasiones de optimizar, de organizar y de estructurar un servicio. Al final, lo óptimo es enemigo de lo bueno y uno tiene que trabajar, lógicamente, con los recursos de los que dispone, tratando de inyectar no solamente recursos de personal, también recursos económicos y, en muchas ocasiones, adaptarnos a lo que es la realidad de la crisis y dar respuesta. Pero permítame que yo le diga los tres aspectos en los que nosotros nos centramos. Lógicamente, el refuerzo de los recursos económicos, el presupuesto de este ayuntamiento, de este Gobierno municipal destinado a materia social, en el programa 231, que es el de servicios sociales, por lo tanto, no hago la trampa de incluir otros servicios con los que cuenta el área de bienestar, es el más alto de Galicia, el más alto de toda Galicia, siendo un 25% más alto que, por ejemplo, la ciudad de Vigo, que es el segundo más alto, ¿no? La aprobación del anexo de subvenciones, que supuso un incremento, además de las subvenciones nominativas y de ese trabajo de colaboración que se tiene que efectuar con las entidades sociales. Que eso no significa que los servicios sociales municipales no hagan su trabajo, sino que en muchas ocasiones se requiere de las entidades para llegar a donde la Administración no puede llegar por razones que, lógicamente, conocemos todos, ¿no? Y, además, de otro tipo de medidas que no se dirigen exclusivamente a la pobreza extrema o a la situación de vulnerabilidad cronificada, sino que se trata de ayudas que se tienen que prestar a esa parte de la población que es mayoritaria y que también lo requiere. Por ejemplo, las becas comedor, que por primera vez en una convocatoria de este tipo, lógicamente porque es la primera que surge, tratamos de adaptarnos a las situaciones económicas derivadas del COVID. He de decir que hemos repasado pues, muchas convocatorias de las que hay a lo largo y ancho del país y que hemos pues, tratado de dar respuesta con esos factores de corrección para tratar de adaptarnos a todas las situaciones, incluidas pues, esa puntuación máxima que hasta el momento no se daba en perfiles que puedan estar en este momento percibiendo un subsidio por desempleo o el ingreso mínimo vital. Por lo tanto, tratamos de adaptarnos a la realidad que viene. Y en el SAI, para volver al inicio de mi intervención, en el SAI se ha no solamente reestructurado con esa cita previa que sí funciona, a pesar de lo que se pueda decir en muchas ocasiones, sino que se ha puesto un punto más a mayores. Hay una agenda más a mayores. Hay un nuevo equipo de atención social, como es el equipo de Novo Boandanza, que descongestiona un EAS tan importante como es el EAS de Mayos y otro como es el de Labañou, porque conocemos todos que es la zona más afectada pues por las situaciones de vulnerabilidad social y económica y, por lo tanto, se trata de dar respuesta a todo ello. Además de colectivos como los mayores, con esos convenios que se han renovado con las entidades como puede ser Renacer, Cáritas o Cruz Roja de acompañamiento de mayores en soledad y tantos otros. Todos los recursos de los que disponemos son pocos, pero se trata de optimizar pues los recursos de los que disponemos y, desde luego, de que el compromiso de este Gobierno municipal con esa parte de la sociedad que en este momento lo está pasando pues claramente mal, desde luego es clara. Y sí, el Ayuntamiento de momento y este Gobierno tienen músculo suficiente para seguir dando respuesta. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Rematan aquí as preguntas de resposta oral do BNG. Turno para Marea Atlántica. Señor Lema. Veciñas, cando pensa o Goberno instalar o mercado provisional de Monte Alto? Gracias, señora alcaldesa. Una vez esté adjudicada la obra de reforma del mercado, se procederá con la instalación del mercado provisional para trasladar a todos los vendedores. Moitas grazas. Ben, o fío dos debates que houve hoxe, veo a memoria un famoso conte de Borges que se chama
a muralla e os libros, no que evoca a biografía dun emperador chinés que mandou queimar todos os libros anteriores a súa chegada ao poder. Eu creo que este conto de Borges expresa moi ben, ilustra moi ben, unha secreta vontade que temos todos os que pasamos polo goberno, que somos os que fixemos todos, antes de nós non houbo nada. Creo que toda clase política comparte máis ou menos esta vocación, pero certamente este goberno da Coruña, este goberno do PSOE coruñés, exacerba esta vocación. Parece que antes do PSOE a nada, houve aí 8 anos perdidos, pero que se enlaza unha etapa coa outra. Por facer referencia a algunhas cuestións que se comentaron antes, decían 20 millóns de euros, 230 obras. A min gustaríame saber, está aquí, ainda que non pode responder, non é elegante preguntarlle ao asesor de urbanismo, cantas desas obras son proxectos que xa estaban herdados ou precociñados, un 60%, un 70%, un 90%, está incluído o viaduto da Roda de Nelle nese cómputo, está incluída o mercado de dormideiras nese cómputo, cantas obras en realidade son obras que estaban precociñadas, había que metelas no microondas, darlle un tempo determinado e listas para comer. Evidentemente, eu creo que tamén forma parte do indecoro da clase política non recoñecer este tipo de cuestións, ou que un herda e que está, digamos, de alguma maneira xa forma parte máis ben dos valores de que non antecedeu que dos seus propios, pero que un se apropia deles. De todas maneiras, a mí, ás veces, é que me asombra realmente a absoluta, e creo que hai unha diferencia tamén, entendo, de cultura política, aí a naturalidade con que se apropian de todo o que lles deixamos case feito, que non foi en absoluto pouco. O mercado de Monte Alto entra desa categoría dos platos precociñados. Está un plato que hai que meter no microondas, 30 segundos, e xa está listo para santar, para comer. Hai un problema, que é que o mercado provisional non está incluído nese proxecto. Hai que facer un mercado provisional. E iso, desde logo, non supón nin a milésima parte do esforzo que facer o proxecto dun mercado novo. Pero aí, o que se nos expresou no anterior pleno, é que isto é unha queixa. O actual goberno da Coruña non só se apropia con toda a naturalidade do mundo daquilo que lle deixamos case feito, preparado para inaugurar, senón que, cando non sucede isto, nos acusa a nós de non deixarllos casi feito. E este é o caso do mercado de Monte Alto. Entón, por favor, 2 anos despois, hai unha lei que impera para toda a clase política que, ao día seguinte de tomar posesión, un é responsable de todos os asuntos da súa área. E o que non é aceptable é que se nos culpe a nós de que falta no orzamento un proxecto ou unha asignación para un mercado provisional. Porque se non existe esa partida no orzamento é porque vostedes non a incluíron. E, ademais, eu digo que probablemente non vayan a topar esa contía para ese mercado. Porque vostedes, señores do Partido Socialista, nunha operación verdadeiramente innovadora, o goberno municipal negouse a ter un orzamento novo. Por suposto, isto está no cerne de todos os descuadres de contas, de todas as operacións, rematando, de todas, digamos, as carambolas que se ven vostedes obrigados a dar, por non facer o máis básico, é que esta corporación lle tendía no seu conxunto a man para facer, que era ter un orzamento inicial no 2021. E agora, creo que me expliquen non só cando pensan facer esa obra, senón con que partida orzamentaria pensa facelo, porque non existe no orzamento prorrogado. E esa é unha responsabilidade, mellor dito, é unha responsabilidade únicamente de quen goberna. Nada máis e moitas grazas. Señor Lema, lo que más nos sorprende es que mientras estaban ustedes en gobierno no se preocuparon de buscar ni de dotar presupuestariamente una ubicación temporal para el mercado durante el periodo que estuviese en fase de reforma y ahora, de repente, parece que sí les importa. Han tenido que pasar a la oposición para darse cuenta de lo necesario que es contemplar un mercado temporal que permita a los comerciantes seguir desarrollando su actividad y a no dejar desabastecido a todo un barrio sin un servicio esencial.
Este Gobierno no deja a nadie atrás y esto nos ha llevado a trabajar en un proyecto que ustedes, aunque no les guste reconocerlo, señores y señoras de Marea Atlántica, dejaron incompleto y en el que no se preveía ninguna otra opción para los placeros y placeras que no fuera irse a su casa durante el tiempo de remodelación del mercado. Algo que para nosotros es inadmisible. La gran diferencia entre la reforma del mercado de Monte Alto y la de todos los demás es la falta de planificación en el proyecto de una ubicación temporal y también la ausencia de presupuesto para dotar y equipar los presupuestos en el nuevo mercado. Asuntos que sí se contemplaron en los de Adormideras, Plaza de Lugo y otros similares. Aunque al proyecto final se llegase mediante un concurso de ideas, eso no es justificación para que dicho proyecto no contemplase un aspecto imprescindible como es la instalación de un mercado temporal durante el periodo de reforma. Este Gobierno ha buscado la mejor alternativa para todos, valorando criterios técnicos, recorriendo todo el barrio, analizando cada posible emplazamiento, consensuando con todos los vendedores, tanto concesionarios como temporales, para encontrar la mejor ubicación que permita a los placeros y placeras continuar su actividad mientras dure la obra de reforma. Quizá esta ausencia de previsión tuviera que ver con la dificultad de poner de acuerdo a todos los colectivos afectados por la obra, que no son solo los vendedores, sino que implica también a la escuela infantil, al supermercado, al parking, a los vecinos. Y es que, señor Lema, es mucho más fácil tuitear que gobernar. Así que puede observar aquí, de primera mano, cómo este Gobierno planifica adecuadamente y por eso no deja a nadie en la calle y trabaja para encontrar soluciones y para que el mercado continúe dando servicio al barrio de Monte Alto, cuestiones que para ustedes parecían baladíes, pero que para nosotros resultan del todo inexcusables. Ahora, gracias a este Gobierno, los placeros y placeras seguirán trabajando de forma ininterrumpida en un mercado provisional y los vecinos y vecinas de Monte Alto seguirán haciendo uso de su mercado. Muchas gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta da Marea Atlántica. Señor Lema. Que medidas está a tomar o Goberno para paliar a preocupante evolución do emprego da nosa cidade? Gracias, señora alcaldesa. Todas las necesarias y las que están al alcance de este Gobierno. Resposta un pouco tautolóxica, pero creo que é necesario empezar por, en contra do que sinalaba antes a alcaldesa, se me permite unha breve excepción, non podo permitir deixar pasar unha mentira. Desde logo, o Goberno da Marea Atlántica nunca tivo ninguna intención de expulsar a ningún comerciante, a ningún placero do seu posto. E digo máis, asegúrolles que a palabra deste Goberno ante calquera dos placeros, dicindo que nós pretendíamos facer eso, ante a nosa, dicíndolles o contrario, asegúrolles que o 99% dos placeros creerían a quen tivo antes a responsabilidade de mercados, porque eso é unha credibilidade que se gaña no día a día. Entón, por favor, non incurra vostede en falsidades ou en intoxicacións, porque non podo tolerarlas. Ben, a cuestión da política de emprego que ocupaba esta pregunta. Os datos da evolución de emprego na Coruña, como vostede sabrá, son realmente malos. Temos 1.000 persoas en situación de desemprego máis que hai un ano. Realmente non podemos achacarlle ao actual goberno municipal a responsabilidade de que o impacto da COVID xenere esta situación de maior desemprego. Pero o que si podemos achacarlle é que, desde logo, non observamos que as políticas de emprego teñan, non digo que teñan protagonismo, digo que teñan tan siquiera importancia. Non me vou referir aquí aos cambios, creo que non é elegante facelo sin as persoas aludidas diante na titularidade da propia Concellaría, pero o que estamos a ver que existe unha xestión que nin tan sequera supera o umbral do continuismo. É dicir, está claro que eu non debo ser que nos acuse a vostedes de continuismo, pero que o que están facendo no mellor dos casos é continuismo se son capaces, porque outras veces nin iso, porque vostedes alardean continuamente do Coruña Suma, esas 234 persoas insertadas laboralmente, un proxecto, por certo, que foi acadado pola Marea Atlántica
a primeiros do 2019, que vostedes están executando agora, e me parece perfecto que o faga, faltaría máis. Pero con iso non abonda. Non abonda con meramente seguir o que lle deixaron feito. Entre outras cousas, porque a situación mudou. Estamos ante unha crise profunda e o goberno local ten que asumir unha actitude de liderado que non está asumindo. Que significa isto? Teñen que vostedes falar cos actores sociais, teñen que vostedes falar cos asentes do mundo do traballo, do mundo da empresa. Teñen que vostedes dotar a Coruña dunha estrategia. Teñen vostedes que intentar crear a idea de un proxecto. Porque se lles digo a verdade, ninguén na Coruña pensa que vostedes teñan un proxecto. Non digo só en emprego, digo en xeral. De feito, se nos poñemos aquí a dotar de copyright a acción deste goberno, é tan continuista que vostedes parecen unha continuación da Marea Atlántica, en certo sentido. Certo que na política de persoal non, pero en moitas outras cuestións sí parecen unha continuidade absoluta da Marea Atlántica, non? Entón, o que lles pido é que traballen en contra do que nos lles deixamos, porque vostedes teñen que actualizar as súas políticas ao contexto actual que non son as mesmas de antes. Vostedes teñen que falar cos actores sociais, teñen que falar coa universidade, cos sindicatos, co mundo da empresa, teñen que elaborar, insisto, un plan municipal de emprego, porque o anterior é do ano 2015 e xa está moi obsoleto. As circunstancias actuais e teñen que dotarlo de recursos e teñen que vostedes ser protagonistas da vida económica da Coruña porque o necesita. Sinalábase antes a situación de anuncio de ERTE na refinería de Repsol. Disculpe, señora alcaldesa, se suman moitas outras situacións de peches continuados. Decía o alcalde Xulio Ferreiro que onde rematan as miñas competencias, comezan as miñas incumbencias. É evidente que non se pode frear o peche dunha empresa, pero sí se pode ter iniciativa para facilitar que outras novas veñan a Coruña. Tiñan vostedes por aí, nalgún caixón, unha oficina de promoción industrial. Que está pasando con esta oficina de promoción industrial? Que está pasando coa cidade das TIC? Non volvemos a ver nada dela. Entón, por favor, xa sei que son vostedes un goberno de número escaso, non se sean vostedes tamén un goberno escaso de vontades. Asuman vostedes o rol de liderado que lles corresponde. E agora sí, remato, e por fin, neste momento crítico, fagan que a Coruña se dote dun proxecto a medio prazo en materia económica. Nada máis e grazas. Gracias. Salía ayer, señor Lema, en un periódico de la ciudad un artículo que decía, leo textualmente, el paro registra la bajada más acusada en los últimos meses en A Coruña. Por lo tanto, algo estaremos haciendo bien. Como ustedes saben, porque ya gobernaron en esta ciudad, aunque no lo parezca, los ayuntamientos no tienen competencias en materia de empleo más que las que se derivan del desarrollo de las políticas activas de empleo que la comunidad autónoma permite desarrollar. Ya va siendo hora que desde la Xunta de Galicia a los ayuntamientos nos tengan en consideración como administraciones que somos y delegue competencias y presupuesto para el desarrollo de estas políticas, porque sí somos competentes en el desarrollo de políticas activas de empleo, como está sobradamente demostrado. La manera de crear empleo en un ayuntamiento, como debería saber, es a través de la capacidad de contratación de obras y servicios, como ha hecho este Gobierno durante la pandemia, manteniendo la contratación de los servicios que prestan al ayuntamiento y aumentando las obras en esta ciudad. Le pondré algunos ejemplos. En los 20 primeros meses de esta legislatura se han iniciado 234 obras con 19 millones de euros de presupuesto. La inversión se ha multiplicado por 2 respecto a ustedes y esto es fomentar empleo. En 2020 la ejecución de las obras en los colegios de escuelas infantiles supuso un 7,2 millones de euros, casi 1 millón más que ustedes, y esto sí es fomentar empleo. Se han mantenido todos los contratos con empresas externas sin hacer ningún tipo de ERTE en los museos científicos, en turismo, en centros cívicos, en deportes, y esto también es fomentar empleo. La OSG mantuvo a todo su personal, se mantuvieron todos los convenios nominativos de este concello. El Gobierno de Inés Rey fue el primer ayuntamiento de Galicia que puso en marcha ayudas a la hostelería, a comercio, cultura, a bienestar social, con 13 millones de euros. Y esto es fomentar empleo. Además, desde el ayuntamiento se solicitan subvenciones al Fondo Social Europeo
Europeo para que finalicen proyectos de promoción de empleo similares al proyecto Suma, del que tanto presumen ustedes en la prensa diciendo que fue creado por el Gobierno anterior. Pero lo que no dicen, mire que son ilusos, es que este ayuntamiento lleva más de 20 años gestionando estos proyectos financiados por el Fondo Social Europeo similares a Coruña Suma. Y esto es gracias al buen funcionamiento de los profesionales que trabajan en el Departamento de Empleo y somos nosotros, el Gobierno de Inés Rey, quien lo está ejecutando y no ustedes. Otras de las acciones que este Gobierno municipal desarrolla para la promoción del empleo son las siguientes. 2021, un nuevo programa de reactivación de empleo de un equipo técnico. Se están solicitando a la Xunta de Galicia, junto con el Ayuntamiento de Culleredo, 2 proyectos de talleres de empleo que darán trabajo a 46 personas. En el 2020 se realizarán 207 talleres grupales de información inicial para la búsqueda de empleo, a lo que asistieron un total de 1.013 personas. En plena pandemia, el Servicio Municipal de Empleo ha ayudado a encontrar trabajo a más de 320 personas. Se hicieron 1.140 horas de formación en diferentes especialidades y algunas de ellas con compromiso de contratación. 120 acciones formativas online. Y esto es un resumen porque se me acaba el tiempo. Por lo tanto, si quieren más detalles, convoquen la comisión correspondiente y les daré todas las demás actuaciones que tenemos, que no son pocas. Gracias. Moitas grazas, señor Lema, señor Celemín. Última pregunta da Marea Atlántica, señor Martínez. Como prevé a alcaldesa abordar en 2021 as necesidades da cidadanía golpeada pola crise da COVID tras privar o Concello da Coruña de orzamentos e deixar pasar un trimestre e pico sen avances no novo Presco? Gracias, señora alcaldesa. Movilizando todos os recursos disponibles, señor Martínez. Creo que nin no noso peor prognóstico esperábamos estar a 8 de abril sen orzamentos, sen convenios completos, sen liquidar, executar, abonar o Presco de 2020, sen novo plan de choque, sen prácticamente a totalidade dos compromisos de investidura orzamentarios de 2020 incumpridos. Insisto, nin no noso peor prognóstico, pero é que en riba levamos semanas lendo unha serie de discursos alarmistas sobre a situación económica do Concello, que ademais de ser completamente retorcidos e con información de moi mala calidade e tendenciosa, é que ademais se dá outra circunstancia que é ainda máis preocupante e é que parece que non teñen nada que ver con vostedes. Parece que o Concello chegou só a unha situación económica complicada. Curiosamente, despois de que decidisen unilateralmente, efectivamente, como decía o compañero Alberto Lema, nunha decisión, esta sí, moi innovadora, privar unilateralmente ao Concello de Orzamentos cando tiñan a toda a oposición xunta pedindo que houvese orzamentos iniciais e ofrecendo a súa colaboración. Hai dúas versións sobre esa situación económica complicada. A menos indecente, digamos, é a que lle bota a culpa á pandemia. A máis lamentable é a que lle bota directamente a culpa aos contribuintes, aos cidadáns e as cidadas que, en fin, se lles deu por non pagar impostos e por arruinar o Concello en 2020. Non tiñan nada mellor que facer, nin outra cousa da que preocuparse. Decía antes o concelleiro de Facenda que a pandemia afecta igual a todos. Pois debe ser que non. Porque a pandemia a Vigo non debeu chegar, que hai orzamentos aprobados. A Santiago non debeu chegar tampouco. Parece que a pandemia só provoca uns estragos inevitables na cidade da Coruña. É o único sitio onde o seu goberno se dedica a predicar día sí, día tamén, en foros, consellos municipais, nos medios de comunicación, que a situación é terrible. Solución ningunha. Miren, a propaganda, señor Laje, para quen lla queira. O seu maior investimento en 2 anos foron as sentenzas del Viña. O seu maior investimento en 2 anos foron as sentenzas del Viña. Deixaron vostedes 80 millóns de euros en executar o ano pasado. Tiveron o peor nivel de execución en 5 anos. A propaganda para quen lla queira. Eu non sei se esas milongas que lle contan algúns xornalistas, que os xornalistas reproducen, tamén se contan entre vostedes, porque vexo que repiten os argumentos, pero son completamente falsos. Completamente falsos. Estamos a 8 de abril.
Vostedes escoitaron a toda a oposición hoxe, a toda a oposición, sen excepción, que van por un carril contrario. Van por un carril contrario. Fagan unha cousa. Recoñezan que o que non dan desbloqueado é 2021. Que non se dan desbloqueado vostedes. E recoñezan que o principio dese problema está o 1 de outubro do ano pasado, cando decidiron romper todas as pontes nesta corporación e privar o Concello da Coruña dun orzamento. E cando fagan iso, chamen e falen cos grupos, porque eu non deixo de escoitar aquí, a pesar de todas as críticas, a pesar de que o diagnóstico é cada vez máis demoledor, hasta hoxe lle pedía que desen un susto algún día, que fixesen algo, ese é o nivel do diagnóstico, e aínda así, por todas partes, soan mans tendidas e ofrecementos para desbloquealos a vostedes, que é o que necesita esta cidade nesta situación. Moitas grazas. Gracias, señor Martínez. Eu creo que deben de continuar polo camiño que levan, porque creo que van ben. Si realmente queren colaborar, van a ter a oportunidade de facelo, e eu xa o dixen, creo que hai propostas aquí que fixeron os diferentes grupos. Entendo que pode seguir repetindo todo o ano que non ten un orzamento novo, hai un orzamento prorrogado. Supoño que non lle gustou que yo dixera o 1 de outubro, pero a realidade, por moito que o repita, non é que haxa nada novo. Cando eu dixen que había unha previsión de caída de ingresos sobre 20 millóns, é certo que non acertei, foi de 22. É certo, pero creo que o cuadro que se pintou en outubro é bastante realista e, por desgracia, pois estamos vendo que os números están aí. En calquera caso, señor Martínez, eu quedome co positivo, e o positivo ten dúas lecturas. Creo que, se hai vontade, o día que lle fagamos unha proposta, xa veremos se están dispostos a aprobar un orzamento, será a prova do algodón, e aí xa me explicará. Se que están dispostos, eu farei o recoñecemento explícito neste pleno, e se non, pois tamén se verá se non o están. Oportunidade van a tela vostedes e todos aqueles grupos que queiran cooperar. E vostedes, prioritariamente, como xa yo teño dito, veremos se siguen millor instalados na cómoda situación de oposición na que están, ou se pola contra queren retomar o diálogo e recuperar espacios de entendemento. Agora, eu creo que vostedes tomaron un camiño e ese camiño, pois, creo que, bueno, non parece que queiran coller outro. Se vostedes queren coller outro, a man está sempre tendida, señor Martínez. Moitas grazas. Turno para o Grupo Popular. Primeira pregunta. Estamos aquí para falar de compromisos incumpridos. É por iso que pregunto que ten previsto facer o Goberno municipal para asegurar que Vueling manteña a súa base en Alvedro e para recuperar a conexión con Heathrow. Grazas, señora alcaldesa. Seguir co traballo que estamos a facer a Reo para consolidar as rutas nacionais e internacionais e facer que Alvedro resista con forza a situación actual da navegación aérea no planeta Terra. Compromisos incumpridos porque, se o recordan, fai ano e medio aprobábamos por unanimidade unha moción para reivindicar precisamente estes dous temas polos que hoxe volvemos a preguntar. A este goberno éncheselle a boca afirmando que o aeroporto é unha prioridade, pero o certo é que o balance destes 2 anos nada nos deixa. A súa predecesora perdeu oportunidades de medrar con forza e o mesmo está facendo vostede por omisión. Falemos da recuperación da base de Vueling, para que poidamos, quizáis, non sei, igual ter un avión a un hub clave como é Barcelona a primeira hora da mañá? Segue habendo 70 persoas en ERTE, preto da metade están directamente afectadas por esta perda. Sumémoslle 200 empregos directos, máis outros 500 indirectos en perigo. Un colectivo preocupado pola reestructuración prevista para despois do verán pola compañía e que podería supor a eliminación definitiva desta base. Que fixeron? Nada.
Mire, as comparacións son odiosas, pero tamén necesarias. A Coruña perde a súa base, mentres que Santiago recupera os 2 avións previos á pandemia e aumenta a súa base cun avión máis. Recordemos que o primeiro paso da expansión de Vueling en 2012 en Galicia foi a Coruña, non Santiago. Naquel momento, quen defendía os intereses de Alvedro era un goberno do Partido Popular. Durante moitos anos apostaron por nós. Que temos agora? Nada. Falemos agora da conexión con Londres. Estamos no momento oportuno para recuperar esa franxa horaria. Non esperemos os feitos consumados, esa actitude a que xa nos ten tan acostumados, señor Borrego. Aquí de novo as comparacións. A Coruña perdeu Londres, mentres que Asturias conseguiu manter a súa conexión vía convenio nos peores momentos da pandemia. A Coruña perdeu Londres, mentres que Santiago non vai recuperar unha, senón 3 liñas internacionais, Bruselas, París e Ámsterdam. Esta última, se recorda, era nosa. 3 capitais europeas cunha situación de pandemia peor que a británica, onde, como sabe, o ritmo de vacunación é bastante alto, o que lle permitirá acadar este verán datos de inmunización maiores que os destinos citados con anterioridade. É dicir, que hai unha recuperación xeral das frecuencias internacionais en toda a rede. É unha realidade, polo que iso de que os destinos internacionais son, e abro comillas, complicados de recuperar polas restriccións transfronterizas, a min soame a excusa. O que me leva a sorprenderme tamén pola capacidade dos demais, que non sei como farán. A situación non pode ser avaliada sempre dende o punto de vista global, xustificando todo na pandemia, señor Borrego. E para rematar, falemos de outras cuestións. Eran coñecedores dos movementos que ia realizar Vueling nestas semanas ou foron tamén feitos consumados? Sobre a conectividade a Valencia-Sevilla, o seu reforzo, lóxicamente, é bo, pero non deixa de ser unha mala nova que se duplicasen as mesmas rutas desde Santiago. Cun anuncio similar levantábamos hoxe por parte de Ryanair. Cal é o seu balance sobre isto? Canto nos vai a custar estas duplicidades ao Concello da Coruña? Sobre o Voo a Barcelona tamén volve a ser complicado o traxecto de ida a volta no día, porque non o imos a ter a primeira hora, co que perdemos as opcións de conexión e destinos a curto e medio radio. Cal é o seu balance neste tema? Canto nos vai a custar a súa falta de interese, señor Borrego? E sobre as 9 rutas novas no mercado doméstico de Vueling, Alvedro quédase fora. Cal é o seu balance sobre este tema, señor Borrego? Canto nos vai a custar a súa falta de xestión? A realidade é que estamos nunha posición de debilidade por falta de traballo. Co exiguo convenio de Volotea cunha soa ruta, que está ben, pero claramente perdemos unha oportunidade de ouro para conseguir algunha ruta nacional máis que nos permitise agora minorar a dependencia de Vueling e de IAG en xeral. Atopámonos nunha posición de debilidade por falta de ambición, porque outros aeroportos españois, dende os que opera esta compañía, teñen unha media de 6 destinos, nos unha. Así que, que foi? Non quixo ou non soubo negociar? Porque isto que nos leva é ao que os futuros convenios serán... Señora Cendá. Sí, remato agora, señora alcaldesa. Non, ten que rematar. Porque isto a que nos leva é a que os futuros convenios serán probablemente máis caros se queremos manter a operativa habitual previa á pandemia. É dicir, que o barato sairá caro, igual que a labor desta alcaldía. E non é alarmismo, señor Borrego, denunciar aquilo que a alcaldía non fai ou fai mal é simplemente cumplir coa nosa responsabilidade. Moitas grazas. Miren, cando dou un toque de campana, é cando vostedes din o de vou rematando, non cando dou o segundo. Cando dou o segundo é cando teñen que rematar. Entón, eu entendo que traen a redacción feita e a queren ler toda, pero cronometren na casa. Teñen 3 minutos, non 5. Señor Borrego. Grazas, señora alcaldesa. Eu referíame ao planeta Terra, porque creo que en Marte o domingo é o único sitio coñecido onde se vai operar o 100% da única liña aérea que hai cunha especie de helicóptero que vai sair da sonda que se enviou ali, non? Porque eu non sei se vostedes son os únicos, vamos dicir, de Coruña, non? Porque estamos aquí directamente no salón de plenos, que non coñecen cal é a situación, que non saben que pasa, porque os voos a Londres non hai, porque a demanda non existe, e porque as compañías están algunhas incluso temblando pola súa viabilidade futura. Mire, por darlle un dato simplemente dunha aerolínea que non opera de momento en Alvedro. Anunciaba Air France unhas perdas de 7.500 millóns de euros. Non sei se sabe vostede como funciona unha liña aérea.
Non sei se coñece como está a situación do contrato que temos con esa liña. Non sei se sabe que está a operar o seu risco e ventura neste momento. Non sei se sabe que ata aí pouco vir de Inglaterra aquí supoñíalle o que viña 6.000 euros de multa polas indicacións do señor Johnson. Non sei se sabe que ata aí moi pouco, e ainda aí a cousa non está nada clara, voar de aquí a Londres supoñía 14 días de cuarentena para quen iba, perdón, 14 días de cuarentena para quen iba ali. Non sei se sabe que hai confinamentos, restriccións, ERTES nos que vostedes confunden nesta especie, di vostede que non é alarma, é que isto é peor, Vostedes lanzan na Semana de Pasión o que é un anuncio de que isto é a debacle mundial e resulta que esa Semana de Pasión convirteuse no culebrón Pasión de Gavilanes porque o día seguinte aparecen 4 veces máis de rutas por parte desa compañía de Vueling que está facendo un esforzo enorme pola súa aposta por Alvedro. Claro, aí temos que calar, porque a metedura de gamba con respecto á primeira nota de prensa que sacan vostedes o domingo de Ramos, creo que foi, é impresionante. Emprego. Claro que é terrible que estean en ERTE, un ERTE negociado con toda a plantilla de Vueling a nivel nacional, que non ten que ver ca plantilla de AENA, a ver se deixan de confundir, que a plantilla de AENA, afortunadamente, non está nin en ERTE. Non sei de que empregos falan cando están falando... Bueno, hai alguén tamén que pide a dimisión do concelleiro a través de Twitter, non? Creo que despois de escoitar que se multiplicaban por 4 as frecuencias, o que habería que facer hoxe, facerlle a ola ao concelleiro ou poñerlle a alfombra vermella a nosa alcaldesa, que é quen lidera a política de traballo do consorcio, da Consellería de Turismo, con uns obxectivos clarísimos que lle vou detallar agora mesmo. Mire, consolidación do mercado doméstico, facer salto a Europa con conexións a capitais europeas nas condicións actuais, mellorar a conectividade e eficiencia dos hubs de Madrid, Barajas e Londres Heathrow e añadir un novo hub en Europa en canto se poida, e potenciar o labor dos actores locais dos que afecta Alvedro. Bueno, esos son os obxectivos. E a partir de aí seguiremos traballando. Teñan paciencia. A cousa non está ben, pero, home, esta semana non foron malas noticias. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta do Grupo Popular, señor Rodríguez. Como valora o Goberno municipal que os veciños do barrio das Flores tiveran que desaloxar eles mesmos aos ocupas? O Goberno local colabora dentro das súas competencias exprimindo as mesmas para coordinarse co resto de forzas e corpos de seguridade do Estado en asuntos que son da súa estricta competencia, como é o caso da drogadicción, da delincuencia pola droga e pola ocupación. Quero comenzar empezando por pedir disculpas á alcaldesa si considera que este cucurucho habla mucho. Creo que le consta a la alcaldesa el respeto que le tengo fuera de este salón como Inés Rey y el que le tengo dentro como alcaldesa. Y si considera que me he excedido en el uso de la palabra, no tiene más que retirármela, porque además sabe perfectamente que no voy a decir ni mu, lo voy a acatar y ni al orden me va a tener que llamar. Pero también con la misma humildad le tengo que decir que no me gustó su comentario posterior. No percibí ese respeto que me consta o me constaba que usted también me tiene a mí fuera y dentro. Probablemente yo me hago mayor, usted venía de estar con Ábalos y se juntó todo. En cualquier caso, como veo que conoce la letra de la canción Los tontos, sabe que acaba diciendo pero te he perdonado, pero hasta los tontos tenemos tope. Para mí, asunto zanjado. Señor Borrego, hace apenas unas horas pues le tenía que recordar a la señora Fontán que la licitación de Nostén ha venido 5 veces a este pleno. Ahora me toca recordarle a usted que la ocupación, la ilegal, no la ideológica, no la que guarda relación con situaciones de vulnerabilidad por causa de vivienda, ha venido a este salón con la de hoy otras tantas veces, una más incluso si contamos el escaño ciudadano de la representante de la Asociación de Vecinos de los Mayos del pasado mes de enero. Y me veo en la obligación de recordarle también que en este mismo salón ustedes levantaron la mano a favor de obligarse a una mayor presencia policial local y nacional, a poner en marcha un plan de protección de convivencia y seguridad nacional y seguridad vecinal, a demandar la cobertura total de plazas de policía local y nacional, a recuperar la policía de barrio. Nada de esto a lo que se comprometieron han hecho. Mientras tanto, la lista de barrios afectados es cada vez más extensa. Sin ir más lejos, en el último mes, a Palavea, Monte Alto, Peruleiro, Ronda de Nella, a Orzán, a Zapateira, Os Mayos o a Falperra se ha incorporado San Pedro de Isma, el barrio de las Flores. La dejación de funciones de
esta alcaldía, de las que son su competencia, y del delegado del Gobierno ante este problema, alcanzó su máxima expresión en el barrio Las Flores, donde han sido los propios vecinos los que han tenido que desalojar a una veintena de ocupas que alteraban la seguridad, señor Jorquera, alteraban la seguridad. Ya sé que para ustedes la ocupación solo es un problema en Palavea, fuera de Palavea no les interesa. Alteraban la zona, provocaban amenazas, robos, peleas, consumo de drogas desde hace tiempo. Literalmente, entramos a saco y los echamos. Ya estábamos hartos. Es lo que dijeron los vecinos, no lo dice este concejal. Afortunadamente no hubo que lamentar ninguna desgracia, pero no es un ejemplo que deba cundir. Estos vecinos aún encima tienen que leer al día siguiente al exdelegado del Gobierno, al cual no dedicaré ni un segundo a calificar su desempeño en el cargo, que se ha seguido el protocolo. Y mientras también leemos que se tienen que organizar patrullas ciudadanas en Ventorrillo y Azalperra. Todos los barrios, sin excepción, señor Borrego, valoran el carácter preventivo y disuasorio de la policía de barrio, que ustedes apoyaron recuperar. No nos vengan otra vez, una década después con la Ley Montoro. Los efectos de esas medidas los sufrió durante su mandato el Gobierno del Partido Popular, lo sufrió mi compañera Rosa Gallego, no ustedes, que tienen una tasa de reposición del 115% de policía local. Y aún así, con el Gobierno del Partido Popular se reorganizaron los efectivos, el 60% de los policías locales formaban parte del servicio, se duplicó la media de policías locales que trabajaban en los barrios, se multiplicaron por 4 los barrios que se patrullaban a pie y todos los barrios se cubrían en patrullas, en coche, en moto o a pie. Quiero terminar en un tono más conciliador del que he tenido a lo largo de esta tarde. Ustedes son el Gobierno. La ciudad les pide únicamente que actúen como tal, que gobiernen, que ellos no tengan que hacer el trabajo que les corresponde a ustedes. Le pido, por favor, ya pasó el momento de limitarse a acusar... Concluyo de verdad, señora alcaldesa. Ya pasó el momento de limitarse a acusar de alarmistas a los que simplemente ponemos voz a aquellos a los que ustedes hacen oídos sordos. Llegó el momento de actuar en el estricto ámbito de sus competencias. Gracias y nada más. Muchas gracias. Yo también le tengo mucho respeto personal dentro y fuera, y le pido perdón si me entendió mal. Simplemente dije el título de la canción porque me la sé y además no es muy popular ser fan de Zetangana. Y le dije la de Los Tontos. Imagínese si le llego a contar la de Demasiadas Mujeres o Comerte Entera, la que me cae. Entonces, simplemente era por aquella frase que dice la canción de que hablas mucho, pero no tenía ningún ánimo más allá del chascarrillo. Le pido disculpas, señor Rodríguez, si le pareció mal, y como también dice Zetangana, pues tú me dejaste de querer, no me dejé usted de querer. Por cierto, además de estar con Ábalos, también venía de estar con Feijóo. Señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, xa falou antes o señor Jorquera deste tema, non? Non se pode seguir xerando alarma. A ocupación non é unha cuestión xeralizada, nin sequera delincuencia. Este concelleiro nunca vai estar conforme, inda que as cifras lle poidan dar unha certeza de que a inseguridade da cidade non existe, en canto haxa simplemente un cristal dun vehículo roto por unha acción delictiva. A policía actúa, non só cumplindo as súas competencias, a policía local, senón que intervén directamente, e aí están os casos resoltos destes últimos días. Non só iso, é que en base ao tema da ocupación, en base ao tema dos problemas que xa habían detectado determinados barrios, esta alcaldesa liderou a formación dunha mesa específica, instando tamén a delegación do Goberno, neste caso a través da subdelegación, a afrontar este tema desde os dous aspectos máis importantes que influen nel: o ámbito social de necesidade de vivenda, independentemente da situación de persoas que poidan sufrir accións derivadas do consumo de drogas, e, por suposto, a seguridade. Se está a traballar xa nese dispositivo. Ese dispositivo de actuación e de maior presencia xa está funcionando. Vaise ampliar todavía máis. Pero, insisto, nos temas de ocupación e de drogas, dentro das competencias e en coordinación coa Policía Nacional, que tamén está facendo unha gran labor desmontando certas cuestións que todos coñecemos. Non se pode frivolizar neste asunto. Non se pode frivolizar. Non se pode vir aquí a facer que a Coruña sexa Beirut. Sempre o digo. Non é que canto peor, mellor. Sí, porque vostedes relatan que todos os barrios parecen o Far West. E non é así. E máis, anúnciolle que, non lle anuncio, é que se poda ler na prensa que as propias asociacións veciñais de distintos barrios agradecen, valoran e aproban a presencia e o esforzo dos corpos e forzas
de seguridade tanto locais como nacionais. Mire, o minuto de gloria de Twitter ou ir facer un vídeo que parece que case apoian que isto se convirta no linchamento xeral que pasa nas películas do oeste, pois é o que vostedes fan precisamente cos problemas que antixen a cidade, ainda que sexan pequenos. Fan uns días antes dos plenos para ver se lles funciona un pouco ese alarmismo e captar un pouquiño máis de atención. Pero eso non é así. Voulle rematar precisamente cun bolero. Un bolero que lle vou dedicar, permítanme, os tres Robertos, porque o cantaban moi ben os Panchos. Como os teño en frente, sin desmerecer o resto de homes do seu partido, vou dicir o que significa as accións que fan vostedes e o que se preocupan polos barrios. Simplemente fan isto. Yo sé que soy unha aventura máis para ti, que despois desta noche te olvidarás de mí. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Última pregunta do Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Bueno, ahora sí que va un bolero. ¿Qué criterios sigue el Gobierno local para cubrir los puestos de jefaturas de servicio? Os mismos criterios que seguiron vostedes e que están fixados pola lei. No, señor Laje. Han transcurrido 2 años desde la convocatoria de los concursos específicos para cubrir 18 jefaturas de servicio y ni siquiera han nombrado los tribunales para valorar las solicitudes. Mientras están nombrando jefes de servicio en comisión de servicios, a pesar de sentencias que tienen en contra del abuso de este procedimiento o de libre designación. Por cierto, las que había cuando llegamos nosotros al Gobierno. Además, en varias se ha procedido a nombrar a personal con vinculación directa con el Partido Socialista, saltándose los principios de igualdad, mérito y capacidad. Los casos más llamativos son dos, la Jefatura de Servicio de Interior y la recientemente creada de Seguridad Ciudadana. En la Jefatura de Interior resultó agraciado don Luis Vázquez Rodríguez, profesor de matemáticas. Nada tiene que ver su profesión con el Ayuntamiento, pero sí es un veterano socialista. Fue candidato a la alcaldía de Oleiros en las elecciones municipales de 2003 y 2011. Previamente, concejal y diputado por el Grupo Socialista. Fue secretario xeral de la Consejería de Política Territorial con el PSOE en el bipartito de 2005 a 2009. En cuanto al puesto de jefe de Servicio de Seguridad Ciudadana, se acabarán las ocupaciones, señor Borrego. De reciente creación, la alcaldesa eligió el pasado mes de marzo a una integrante de su candidatura en las elecciones de 2019. Solicitamos por registro el 18 de marzo, hace 21 días, copia completa del expediente, no acceso, copia. Pues aún no hemos podido verlo porque nos autorizan ayer por la tarde el acceso, firmado por la alcaldesa ayer por la tarde, para a partir de mañana, porque tiene mucho trabajo, una tomadura de pelo. La pregunta la traíamos hoy a pleno. ¿Pero por qué han suprimido la jefatura de servicios de bomberos para crear una de seguridad ciudadana? Pues para nombrar discrecionalmente a doña Montserrat Paz Romero, que no es bombera, es psicóloga en la prisión de Teixeiro. Pero su mérito para el puesto no es ese. Ni Protección Civil, ni bomberos, ni policía local son presos, aunque lo asimilen a estos efectos, ni necesitan un psicólogo, sí uniformes, chalecos, coches, bueno, instalaciones, material, pero no un psicólogo. Su mérito es que fue en la lista de NRI en las elecciones de 2019 y en la de Mar Barcón en 2015. También suplente en la candidatura del PSOE al Congreso en las generales de 2015. Como no tuve suerte, había que colocarla y fue nombrada jefe de Servicio de Seguridad Ciudadana, que se creó al efecto. A ver si convence a la alcaldesa para activar la policía de barrio. Para que se hagan una idea, quienes nos escuchan, al puesto se presentaron 6 funcionarios, entre ellos, por poner un ejemplo, un intendente de la policía local con experiencia en la policía local de 40 años, que fue jefe de la policía local en Oleiros 7 años, donde creó la agrupación de protección civil que prestaba servicio de salvamento a las playas, entre otros muchos méritos, pero como el resto de los candidatos, les faltaba lo más importante, ir en las listas del Partido Socialista. Un auténtico escándalo. Desde 2015, que se aprobó la Ley de Empleo Público de Galicia, las jefaturas de servicio se cubren, en términos generales, por esta ley, por concurso y excepcionalmente por el sistema de libre designación, que no quiere decir que sea de manera discrecional. Hay que motivar los méritos y, desde luego, ser candidato del Partido Socialista es un mérito únicamente para el Partido Socialista. Por si tienen algo más que decir, ya les adelanto, se hablará de alguna sentencia, alguna cosa, que cuando gobernó el Partido Popular en este ayuntamiento nunca nombró jefe de servicio a nadie de ninguna lista.
Nunca. Fue, curiosamente, la Marea Atlántica la que trajo a urbanismo como jefe de servicio un técnico del Ayuntamiento de Sada, que fue concejal del Partido Popular hace años con Moncho. No creo que la Marea Atlántica lo eligiese por haber sido concejal del Partido Popular, seguramente. Supongo que sería porque cumplía los requisitos como técnico de urbanismo, porque además ustedes lo han ratificado así en el puesto. Por cierto, me gustaría decirles una cosa, y es que las redes sociales oficiales, ya hablando de estas cosas, y somos todos tan estrictos y tan a rajatabla, del ayuntamiento, tienen que ser objetivas. No se pueden publicar las intervenciones, pónganlas en la página del PSOE. No se pueden publicar las intervenciones de los concejales socialistas. O ponen las de todos o quitan las de todos. Las ponen en las suyas propias. Muchas gracias. Gracias, señora Gallego. Mire, o que non estou disposto é a que vostede faga de censora. Eso pasaba cando non había democracia neste país. Para acceder a un posto de traballo na administración pública, para acceder a un posto de libre designación, para acceder a un posto de responsabilidade, por mérito, capacidade, non se lle impide a ninguén que sexa dun partido ou doutro. Incluso pode non ser de ningún. Non, señora Gallego, non sei por que lle dá a cabeza. O que sei é que vostede quere practicar o que se practicaba antes de que houbera democracia en España. Por sorte, hoxe aquí, o que hai son xefes de servicio que están por capacidade, por mérito e por profesionalidade. Sexan da cor que sexan. Porque aquí non se lles pregunta de que cor son. Se escolle a aqueles que se considera máis adecuados polos sistemas que están perfectamente definidos na lei. Foi vostede a que aludeu a un exconcelleiro do Partido Popular. Quiso poñer a venda antes da ferida. É que aquí, precisamente, vostede pon o exemplo de como actúa este goberno, que non anda mirando o carné político para ver si se pode nombrar ou se deixa de poder nombrar. Pero como vostede sabe que ten pecado, intentan facer unha caza de brujas. Pero mire, eso é propio de outros tempos. Non sei se vostede quere agora facerse da corriente de Ayuso, pero en calquera caso poden facer todas as preguntas que queiran, pero non van a condicionar este goberno, que vai a seguir seleccionando o personal cos criterios que fixa a lei. E se vostedes creen que hai algo irregular, o que teñen que denuncialo. Nin máis, nin menos. Nin máis, nin menos. Por certo, aquí escóllense personas e se seleccionan personas cos procedementos reglados. Si son dunha cor política ou doutro, salvo que vostede lle queira privar de poder acceder a un posto neste Concello a alguén por ir nunha candidatura dun partido político. Ou é que teñen menos dereitos por ir nunha candidatura do partido político. O que pasa é que, ao final, acaban enseñando a patita, porque creen que solo aqueles elexidos do seu partido son os que poden optar aos postos. Pois mire, do seu partido tamén os temos e tamén os nombramos. Ao mellor a vostede non lle gusta. Sí, na miña concejalía, sin ir máis lonxe. Porque son vós. Porque non se trata de si son do Partido Popular, da Marea ou do Partido Socialista. Agora, que vostede veña ao pleno a pretender condicionar, facéndose, en fin, me parece dun macartismo impropio de alguén que crea na democracia. Se unha persona foi nunha candidatura, ten menos dereitos a optar un posto? Esa é a pregunta. Eu digolle que con nós, non. E, por certo, no Partido Socialista hai moi bons profesionales da administración. E ao gallá houbera máis. Porque vostede pode non decilo, pero eu vou decir con toda claridade. Os xefes de servicio poden ser persoas de libre designación e, polo tanto, señora Gallego, claro que poden selo. É tanto que poden ser que o procedimento é arreglado. Ou vostede non estuvo na administración autonómica. Como os escollían? Non os escollían por un procedimento de libre designación? Por favor. É dicir, hipocresía axusta. O sea, que se queren practicar macartismo, practíqueno noutro sitio.
Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas de resposta oral. Pasamos xa as preguntas de resposta escrita serán respondidas antes do próximo pleno. Pasamos xa aos rogos orais. Señora Faraldo, o seu turno, cando que. Moitas gracias, señora alcaldesa. Traio un puñado de rogos con motivo da Semana Santa, non por creencias religiosas, non que non as teño, sino por un despiste de datas que me fixo convertir todo o que presentaba en rogos orais. Comezo. Bueno, o primeiro sería que xa o presentei na mesa de Medio Ambiente, non sei onde está a concelleira, bueno, pois sobre os contedores soterrados, en concreto os de vidro, non? Tendo en conta que o lixo do vidro en eles botado leva moitas veces residuos líquidos, é fácil imaginar o pozo que se vai formando. E a grandes parte das veces se convirte nun foco de cheiros e de insectos. Rogamos teñas en conta esta demanda e se exixa a empresa contratada a debida limpeza dos contenedores soterrados. En concreto, además, falarei dunha zona concreta onde dase esta queixa, que é na cidade de Bella. Por outra parte, o carril de tranvía inutilizado foi soterrado na marxe da costa a seu paso pola Torre de Hércules ata o Palacio de Deportes, a fin de ser usado como por as persoas que saen a correr polo paseo marítimo. Sin embargo, na marxe contraria, pois existe todavía, dende case a zona do Trip María Pita ata a propia Castillo de San Antón, dificultando a circulación, sobre todo nos días de néboa ou chuvia, polo que as vías de ferro molladas provocan deslizamentos dos coches, non sendo especialmente perigosas ante situacións de freno. Entendemos aconsellable o seu soterramento tal como se fixo para habilitalas para as persoas corredoras. Existe unha gran preocupación tamén, isto creo que sería dirixido ao concelleiro señor Borrego, en Novo Mesoiro, co que acontece coas carreiras de coches ilegais. Rogamos que desde a Concellería de Seguridade Cidadán se tome nota desa situación a fin de, en colaboración coas diferentes policías, poñer freno a esta práctica que, ademais, vai a traer consigo percances lamentables. De feito, fai días xa estuvo a punto de ter unha consecuencia non deseable. Por outra parte, na rúa de Hércules, esquina con Ramón del Cueto, existe un paso peonil perigoso para os viandantes por varios motivos. Primeiro, que é unha curva pechada con baixa visibilidade na marxe dereita, según se baixa da calle da Torre, e, ademais, é un paso que está orientado en diagonal, o que dificulta máis a visibilidade. Entendemos que sería recomendable ou poñer bandas rugosas ou poñer unha señalización a fin de que coches e peóns non se encontren tamén nunha situación indesexable. Existen na zona da Torre de Hércules, isto non lo transmitía a Asociación Veciñal, perpendiculares á ronda de Monte Alto, 4 rúas que cruzan coa rúa Pedro Galván Calvete, perpendiculares a ela, sendo todas elas de a mesma dirección. Rúa Mauricio Farto Parra, Rúa Martínez Morás, Rúa Mariscal Origa e Requena, e a última que todavía está sin odónimo, non? Rogamos a posibilidade de valorar un cambio de direccións facendo as alternativas de tal maneira que se poda entrar e sair e non, se se entra polas rúas, teña que darse unha volta excesiva tendo esa posibilidade. Vou tamén con que no mes de marzo esta concelleira elevou unha moción para o fomento do deporte ao aire libre que se basaba basicamente en dotar instalacións de calistenia ao longo de varios puntos da cidade. Foi unha moción, ademais, aprobada por unanimidade. Rogo que se prevexan, se calendaricen xa datas para executar o aprobado naquela moción. Ademais, hai queixas concretas sobre as calistenias e a praia de Oza polo mal estado no que se encontran. Aquí hai un rogo concreto que para a Concellería de Urbanismo, un rogo que, é máis tamén unha inquedanza. Entre o barrio de Paladea e o Centro de Menores Concepción Arenal existe unha parcela de gran extensión de propiedade privada, é certo, creemos que da promotora Masar.
Sendo como necesario para o barrio un área con fins deportivos para ocio e esparcimento da mocidade da zona que neste momento non teñen, e ademais pechada como está a fábrica de armas que daba, bueno, pois algunha saída ao tema, rogamos se trate, se valore, se tantee a posibilidade de chegar a un convenio coa propietaria a fin de habilitar na parcela unha zona recreativa en tanto non se abren as pistas da antiga fábrica de armas, e valorando incluso o mantemento pola parte municipal mentras existise ese convenio. Fai un mes, se non recordo mal, pois esta concelleira trouxo a este pleno unha pregunta con respecto ao hórreo instalado na entrada de Alfonso Molina, declarado ademais ben de interés cultural, peza única e testimonio do entorno rural, da entorna rural que rodeou a nosa cidade. Ese hórreo, dixen no seu momento, está absolutamente vandalizado e entendemos que o Concello é o encargado de velar pola protección da peza como a Xunta de Galicia, seguindo a Lei 5/2016 de 4 de maio publicada no DOGA. Rogamos se leven por fin, se acometan por fin as medidas necesarias para unha limpeza de vida dunha peza como esa. Penúltimo, existe no barrio de Palavea, ademais da asociación veciñal, pois unha asociación sociocultural denominada Campo da Pena. Estou segura que non é descoñecida no pleno. Asociación que empezou a rodar no ano 2018 con diferentes actividades, talleres e xornadas que desenvolveu ao longo destes anos. Actividades basicamente volcadas en fomentar a cultura, a participación e a igualdade. Un dos problemas desta asociación que xa lle trasladaron a concelleira de Barrios pois é a falta dun local onde poder seguir desenvolvendo as súas actividades e, sobre todo, onde guardar os poucos recursos cos que conta a asociación. Houve un primer tanteo, insisto, que a concelleira, onde se barallou a posibilidade de permitir o uso dun pequeno espazo, moi pequeno, existente no mercado do barrio. Rogamos se posibilite esta situación que beneficiaría a unha asociación que está facendo unha laboura importante tamén no barrio de Palavea. E, por último, ahora sí, esta concelleira plantexou unha moción con respecto ao aparcadeiro de detrás do oceanográfico, non por unha cuestión persoal, señor Coira, sino por unha cuestión que beneficia aos traballadores do hospital, pero tamén a moitos máis traballadores da zona. No seu momento falouse por parte do Concelleiro de Urbanismo de que se estaba a reorganizar a zona e con elo as posibles bolsas de aparcamento. Sendo unha cuestión, además, de forte afectación para a zona, pois rogamos que se convoque xa a Mesa da Cidade Vella cos diferentes membros que a conforman, non só para este, sino para outros temas. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno do Bloque Nacionalista Galego. Reiteradamente, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea ven manifestando a existencia de importantes irregularidades na contratación das administracións públicas do Estado español, ao recorrer a contratación temporal para a cobertura de prazas estruturais e de necesidade permanente. O referido Tribunal de Xustiza denuncia a neglixencia do Estado español por non transpoñer o ámbito da contratación pública o contido da Directiva Europea 70 de 1999 do 28 de xuño sobre o traballo de duración determinada. O Concello da Coruña non é alleo a esta realidade. Segundo a información da que dispón o Grupo Municipal do BNG, no Concello da Coruña son máis de 100 as traballadoras e traballadores públicos en situación de abuso de temporalidade, a maioría a traballar dende hai máis de 10 anos para o Concello, con casos que mesmo superan os 30 anos de traballo para esta administración. Xa que logo existe, por unha banda, a imperiosa necesidade de proceder á transposición da referida directiva comunitaria que impida a continuidade destes excesos na contratación temporal na administración pública, e, por outra, dar solución á situación das persoas que durante anos viñeron padecendo o abuso sen que unha eventual alternativa pase polo descoñecemento dos principios de igualdade, mérito e capacidade no acceso ao emprego público. Para avanzar no devandito fin, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo:
que o Goberno municipal realiza un informe detallado no que se contempla a relación de postos de traballo no Concello da Coruña e organismos e entidades das que forma parte atinxidos por situacións de fraude de lei por abuso de temporalidade, con expresión do tipo de relación laboral actualmente existente, así como con indicación dos casos nos que en definición ou fixeza derive de sentenza judicial ou recoñecemento administrativo, o proceso de selección polo que se accedeu a cada unha das prazas, así como a duración e a antigüedade dos traballadores e traballadoras afectadas. Seguinte rogo, o Grupo Municipal do BNG realiza o rogo seguinte, que o Goberno Municipal traslade ao Consello da Memoria Democrática a petición de que estude e resolva sobre a retirada da medalla de bronce da Coruña ao rei Juan Carlos I, así como as placas, retratos, baixorrelevos e outras referencias que teña en dependencias municipais. Sí. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo, que o Goberno local inicie os trámites necesarios para a retirada das honras e símbolos de homenaxe de que goza Pedro Barría de la Maza, en aplicación dos acordos da moción aprobada o 1 de outubro de 2020, de acordo co Regulamento de Honras e Distincións. O Grupo Municipal do BNG realiza tamén o seguinte rogo. Primeiro, que o Goberno local inicie os trámites necesarios para a retirada de honras e símbolos de homenaxe de que goza o alcalde Sanjurjo de Carricarte, de acordo co Regulamento de Honras e Distincións. 2. Que o Goberno local traslade o convite ao Consello Escolar do CEIP Sanjurjo de Carricarte para que este propoña unha denominación do centro distinta ao do alcalde franquista. E, por último, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo, que o Goberno local inicie os trámites necesarios para a retirada das honras de que goza o alcalde Sergio Peñamaría de Llano, de acordo co Regulamento de Honras e Distincións. Moitas grazas. Turno para a Marea Atlántica. Señora Delso. Non se escoita, señora Delso. Non se escoita. Ten o micro activado? Sí. Teño o Agora. micro. Vale, vou. Decía que facémonos eco das denuncias da veciñanza de Oza polo estado do deterioro e falta de mantemento que sofre o barrio, máis particularmente o Parque de Europa. Tal e como reflexan as fotografías adxuntas, moitas das estructuras do parque sofren desperfectos, están rotas e oxidadas. O asfalto dos camiños do parque está levantado en varios puntos, creando fochancas de diferente tamaño e profundidade. A falta de mantemento e o deterioro que sofre esta zona verde, que é un dos espazos de esparcemento máis populares do barrio, supón un perigo para as crianzas que acuden ao parque, así como para toda a veciñanza que tamén o utiliza. Por iso, rogamos que o Goberno local atenda as denuncias da veciñanza do barrio de Oza e realice todas as tarefas de mantemento e mellora do Parque Europa que sexan precisas para frear o seu deterioro. E un segundo rogo sobre o abandono do barrio do Castrillón. Facémonos eco, neste caso, das denuncias da veciñanza do barrio do Castrillón, en concreto da entidade veciñal, polo estado de abandono e a falta de atención por parte do Goberno local que sofre o barrio. En concreto, as rúas Antonio Ríos e a rúa Montes son neste momento prácticamente intransitables, tal e como mostran tamén as imaxes que acompañan a este rogo. A herba cubre boa parte da beirarrúa, dificultando o tránsito de peóns e imposibilitando para calquera que se mova con carriños de bebé ou cadeiras de rodas. Ademais, os bancos atópanse completamente inutilizados pola mesma razón. Por todo iso, rogamos que o Goberno local atenda as denuncias da veciñanza do barrio do Castrillón e atenda as peticións de poda e coidado do espazo público e do mobiliario urbano, particularmente urxente nas rúas Antonio Ríos e a rúa Montes para permitir o tránsito peonil da veciñanza. Sí, gracias. O Instituto Español de Oceanografía abre a posibilidade do traslado da súa sede central dende Madrid ata unha localidade costeira. Este anuncio coincide na nosa cidade co deseño de novas perspectivas para os peiraos interiores, nos cales o mantemento do músculo productivo do porto a curto, medio e longo prazo debe erixirse en máxima prioridade. O sector pesqueiro e as súas actividades complementarias téñense pronunciado repetidamente polos beneficios de impulsar un centro de investigación, de innovación e de formación centrado na pesca e nas tecnoloxías do mar.
O proceso de reordenación dos peiraos é un momento de reflexionar sobre o modelo de cidade, xa non só dende o punto de vista urbanístico, senón tamén económico, social e medioambiental. Por este motivo, a Marea Atlántica roga que o Concello da Coruña manifeste a súa vontade para acoller no porto interior da cidade a sede do Instituto Español de Oceanografía e poña os medios necesarios para facilitar o seu traslado e implantación á Coruña como impulso ao sector pesqueiro e ás economías do mar. E o último rogo da Marea Atlántica ten que ver co Parque do Paseo das Pontes. No Parque do Paseo das Pontes existen varias entradas e accesos por a Rolda de Nelle, pola Avenida de Fisterra e polo acceso dende o Parque Infantil, que conecta co Instituto, pero está deteriorado, o que dificulta enormemente o paso tanto a carriños de bebés, cadeiras de rodas, a persoas con mobilidade reducida ou mesmo a calquera vía andante. Axúntanse fotos. Por este motivo, a Marea Atlántica roga que o Concello da Coruña realice as obras pertinentes para unha boa accesibilidade nos accesos ao parque sen deteriorar as raíces das árbores. Turno para o... Moitas grazas, señora Delso, señora García. Turno para o Partido Popular cos seus rogos. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos. O primeiro rogo vai dirixido a medidas de seguridade e saúde no Grupo Municipal do Partido Popular. Entre as medidas recomendadas polo Ministerio de Sanidade para a protección dos traballadores fronte á COVID-19, tanto no ámbito público como privado, e cando non se pode garantir a distancia de seguridade mínima de 2 metros, está incluída a implantación de barreiras físicas de separación, como as mamparas de metacrilato. O Concello de Coruña ten implantada esta medida na gran maioría das súas dependencias, pero non así nas do Grupo Municipal do Partido Popular, onde as persoas que aí traballan contan cunha insuficiente ventilación, teitos baixos e distancias que non chegan a eses 2 metros de mínima distancia. Esta situación foi comentada de xeito verbal a membros do Goberno municipal en numerosas ocasións, sen ter recibido resposta nin actuación ninguna encamiñada a solucionala. Do mesmo xeito, solicitáronse por escrito verbalmente a renovación das cadeiras dos postos de traballo, cambiando as actuais cadeiras ergonómicas que cumpran cun requisitos mínimos contemplados na normativa de seguridade e saúde no traballo, sen que ata data se teña recibido información algunha. Rogo que o Goberno municipal proceda á instalación inmediata das mamparas de metacrilato que separan o personal que traballa no grupo, así como un purificador de aire nas dependencias do Grupo Municipal do Partido Popular, cumprindo coas medidas mínimas de protección das persoas fronte á COVID-19, e que se procede igualmente á renovación das cadeiras dos postos de traballo ocupados no Grupo Municipal. O seguinte rogo vai dirixido ao barrio do Agra do Orzán, tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar un mellor servizo aos cidadáns en canto á seguridade, mantemento de rúas, prazas e lugares de interese da cidade, e tendo en conta que os espazos máis importantes para os cidadáns son os barrios, rogo que o Goberno municipal realice as xestións pertinentes e coa maior axilidade para solucionar os vertidos de augas fecais na vía pública na rúa Vila de Cee e se lle realiza limpeza profunda e mellora do estado nas rúas ubicadas no entorno da Praza do Comercio. O seguinte rogo oral está relativo ao barrio de Novo Mesoiro. Tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar un mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento das rúas, prazas e lugares de interese da cidade, e tendo en conta que un dos espacios máis importantes son os barrios, rogo que o Goberno municipal realiza limpeza dunha maneira periódica en toda a contorna de urbanizacións que compoñen o barrio de Novo Mesoiro, sobre todo as zonas da rúa Ancares e arredores, do de Polideportivo e pista de Fundación Johan Cruyff e Centro Cívico. O seguinte rogo oral sigue sendo para unha pista polideportiva de Novo Mesoiro, tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar un mellor servizo aos cidadáns e dotar de novas infraestructuras municipais para fomentar a actividade ao aire libre e sendo unha promesa electoral aos veciños do barrio, rogo a este Goberno municipal que realice as actuacións oportunas para iniciar o estudo e a viabilidade de construir unha pista polideportiva multideporte
que non se executou e prometiuse aos veciños do barrio de Novo Mesoiro. E, por último, un regular dirixido ao complexo deportivo de San Diego, tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns en canto a promover e fomentar os programas xerais do deporte, e a vista da pouca sensibilidade que demostra este goberno co tecido deportivo e, sobre todo, co servizo de control e supervisión para facer un seguimento das concesionarias que dan servizo a familias e usuarios dos centros municipais, rogo a este goberno e esta alcaldesa que controle e supervise os servizos municipais deportivos, en concreto no que se refire ao complexo deportivo municipal de San Diego, onde numerosos usuarios trasladáronnos deficiencias como falta de limpeza e mantemento de zonas de vestiarios, aparición de roedores nas zonas de duchas, máquinas de gimnasio rotas e con falta de mantemento, sauna deteriorada e con madeiras rotas, bancos móviles rotos e falta de uso de máscara nas actividades da pista polideportiva, así como incumprir as ratios nas clases de actividades dirixidas que sobrepasan o que determinan as normas de sanidade. Tamén se aportan documentación gráfica de todos estes rogos. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. Como é sabido, a construción é un sector frágil que se resente moi rápido en situación de crisis como a actual. Existe multitud de pequenas empresas, a maioría, moitas das cales se dedican a pequenas obras de reforma en edificios ou vivendas existentes. Na maioría dos casos, estas pequenas obras necesitan instalar na vía pública contedores de obra para a recollida de entullos ou restos de materiais. Ao parecer, últimamente, os prazos para a solicitud destes contenedores de instalación na vía pública pasaron de 48 a 72 horas a, polo menos, 15 días, pois, segundo as explicacións que nos deron a semana pasada estas empresas, é que a documentación a revisa tamén o Departamento de Seguridade Cidadá. Si isto é así, rogamos que, por parte da Consellería de Urbanismo, simplifique os trámites para a obtención deste permiso, polo menos como viña facendo hasta agora neste período de 72-72 horas con sinalización do espacio autorizado. Por la contra, vais a provocar que estas empresas un problema de atraso de logística. Non ten sentido nestes momentos de crise, como estaba dicindo, que os trámites administrativos se compliquen por parte do Concello. Moitas grazas. Toño López y Pilar Castro perdieron la vida la última Nochebuena en un brutal accidente de tráfico. Fueron las últimas víctimas que se cobró el cruce de la avenida de Fisterra con la calle Gutenberg, un punto negro de A Coruña, uno de los más peligrosos de nuestra circulación. Sobre el proyecto a acometer, pese a que existen otras alternativas, coinciden usuarios expertos y técnicos del Ayuntamiento en la necesidad de crear una rotonda en el cruce con el objetivo de aumentar la seguridad vial y hacer más fluido el tráfico. Mientras que esperamos por la ejecución del proyecto, habría que realizar alguna actuación para tratar de minimizar ese riesgo. Es por eso que ruego que se realicen lo antes posible las actuaciones necesarias para mejorar la seguridad en esa gran recta, que en realidad necesita de una obra muy pequeña en comparación con el horrible daño causado, con el único objetivo de que esta tragedia no le ocurra a ninguna familia más. Remataron. Moitas grazas ao Grupo Popular. Ata aquí o pleno ordinario do mes de abril. Pasamos ao escano cidadán. Don Ramón Mañana Carril, por favor, colóquese no micro. En representación da Asociación de Veciños San Cristóbal das Viñas, os Sanxos, sexa benvido o pleno da corporación neste escano cidadán, no que agradecemos a súa petición e participación no mesmo. Por regra xeral, damos 3 minutos de intervención, aínda que somos xenerosos nos tempos. Boas tardes. Cando queira. A ver. Se oye. Boas tardes a todos e a todas. En principio, solicitarlle a todos os grupos municipales que sean capaces de chegar a acordos razonables e se deixen de tanta palla,
porque o que necesitamos son cuestións que se resolvan para o povo. E tamén solicitarlle a usted como alcaldesa que o escaño ciudadano que sea o principio do pleno, porque os ciudadanos, para que sea ágil e para que participemos máis, debemos de poder non ter que esperar tanto tempo para estar 3 minutos. Quero dicir que... Entonces, e agora vou cos rogos que teño para facer para o povo que represente para a ciudadanía. Entonces, en principio, agradecerlles a todos os grupos municipales, agradecerlles tamén a Policía Municipal, aos bombeiros, aos sanitarios e a todos polo tema do COVID e aos funcionarios. Vou a empezar. Gracias. En principio, nos pedimos un comedor social por a necesidade que hai no noso barrio. E o comedor social sería para que tuveran 3 comidas decentes, como é debido, para que se pudera reunir a xente e as persoas e tuveran unha vida máis digna. Porque o que non é normal é que estean tiradas na rúa ali esperando pola comida e que encima non sea unha comida decente. Unha sería un sitio de reunión e de encontro para estas persoas. E, aparte, ese comedor social tamén podía ser para toda a xente, porque se podían crear postos de traballo onde estas persoas podían tamén reunirse ali e facer as súas actividades. Este comedor social se podía financiar el solo. Sería moi importante para a convivencia no barrio, porque, como saben vostedes, nunca se fixo un plan de integración no barrio cando hai persoas de varias etnias e se debía de facer un plan integral en esta cuestión que é totalmente necesaria, é de xusticia e de solidaridade, que sean solidarios con estas persoas. É o que solicitamos. Paso a outras cuestións. Cuestión de mobilidade. A mobilidade no barrio noso é peligrosa. Nos arriesgamos a vida cada vez que salimos á rúa, por exceso de velocidade, pola falta de beiras rúas con seguridade, polos pasos de peós que non están adecuadamente feitos nin señalizados, polo exceso de tráfico que hai nas rúas todas, e na maioría. Entonces, o normal sería que eso se regulara, se controlara e se desviara o tráfico por outras rúas, como é a C14, que para iso se fixo, ou pola Avenida de San Cristóbal, ou pola Avenida de Alfonso Molina, desviarse o tráfico. E a velocidade máxima que fora de 30 km por hora. E nas vías de alta capacidade, como é Alfonso Molina, a Avenida de San Cristóbal, o máximo 50, porque saben que os ruídos dos coches e da maquinaria, as persoas nos fastidia moito, aparte do risco que hai de atropello. Entonces, é quitar os camións e a maquinaria pesada das zonas urbanas, porque hai outras vías adyacentes, como dixen antes. Eso é o normal que se faga. Eu sempre apelo, é voluntad política de todos de vostedes, a máis do resto das organizacións, porque o normal é que eso se estuvera xa realizado. Non sei por que non se realizou. Agora vou citar varios sitios e puntos negros e peligrosos. A rotonda da Grela, Eduardo Diz, e toda esa rotonda é moi peligrosa. Pouca visibilidade, exceso de velocidade, e por aí pasa moita xente por esa rúa. O normal sería que aí se limitara o tráfico, se puxeran badés na calzada ou se puxera semáforos ou algo que limitara a velocidade. Non se fai, non sei por qué. Quero dicir que o normal sería que primeiro está a vida das persoas e os barrios son para as persoas, non son para os coches. En este caso son para os coches. Entonces, nós vemos que estas actuacións non se fai o necesario para coller e
mirar a seguridade das persoas, porque temos risco de accidente todos os días. Temos que ter moito cuidado cando salimos da casa. A accesibilidade para persoas que van en carros de rodas, que non hai accesibilidade. Quero dicirse que os pasos de peós ou as beirarrúas non están adecuadas. Entón, o normal é que sean accesibles, porque as persoas que xa sufren discapacidade, se encima non teñen accesibilidade, sufren máis. Depois, os buses, as paradas dos buses teñen que ser adecuadas. No Martinete e nas zonas onde non hai beirarrúas adecuadas, os buses quedan moi altos cando paran. Facer paradas adaptadas aos buses e facer tamén beirarrúas adaptadas, que señalicen tamén a chegada, que poñer marquesinas tamén, que non hai marquesinas. Entón, as persoas están en intemperie. Entón, todo isto é peligroso. Despois, o tema na zona de Carrefour. Na zona de Carrefour, os coches van a máis de 100. Quero dicir que non hai vader, hai señalización a 20, pero non a respecta a nadie. Donde está a gasolinera antes de chegar a Carrefour? Ali lle deixaron que invadiran a beirarrúa as constructoras, hai unha beirarrúa de 50 centímetros. Entón, o normal é que a beirarrúa teña un ancho suficiente como para que as persoas poden circular, cando por ali circula moita xente. Depois vamos ao tema das fincas abandonadas. Temos fincas abandonadas donde no Birloque e no Martinete. Que ocorre? Que, sobre todo na zona do Martinete, as vallas collen e nos quedamos en acera a 50 centímetros. Porque a beirarrúa desde o residencial ao Birloque non se fai o mesmo ancho. Se a esa xente hai que expropiar, ya habrá que expropiar, porque esas fincas xa levan moitísimos anos abandonadas. Entón, o normal será que se faga unha beirarrúa ancha como hai nesa zona. Depois, en frente, onde está a Batalla de Escarral, hai unha beirarrúa inclinada onde non poden pasar os carros de rodas. É onde as persoas con discapacidade ou mobilidade reducida non poden pasar. Mais pa diante, antes de chegar ao tanatorio, as beirarrúas son exactamente igual, non son para camiñar. Aquilo parece que é para que te caigas. Se pode facer outra beirarrúa en frente, se pode facer proxectos. Depois, as vías do tren, os puentes da vía do tren, o normal é que tuveran un paso razonable para lateral que se fixera outro puente. Se non se fai, de momento facer algo, ou poñer semáforos, ou poñer que teña prioridade sempre o peón. E regular a velocidade nesa carretera que non está regulada. Entonces, pasa igual na zona de Someso, donde hai ali o centro de formación profesional. Aí, como a xoventú ten coches, van a velocidade que queren. As estradas non están adecuadas, as beirarrúas non están adecuadas. Entonces, nós o que solicitamos que se poña eso como é debido para poder vivir e poder camiñar con seguridade, porque non se fai. Depois tamén temos, volvendo outra vez, o aparcamento de Osorio de Lonzas. Non ten acceso. Como se fai un aparcamento de Osorio sin acceso? Non é normal. As persoas teñen que ir por medio da estrada. Non é normal. Entonces, eso leva feito moitos anos e non hai acceso. Moitas veces a xente vai por medio da calzada e eso é un risco que estamos correndo. Aquí o que queremos evitar é que haya mortes e que haya... Entonces, hai certas cousas que son de necesidade. Entonces, como son de necesidade, o normal é que se faga e se tome en consideración todas estas cousas que se están a dicir. Entonces, temos tamén estas fincas que están abandonadas, nós o que solicitamos é que se fagan cousas para o barrio. Despois, parques infantiles, parques para maiores, na zona do Martinete, nin de Someso, nin das Rañas, non hai parques para estas persoas, porque son ciudadanos igual que nós. Entonces, tampouco hai, desde o Martinete, un acceso peonil para Rañas adecuado.
quer decir que teñen que pasar por un carreiro que calquer día caen, entón o normal é que eso se faga. E hai máis cousas que vamos a seguir dicindo. Pero, Ramón, perdón, leva 10 minutos, ten que ir rematando xa a intervención. Bueno, vale, pois 5 segundos e xa está. Entonces, todo isto, eu estou dicindo as cousas máis peligrosas. Depois temos o giro do bus, que ten que invadir a calzada, entrando en Blanco Gui, e salindo a vía de ferrocarril, invade a calzada. O normal é que ese giro do bus estuvera marcado, donde hai risco. Hai risco de atropello, ou risco de choque. Entonces, eso sería o normal. Xa termino. O tema é que isto é un rogo que lles fago por humanidade, por dignidade e por xusticia social. De que as persoas teñen dereito a alimentación, teñen dereito a unha sanidade e teñen dereito a unha vivienda digna. Teñen dereito ao ensinio e na zona onde vivo eu non está pasando por non facer un plan de integración integral para estas persoas. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas a vostedes. Señor, mañana vaille responder a súa intervención a concelleira de Barrios en representación do Goberno Municipal, señora Sobral, cando queira. Buenas tardes, Ramón. ¿Qué tal está? Estuvo muchas horas esperando, ¿verdad? Bueno, en primer lugar, me gustaría agradecerle a usted y a la Asociación de Vecinos Os Anxos que nos hagan llegar todas estas sugerencias y necesidades del barrio que representa. Son las asociaciones de vecinos como la suya las que conocen de primera mano las demandas y necesidades que tiene cada barrio, porque las viven día a día y hacen la labor de trasladárnoslas a quienes tenemos la responsabilidad de resolverlas. Gracias a su trabajo diario de observación y recogida de posibles mejoras de eficiencias y sugerencias, nuestro trabajo es más eficaz y eso permite que las respuestas sean más ágiles. Por eso no quiero dejar de poner en valor, una vez más, el gran trabajo de las asociaciones de vecinos y las personas que las forman, como usted, que sacrifican su tiempo libre para contribuir a hacer ciudad. En relación a todas las peticiones que ha mencionado en su exposición y que nos solicita, decirle que algunas de ellas ya están ejecutadas y que el resto están enviadas a las correspondientes áreas para su futura tramitación y ejecución. Entendemos su preocupación y la hacemos nuestra. Desde la llegada al Gobierno de esta corporación se han efectuado, entre otras actuaciones para su barrio, como ya conocerá, obras de mejora de accesibilidad en el Birloque, en el entorno del local de la Asociación de Vecinos. También se han reurbanizado las calles Mozart y Luis Pena Novo. Se ha procedido a la renovación del parque infantil del Complejo Deportivo del Viña, se ha creado un paso de peatones en la glorieta do Birloque, se han limpiado parcelas privadas, esas parcelas que nos decía, a través de ejecución subsidiaria, se han efectuado desbroces y mantenimiento de parques. Se ha reparado el edificio sede de Útaca en la calle Laxes de Horro y se ha instalado un parque biosaludable en la avenida de Cádiz, que lo hemos visitado juntos. Recientemente se ha ejecutado la reparación de las aceras de diferentes calles. Y como le mencionaba anteriormente, Ramón, el resto de solicitudes que usted nos plantea en materia de aparcamiento, mobiliario urbano, movilidad, pasos de peatones o puntos de recogida de bicicletas ya están derivadas a las áreas correspondientes para que se vayan realizando lo antes posible. Para finalizar, quiero reiterarle la más sincera gratitud de esta alcaldesa y de su Gobierno municipal por su dedicación, vocación y preocupación por el bien común y por ese trabajo desinteresado que permite que a través de asociaciones como la que usted representa se dé voz a todos los ciudadanos y ciudadanas y que ésta llegue a todos los rincones de la ciudad. Sabe dónde estamos, tiene mi teléfono y cuando necesite algo, cualquier cosa, solo tiene que mandarme un mail, llamarme y seguimos en contacto para ir estudiando todas estas necesidades. Muchas gracias por venir.
cosas más necesarias que le den preferencia. Las tendrán, por supuesto que sí. Muchas gracias, Ramón. Moitas grazas, Ramón, pola súa participación. Un placer. Moitas grazas a todos e a todas. Que teñan moi boa tarde.